Bo día. Pois imos iniciar o pleno do mes de outubro. Extraordinario, non, César? Me parece. Ten a palabra o señor secretario. Bueno, buenos días a todos. O primeiro punto da orden do día desta sesión extraordinaria do xoves 6 de outubro de 2016, en 2 horas, é a aprobación que procede da acta da sesión extraordinaria celebrada o día 16 de agosto de 2016. Hai alguna observación, algo que dicir a acta ou aprovámola? Algo a comentar? Pois procedemos á votación da acta. Votos a favor? Unanimidade. Unanimidade. Seguinte punto, por favor. Punto 2. Decreto da Alcaldía de Acción de Conta. O señor alcalde dá conta da relación de resoluciones que dictou dende a data da anterior convocatoria ata a data da convocatoria desta sesión, que foi o lunes día 3. Forma parte do expediente, podemos ter copias e quedar enterados. Punto 3. Expediente de modificación de créditos. Número 9-P/2016, crédito extraordinario. Pois teño a palabra o Paco Vilariño, que non sei onde está. Dille que entre, por favor. Usted lle que entrando. Pois ten a palabra o concelleiro de Obras. Bos días. Que é o tema das obras, non? Sí, sí. Ben, en todo caso, o que traemos aquí é a terceira vez que se trae. Vou ter unha primeira intervención dirixida e, como se suele decir, constructiva, no sentido de intentar que os que votachedes nos dous últimos plenos en contra deste tipo de dotación de infraestructuras, pois cambiedes o voto e permitades que se leven adiante e deixedes de bloquealas. E, en todo caso, sobre todo, cunha preocupación, non? E tamén cun posicionamento político claro. Non estamos tendo un debate ideolóxico respecto que son inversións ou que son posicionamentos políticos deste goberno. Entendemos que falar de colocar na Rúa dos Lirios un sistema de seguridade que ao longo de moitos anos foi demandado polos veciños e desentendido polo anterior goberno non é evidentemente un posicionamento ideolóxico, unha cuestión de necesidade e que nese sentido así o plantexamos. A construción dun parque infantil nunha área en termos urbanísticos de evidente expansión e cun apoio de máis de 200 veciños, como vos aparece na solicitude, pois tampouco entendemos que sexa unha cuestión de debate ideolóxico. Claro, o tema do tratamento de residuos, o tema dos composteiros que estades tamén paralizando, cos vosos votos contrarios, pois evidentemente non só, como sabedes de sobra, pon freo o que pode ser un plan, non? Do que é o compostaxe, senón tamén a 2 postos de traballos directos como hai neste momento que se perderán se isto non se saca adiante. E tamén o que é a reparación no conservatorio, non? A min esta xa admito que tamén é a que máis me choca, non? Porque así estes debates e despois que se vote en contra de arranxar o lugar onde se forman os nosos músicos, desde logo é bastante curioso. En definitiva, son 4 propostas que entendemos que indiferente da cor política que aquí se teña, non entendemos, primeiro, porque se pode votar en contra, segundo, porque nos temos tamén nese concepto que aquí se esgrimía nas comisións informativas, nos entendemos que nos teremos que sentar a negociar e, evidentemente, somos conscientes da nova relación numérica que hai neste pleno, pero, mire, vostedes, nos entendemos que temos que sentarnos a negociar cuestións de calado, cuestións que, evidentemente, poden ter controversia no que son os enfoques ou por onde ir, mas nestas 4 puntos concretos, que é colocación dunha valla de protección nunha rúa, un parque infantil,
Facelo dos composteiros e unhas reparacións no auditorio, bueno, de verdade, é un debate que eu creo que este pleno non tiña que perder un segundo con el. É un debate, ademais, que é a terceira vez que o traemos aquí. Nos dous anteriores plenos votaron en contra e, polo tanto, non permitiron que isto se levara adiante. Nós o seguiremos introducindo. Tamén quero, e non a modo de presión, sino a modo de decir a realidade, estamos xa no límite. Quero dicir que vostedes sexan responsables co que fan. E por que quero dicir isto? Porque se se aproba hoxe, o que se aprobe hoxe, nos estamos situando no 15, despois da publicacións, nos estamos situando no 15 do mes que ven para poder executalo. Pero se o deixamos para o vindeiro pleno, no pleno do 27, que sería onde cairía, nos estamos situando no 12 de decembro. Por lo tanto, aquí hai cuestións que teñen que licitarse e, por lo tanto, perderíanse. Isto é a realidade. Cuidado co que se vota hoxe. O que hoxe non se aprobe, cae. E se cae, o problema non o están facendo vostedes nesa estrategia de coalición que teñen de destrucción dos intereses xerais dos nosos veciños, senón co malo o están facendo, obviamente, os veciños que directamente se van ver afectados por esta cuestión. Nós, políticamente, xa lles digo que cumprimos e, evidentemente, traelo aquí reiteradas veces se mostra da nosa vontade política. Por iso digo, cuidado co que hoxe votamos, porque non temos agás que, evidentemente, fagamos un pleno extraordinario nos vindeiros días, marxe para poder sacar estas cousas adiante. Insisto, hai cousas que hai que licitar, incluso fixadevos os importes que teñen, e que nese sentido a min, é culpa miña, estiven fora no anterior punto, supoño que foi o da acta, non? A min pido ao secretario aproveito para que non volva a acontecer que teñamos un pleno sin traer a última acta. Eso sí que creo que non se pode volver a repetir neste pleno, e que as actas están para aprobar nos plenos seguintes. Este ordinario a todas luces, ainda que sea extraordinario pola data, neso quedamos, e as actas hai que telas, e ese é o traballo que vostede ten que facer. Por lo tanto, aí tamén consta, e por iso me refiro a esa acta, aí tamén consta o que foi as votacións en contra, punto por punto, onde vostedes, no desglose de votacións, como hoxe imos facer, tamén votaron sistemáticamente a todo en contra. Digo isto porque tamén hai unha política, polo que se nos di, vou non dicir nese compromiso desta primeira intervención constructiva, de confusión. Vostedes votaron en contra sistemáticamente destes puntos, punto por punto. Non votaron en contra dun bloque de propostas. Por lo tanto, esa é a realidade que nos situou. Eu, desde logo, pido... Señor Concelleiro, teño entendido que alguén foi á Rúa dos Lirios a decir que se votara en contra dun bloque e tal. Aquí, se non me equivoco eu, señor secretario, digo por si me equivoco, que no anterior pleno votouse punto por punto. É dicir, por exemplo, Rúa dos Lirios, en concreto, votouse non, por parte da coalición, digo, ou non? É así? Teño a palabra... Por aclararlo, digo. Vamos a ver, eu en resposta á petición do señor Vilariño, solamente dicir tres cousas. A primeira delas é que a anterior sesión plenaria foi o día 8 de setembro. A segunda é que, como él sabe perfectamente, hubo un proceso electoral que rematou o día 25. E a terceira é que o día festivo locales foron o día 26 e 27. Entón, él tamén ten que entender, porque todos os expedientes nesta casa non se levan día a día o punto. A acta está rematada hoxe, o lunes non estaba rematada. Bueno, pero a miña pregunta de que no anterior pleno foi votado punto por punto a modificación de crédito é así ou non, señor secretario? Exactamente, foi así, votada medida a medida. É dicir, por exemplo... Cada unha das medidas de cada proposta votouse unha a unha. Hasta teño eu aquí.
Bueno, pero entón o secretario, perdón, xa remato, o secretario ratifica que, por exemplo, o Parque Infantil e a Rúa dos Lirios foron votadas por separado e votadas en contra polo Partido Popular e polo concelleiro Cruz. Digo para que quede ben claro en esta sala. Continúe, señor Vilariño. Sí, tamén, sí. Na primeira, bueno, sí, ten razón. Solo a Rúa dos Lirios, perdón. Debatindo, unha vez que se está debatindo o punto 3, o punto 4 como é máis do mesmo, O de turismo. podíamoslo meter no mesmo debate e despois votamos individualmente. Digo, Vale, se che parece. me parece correcto. O digo para abreviar. Sí, pues, por min correcto. En todo caso, vou rematando esta primeira intervención. Digo, a maiores, entón, pareceme ben, porque exatamente é o mesmo sentido. Nada, a maiores vai ese plan de turismo que tamén entendemos e que tamén, incluso se lles ofreceu que opinaran sobre o mesmo, no sentido de que non sei que problemas tiña, pois que os amosaran e que podíamos falar. Por lo tanto, nos entendemos que tamén é importante que neste Concello, sobre todo neste momento económico, pois poña en valor, non, o que é a súa potencialidade en termos de turismo e obviamente, polo beneficio que iso traería para os nosos veciños e veciñas e tamén, claro, nese paquete vai o que é esa campaña de promoción de turismo do noso Concello en todos os aspectos e nesa amplitude, non, de como nos o entendemos. Ben, esa proposta, entón, facemos, sí, a mí parece ben, desas 5 propostas concretas dese paquete, votalas desglosadamente, pero insisto, digo, para rematar este primeiro, sexan responsables co que votan. Cruz García. Moitas gracias, Rafael Cuiña. Perdón, unha cuestión de ordes. Digo, se nalgún van votar a favor, tamén digo nas intervencións, podemos ir sacando do debate e falamos digo, para non gastar as cartas e no segundo turno, se lles parece, podemos falar do que, se é que algunha van votar a favor, algún dos concelleiros, e no segundo turno falamos do resto. Continúe, concelleiro. Agradezo o seu ton. Decir que ante a palabra coalición, neste momento os veciños de Lalín teñen que saber que a primeira coalición que está habendo desde o meu movimento no Concello é a coalición Goberno PP polo Pacto das Pistas, no cal o PP demandou algunhas pistas máis. A min en ningún momento se me chamou a ninguna reunión, sigo estando aquí ca mellor predisposición para falar co Goberno, como sempre o dixen, pero é injusto que neste momento se fale da coalición contra este lado. Os veciños de Lalín poden e deben saber que ocupando este posto que ocupo, que hoxe vai ser debatido por min, probablemente non moito, porque xa empezo a estar canso de debatir cousas manidas. Se é tan amable, ciñase a modificación de crédito. Despois, rogos e preguntas e todo eso, pode empezar coas súas diatribas, que ten todo o tempo que queda. Os veciños de Lalín deben saber que ante calquera cuestión de tipo que a eles lle interese, como outros están poñendo en contacto comigo, si pretenden acadar o meu apoio e se o Goberno non é quen de facilitar o diálogo entre concelleiro non adscrito e Goberno, si calquera veciño de Lalín quere provocar esa presión falando conmigo, provocándome a min esa presión que vou levar moi ben, de decir, si acerca de unha cousa... Señor concelleiro, vamos a ver, insisto, eu respeto as súas diatribas oratorio mentais, non teño ningún tipo de problema con eso. O que se lle pido é que se ciña ao debate que estamos despois en rogos e preguntas, insisto, terá todo o tempo que queira para isto. Moitas gracias. Pois reitero que se os veciños de Lalín teñen a ben... Señor concelleiro, chámolle por primeira vez a orden. Cíñase ao tema relativo ao que estamos tratando e insístolle que terá toda a liberdade... Déixeme rematar. Toda a liberdade que queira e máis en rogos e preguntas, insisto, para expoñer o que vostede queira, de acordo? Dentro do que é o formato do pleno. O sea, por favor, ciñase o que... Non teño problema, señor alcalde, a non falar e simplemente limitarme a votar e falar na prensa. Eso como vostede vexa. Señor Crespo. Ben, moi bons días a todos. Eu non sei se me perdín algo do anterior pleno, que debín mo perder, por eso eu reivindico o que decía o concelleiro do BNG,
de que sería votar a acta, porque estuveramos a acta, viríase todo, señor alcalde, viríase o que votou cada un, e viríase como votou cada un e o que dixo e o que está recollido na acta. E, lóxicamente, ao non a ter, o que eu poida decir ou non pode cuestionar vostede e viceversa. Por lo tanto, Eu non o cuestiono, eu pregunteille ao secretario directamente. Por eso, neste caso, era votar a acta. Ben, eu non sei se falamos o mesmo idioma ou non falamos o mesmo idioma, que entendo que sí, que é o galego. E se falamos o mesmo idioma, debíamos nos entender. Hai 2 plenos, ocorreu algo sin precedente nesta casa, e é que rompe o goberno queda sen minoría. Entón, chega o paquete ao pleno sin negociar, nin co concelleiro que rompeu, nin con nosco. Votamos en contra. E acordamos que viñera o seguinte pleno e acordamos negociar unha serie de cousas. O anterior pleno, aprobouse un paquete de case 500.000 euros de camiños entre o goberno e máis o Partido Popular. E quedou, fomos votando punto por punto, efectivamente, e quedou unha serie de cousas onde nos dixemos e ten que estar recollido un acta porque senón hai a grabación do vou de ter este pleno. Podelle facer unha pregunta sola? Vostede, aquí hai veciños da Rúa dos Lirios. Ese punto concreto que votou? Se me quere contestar, se non me quere contestar, o respeto. Eu ten que me deixar intervir, porque, mire, vostede diu que quere, e eu tamén. Adiante. Entón, despois ao final, cada un que interprete o que lle se sanebou. Vostedes deben pensar que a xente non é intelixente, e a xente é suficientemente intelixente. Entende o que diu usted, e máis entende o que digo eu. No pleno pasado, díxose textualmente pola miña parte, e así o vou a demostrar ao largo deste pleno. O que queda pendiente é que votamos en contra. Hai cousas que as que estamos de acordo, e outras non. Por exemplo, pode nos parecer interesante o da Rúa dos Lirios, non nos parece interesante o parque infantil porque vostedes a escasos metros rexeitaron un que deixamos nós listo para axudicar, dotado económicamente con 100.000 euros a escasos metros. O das potas, aquel. Vale, o que queira vostede. E, polo tanto, non nos parece normal que ustedes se carguen con dotación económica de 100.000 euros un parque e agora queiran facer 6 meses despois un prácticamente ao lado. Non nos parece serio, non nos parece serio. E, polo tanto, non estamos de acordo cos composteiros, porque os composteiros é un programa da Diputación. Mire, a Diputación que pague as bases dos composteiros. Porque, mire, a Diputación é de escándalo que está ocurrindo. A Diputación, desde que se crearon, era para darlle pequenas axudas e, digamos, axudar aos concellos pequenos e medianos, non aos grandes que xa salen por si mesmo. Iso sempre foi a filosofía dos que éramos ruralistas frente aos urbanitas. Bueno, pois agora estamos vendo, nesta semana de escándalo, e digo yo, o goberno de Lalín, que a maiores do que lle toca, como a Lalín a calquera outro por lei, entre comillas, é dicir, polo reparto que hai, Pontevedra lévase na semana pasada, entre campos de fútbol sintéticos, que son varios e outros que van meter, lévase a frioleira de 5.788.000. Señor Crespo, voulle ter que decir o mesmo que a Cruz. Ciñámonos os puntos, por favor. Non quero facer un agravio comparativo co concelleiro tránsfuga, vale? Digo, ten os mesmos dereitos no pleno que vostede. Estou facendo unha exposición de motivos. Non, sí, pero eu pido que se ciña, por favor. Despois, insisto, en rogos e preguntas, pode decirnos isto, de acordo? 2.800.000. Ben, o que lle quero decir, eu que lle pediría que demo tempo que queira, non me interrompa. Demo tempo que queira, marque moi o dato. Pero que eu non teño por que tratalo diferente que o señor Cruz. Non, pero eu tampouco quero. Eu tampouco quero. Eu non quero ningún trato diferente. Simplemente digo que os composteiros que meten ustedes aquí 16.000 euros, que os paga a Diputación, porque en Pontevedra paga eso e moito máis. Por lo tanto, por agravio comparativo, se en Pontevedra se pagan os composteiros e se pagan o que non está escrito en Vigo, pois creo que Lalín ten o mesmo dereito. Por lo tanto, o dos composteiros, que é un proxecto que eu non estou en contra, que quede claro, pero xa foi un proxecto que parou a Diputación, que o paga a Diputación, non o metan aquí vostedes. Os equipamentos culturais, dixen que parte deles, que nos explicaban nunha reunión que podíamos estar de acordo. Bueno, que resultou de todo isto? Resultou que tanto neste punto como no seguinte, nos dixémoslle, e dixenllo, e ten que estar recollido un acta, senón aí está a grabación de streaming. Dixenlle, mire, isto que nos parece máis urxente, aprobámoslo. E o resto é negociable todo. Pero eu exixolle ao alcalde que nos convoque, primeiro que nos diga canto queda de remanentes entre o deste pleno, o sea, o que sobrou do pleno pasado, o que quedou pendiente do pleno pasado. Por certo, señor Vilariño, que no pleno pasado o do Parque Infantil Sinergias de Zanas non veo,
Veu no primeiro, no pasado non é a segunda vez, é a segunda vez que ven. E dixenlles, eu, si mal non recordo, e aquí estamos os 21 da corporación, dixenlles, señor alcalde, díganos o que hai de remanentes, o que queda, porque non o sabemos a de hoxe, eu non o sei. Díganos o que queda de remanentes. E o que queda de remanentes, porque eran 800.000 euros, e eso significaba uns 600 e pico, o que queda de remanentes, máis o que queda pendiente deste pleno, sentámonos nunha mesa. Ustedes fan unha proposta, e moitas das cousas que ustedes traen aquí, seguro que lle imos aprobar. Outras non. Por exemplo, noso do acceso a núcleo de población, o da Rúa dos Lirios parece moi razonable, o do parque infantil non por coherencia, o do tratamento dos residuos ás bases dos contenedores non por lógica, porque é un proxecto da Diputación que o paguen eles, e o último, equipamentos culturais de 19.000 euros, o do reparación, parte da reparación do auditorio, poderíamoslo estudiar. Que ocorre? Pasou un convoca a comisión informativas, a nós non nos chaman a nada. Nas comisións informativas, Paco Vilariño fala comigo ao acabar e di se podíamos falar, e digo, home, mira, poder sempre podemos falar do tema do turismo, pero, home, un pouco tarde, acaba de convocar a comisión informativa e ao acabar a comisión informativa xa se vai cambiar o pleno. En todo caso, nós seguimos facendo a mesma oferta. Seguimos facendo a mesma oferta. Que ocorre? Como vostedes non actúan de boa fe cando negocian connosco por unha de dúas. Ou as miñas entendedeiras non me dan pa máis, ou pensan que somos parvos. Porque se eu quedo con vostede... Eu prefiro quedarme coa primeira posibilidade. Vale, perfecto, pois perfecto. Prefiro, digo por respeto. As miñas entendedeiras non me dan pa máis logo. Perfecto, ningún problema. Debo ser parvo, por eso fun alcalde deste pobo 25 anos. Eu non o considero tal. Que as miñas luces e que as miñas todo o contrario. E creo que foi un bo alcalde, ademais. Xa lle dixen moitas veces. Bueno, entón, eu que lle dixen é no pleno, antes do pleno que ven, séntense connosco. Hai cousas que non estamos de acordo, outras que sí. E díganos cando é o paquete total e metemos todo o que queda. Eso non se fixo. Bueno, eu creo que por lo tanto, nós cumplimos ca nosa palabra e non. E vostedes non. Porque aquí ten que estar grabado que eu lle fixen esa oferta. O total do que queda para traer a unha reunión é falalo. E falalo é poder... Terá un segundo turno, señor Crespo. É poderlo pactar. Que ocorre? Vostedes... Eu claro que fun á Rúa dos Lirios. Claro que fun. Sabe por qué? Non se preocupe, a min pásame agora como lle pasaba a vostede, contanme todo. Pero sabe por qué? Que eu non son parvo. Entón, fun ver, efectivamente, que era o proxecto, collín a memoria valorada que había, que non tiña acceso hasta a comisión informativa. Entón, vin a memoria... En anterior, con informativa non a tiña? Hombre, por favor. Porque, vamos a ver, porque na anterior quedamos en que o íbamos negociar. Empezar nin o veu, claro. Pero, mire, para resumir, para rematar. Ten un segundo turno. Sí, pero para rematar. Non se preocupe. O dos parques infantiles non estamos de acordo. Estamos de acordo, pero non digo fagan desta forma. Fáganlo con fondos propios ou con fondos da Diputación, como fan outros concellos. Son fondos propios. Sí, pero con fondos propios me refiero non da partida remanentes. Xa. O do tratamento dos residuos, o mesmo. O arranxo, un arranxo do auditorio poderá non facer directamente como fan outras cousas que lle poderei dicir ao largo do pleno que se fan e que non teñen por que vir con cargo a estas partidas. En definitiva, eu por nós non vai quedar sin fazer a Rúa dos Lirios. Como vostedes creo que non actuaron... Non hai como traer os veciños para darlle para dentro os temas, dá gusto así, No. Moitas gracias, señor. No, perdón, señor Vilariño. Espera que non acabe. Tengo un segundo turno, veña. Señor Vilariño, adiante. Señor Vilariño, ten a palabra se quere. Bueno, entón, do paquete 5 aproban o dos Lirios, non? No. Digo, non, nin eso. O sea, é que me cortou a palabra, entón eu sinto, eu non podo falar. Bueno, que ten un segundo turno, non se preocupe. Non, por eso. Eu que aquí vai dicir unha cousa ahora, a ver como fai. Non se preocupe que o concelleiro ten... Non se poñan nerviosos. Señores do PP, non se poñan nerviosos. Nervioso, señor Cuiña, ponse usted. Sí, eu estou moi nervioso. Asegúrolle que teño uns polos moi grandes. Bueno, eu referíame a Pincho, pero bueno, non pasa nada. Señor Vilariño, adiante, por favor. Ben, vamos a ver, nos temos unha cuestión clara, non? Que efectivamente, nesta situación actual política que temos, nos, obviamente, temos unha intención clara de que os cartos públicos se invistan nas necesidades que os nosos veciños teñen. Eu creo que isto é máis parte dun gran esforzo do conxunto dos membros deste goberno
un esforzo desde logo, que eu ademais eu quero recoñecer a este goberno respecto do que foron todo este tipo de proxectos, e ademais incluso varios técnicos con moitísimo traballo desta casa que fan posible que isto se xa realidade, non? E digo isto porque, claro, supoño que o máis doado, eu, de verdade, teño esa sensación, que seguramente vostedes a tiveron no seu momento, que tan desagradable como ver como chegas a un pleno, despois de moitísimo traballo colectivo, e sin ningún esforzo e con moita irresponsabilidade se tiran para baixo os proxectos, insisto na importancia, nada ideolóxicos e si moi necesarios para os nosos veciños. Proxectos que en moitos casos os poñen a vostedes en evidencia e, claro, eles sacan as cores, porque estes proxectos tamén, claro, son o espello do que vostedes non fixeron. Claro, isto é unha cuestión incómoda que eu quero entender que por aí vai o problema de que non aproben certas cuestións. Eu entendo que cando 200 veciños avalan un parque infantil de 21.000 euros, o problema non será que vostedes tiñan un proxectado de 100.000. Claro, eu supoño que esa época del gasto, bueno, pois xa debíamos de ter superada. Creo que son cuestións totalmente distintas e que realmente... Estadísticamente, desas 200 firmas, o 70% seguramente eran de votantes do PP, ademais. Como, digo, sí, claro, sí. vista do último... Sí. Entón, claro, nós non estamos mirando, claro, o que vota cada un, estamos mirando, obviamente, nin lle pedimos os da Rúa dos Lirios, nin eso, o que votaban, nin os que asinaron isto, nin nada, non? Entendemos que son propostas que vostedes, se gobernaran, poderían facer exactamente igual. Quero dicir, estas propostas en concreto non teñen debate ideolóxico. Eu creo que isto é unha idea importante. E son propostas que, insisto, claro, o argumento non pode ser que o fagan con recursos propios. E logo, cal é o problema? Que se fagan así. Porque non seremos nós sospeitosos de saber que en xaneiro, en febreiro, marzo, abril, maio, xuño, sabíamos este remanente. Claro, porque senón, evidentemente, co Orceario Novo, pois o teríamos xa executado onde vai, non? Por lo tanto, sexan responsables. Insisto, as datas son as que son. Teñen aquí a interventora que, desde logo, lles pode explicar moito mellor que a min o que hoxe nos estamos xogando a hora de votar este tipo de cuestións. Quedo preocupado, efectivamente, quedo preocupado no sentido de se vostedes se van volver cargar todo o paquete. O que vostedes se carguen hoxe, queda sen facer. Queda sen facer. Eu pídolles responsabilidade en cuestións importantes, que non son ideolóxicas, insisto. Non creo eu que o problema, e efectivamente, non será este goberno non terá problemas e non será, desde logo, sospeitoso de non ser un goberno que dialogue e que fale. Eu creo que iso, desde logo, marcou cando tiñamos maioría e cando, desde logo, non se ten, como é agora, non? Pero tamén, a nova situación de correlación de forzas, eu creo que a nós nos pide esforzos, pero a vostedes tamén, como grupo mayoritario da oposición. Que quero dicir con isto? Que eu creo que tamén nós, como goberno, estamos na posición política de exixirlle responsabilidade. E, home, está, efectivamente, eu non digo que vostedes sexan uns kamikazes, non afirmo eso. Agora, será cómodo ver un goberno en minoría intentar, pero insisto, e esta idea básica que este goberno ten, se se cargan en estes proxectos a nos non nos fan ningún dano. A quen lle fan o dano é os veciños que se van ver presudicados por el. Por tanto, este goberno ten a capacidade que ten obriga de gobernar, ten a obriga de presentar proxectos e ten a obriga de executalos. E niso estamos. Por tanto, pídolles a vostedes que cuidado co que votan. Despois, efectivamente, creo que este goberno terá moitas cousas que falar con vostedes. Que penso que no goberno non hai moitas dúbidas, pero, desde logo, insisto, non teremos que negociar con vostedes colocar unha varanda de seguridade para que os veciños da Rúa dos Lirios non se maten por ali abaixo, cos anos que levan. Supoño que nós non teremos que sentarnos a negociar con vostedes algo tan básico como unha campaña de promoción de turismo. Non teremos que sentarnos un parque infantil, teremos que sentarnos en cuestións importantes, en cuestións estratégicas. E se nos temos que sentar é que vostedes están sendo moi responsables coa nova correlación de forzas. E claro, e mire, por rematar, vostede da coalición que fixen eu mención antes,
é que vostede é falso que non se lle chamou. Vostede, a primeira vez que presentamos isto, chamouselle e non quiso falalo. Eso é a primeira verdade que aquí se ten que decir. En contra do meu criterio, por certo. Pero é certo ou non? Eso é así, vostede non quiso falalo. Entón, non diga eso. Punto 1. E vostede votou en contra, a pesar de chamárselle, e votou en contra as 2 veces tamén. Entón, aquí todo ten responsabilidades, todos, e xa está ben do divino e do que non é aquí, Polo tanto, cada un é responsable e por eso eu pido a acta. Eu pido a acta. E me parece importante porque ali se reflite o que cada un votou e cada un é responsable das súas votacións. E isto é a situación que temos. E esta é a situación que eu lle pido que varíen, porque, insisto, non creo que isto lle supoña ninguna maravilla ao goberno ni ninguna maravilla á oposición. A única que lle vai supoñer unha mellora é os veciños que, desde logo, demandan este paquete. Fixádevos que, a máis, e isto xa... Señor Vilariño... Estou rematando. Non, pero digo só unha cousa. Voulle pedir ao secretario, xa que ten acta aquí, que lea, se é tan amable, o que se votou no anterior pleno. Xa lea a acta directamente, despois continúa para rematar, se é tan Eso, amable. a ben, se non temos aquí a acta, que ben eso. Non, pero vai ler o secretario. Que problema? Eu considero Vamos a ver. que non procede. Para iso que nos den acta a todos. Déxeme- Ou só ten acta a parte que lle conven a vostede. Eu non o teño. No, é que entón eu pido que se lea a acta inteira, porque eu quero donde se dice que nós nos sentamos con vostede, que nos... Pero, a ver. Claro, é que usted lea a parte que lle interesa. Pero que medo ten a que se lea a acta do que se votou, hombre? Que No, pasa, non me está pasa nada, entendendo, democracia. porque quero que antes da votación se diga que eu lle dixen a vostede, que tamén ten que estar na acta, que se senten connosco co paquete completo do que queda de remanentes. Para negocialo. A ver, e unhas cousas estaríamos de acordo e outras non. Solo voulle preguntar un punto concreto, entón, nada máis. No punto concreto relativo á Rúa dos Lirios, podenos decir que se votou, por favor? Vamos a ver, segundo punto da proposta, aplicación 153... Isto non é, esta non son as reglas do xogo. Non teña medo. Isto non son as reglas do xogo. Non teña medo. Non é que non pode, é que Pero a ver, é un acta... Iso é infumable. Non traen acta aquí e teñen aí agachada para que lles conven a Bueno, vostedes. vamos- Oiga, mire, vamos a como facer unha cuestión de cousa. orde, Non eu pasa pido nada. que non se lea acta, senón que se lea todo. Non pasa nada. Que se lea todo. Que conste en acta para deste pleno que o señor Crespo pide que non se lea a acta en Non, concreto. pido que se lea... Dese punto solo. No. Digo, Eu pido que se lea punto todo solo. o que non se lea esa parte tratada, porque cambia totalmente. Sí, Cambia totalmente a sí, filosofía. sí. É que usted debe pensar que non somos parvos. Eu creo que deben pensar que nos tocou unha tómbola. Eu creo que, mira, como nos está entendendo todo o mundo, eu creo que, non a lea, non se preocupe que o está entendendo todo o mundo. Remate, señor Vilariño, veña. Claro. Perdón. Digo, non cambia absolutamente nada a acta, quero dicir, que se lea inteira ou que se lea por partes. Vostedes votaron o que votaron. Vamos a ver, eu que quero insistir é que con vostedes nós nos sentaremos, digo eu, como concepto, a falar as cuestións que teñen certa problemática, quero dicir, que non todo nesta vida son pistas e zahorra, que importantes que son, quero dicir, que a calidade de vida dos cidadáns depende de máis cousas que non sexa zahorra. Por lo que estou vendo aquí, non me extraña que non queira que a lea, E entón, nada. que sentido teñe, insisto, o que non pode ser argumento para votar en contra, como vostedes votaron, e que queren unha reunión para o paquete. Mira vostedes, é que estamos falando de miseria. Estamos falando de miseria, estamos falando de... Estamos... Eu non sei se ten a palabra... Eu estou pedindo que lla deixen, que quede claro. O date é un cachondeo, secretario. Ten aí a acta, entón por que non a trouxe para aprobar? Pois porque está rematada hoxe. Xa eu expliquei antes, está rematada hoxe. Hoxe, non estaba rematada o lunes. Está rematada hoxe, non a traiga ao pleno. Ou traiga ou non a traiga. Ou temos todos ou non ten ninguén. Aquí o que se falou era do resultado da votación. É que eu quería ver precisamente a acta, tamén interésame porque aí quero ver como reflexa o que eu dixen no pleno pasado. Por eso me interesaba, se non a min dame igual a acta. Reflexa o seu voto no punto concreto, eso sí. Sí. Sigue. E reflexa outras cousas Remate, por favor, convén. remate. Remato. Eu creo que os vecinos nos están entendendo perfectamente. Pero bueno, remate. A ver, Asinten, ademais. de verdade, que votaron? Votaron en contra unha vez e votaron en contra 2 veces. Votaron en contra un mes e votaron en contra 2 meses. E agora, polo que vexo, pode ser o terceiro mes. Pero este terceiro mes, claro, pois aquí é certo, a terceira non vai a vencida, pero que a terceira se cargan todo isto. Entón, de verdade, eu é que aste lle pido se queren un receso neste pleno e o faramos. Cuidado co que estamos votando.
Cuidado co que estamos votando. Saquemos adiante estas propostas para os veciños. Veña, xa está. Entón, por rematar, insisto, falaremos cuestións importantes, pero non me digan que unha varanda de seguridade pon os veciños é cuestión de que nos teñamos que sentar a negociala. Nos, desde logo, non temos ese concepto. A ver, un segundo, o tenente alcalde que quere intervir por un tema en concreto. Home, escoitar a argumentación en canto ao parque infantil, vendo que hai 200 firmas, e lembrando que cando vostedes, señor Crespo, estaban na oposición e cansábanse de dicir os do non, pero que eu estuve revisando todas as incorporacións de remanente dos últimos anos, e cando eran para este tipo de proxectos, que eran obras que interesaban a todos os veciños, a oposición ou apoiaba ou abstiñase. Abstiñase porque eu non viran os proxectos, non lle era tempo, ou apoiaba. E estuve revisando todas as actas dos últimos 4 anos, e a verdade é que levei unha sorpresa, porque prácticamente o 70% das incorporacións de remanente eran apoiadas. En outros casos, abstiñanse. Evidentemente, vostedes tiñan maioría absoluta, non necesitaban nin o apoio nin a abstención. Aínda así, a oposición, pois, apoiaos ou abstiñanse, pero nunca iban en contra de investimentos deste tipo, salvo investimentos que consideraban desmedidos ou inadecuados. Pero claro, que vostede me diga que un parque infantil que reclaman 200 veciños, que é un parque pequeno, que é pedido polas familias porque está nunha zona, dime, non, aquí vamos facer outro no Xardín Botánico. Sí, pero que entre o Xardín Botánico e outro lado da Rúa Xosé Cuíña? Pois precisamente a circunvalación. A circunvalación que impide que os nenos que viven nunha parte pasen tranquilamente a outro lado. Os nenos de 7 anos que viven nas casas ou que van ao jale poden andar por ali e ir ao parque. O que non poden é cruzar libremente a avenida Xosé Cuíña sen acompañamento dos seus pais. Por lo tanto, esa é a razón. A razón é unha situación de inaccesibilidade. E, dende logo, comparar un parque de 100.000 euros no Xardín Botánico con un parque de 21.000 euros pequeno e adaptado á situación de un punto concreto, non me parece de recibo. Eu entendo que vostede reivindique a súa política, pero si resulta que cada vez que vayamos a facer un parque pequeno de incorporación de remanente van votar en contra porque non podemos facer os nosos potes de cocido no Xardín Botánico, non me parece serio, non me parece recibo. Sobre todo por un respeto a toda a xente que asinou. É dicir, eu, que digamos en certa medida fun o promotor deste parque, foi porque viñeronme veciños e dixeron, mira, que temos 200 firmas, temos aquí unhas firmas, algunhas desas firmas vostedes as coñece, e temos estas 200 firmas e nos queremos facer este parque. E gustaríamos que se fixera, e dixen, a ver si para o ano que ven. O a ver remanente, dixen os veciños, bueno, pois é posible que neste mesmo ano se poida sacar para diante. E ora topámonos con que temos que dicir a eses veciños que non se fai polas razóns que son, e é que non hai apoio da oposición, neste caso do Partido Popular, e do outro concelleiro. Por tanto, a min gustaría un pouco que revisaran eso de que decían antes os do non. Estánse convertindo vostedes nos do non, pero sobre todo nas cousas máis simples que precisan os vecinos. Señor Cruz, adiante. Reiterar que se non me chama ninguén eu non podo negociar. Sí que é verdad que se me chamou o día anterior deste pleno en hora non laboral, porque tamén utilizarei este termo reiteradas veces durante estes meses. Pola elegancia que quero transmitir, non vou falar daquela conversa. Cando se fala de que as cousas poden esperar ou non poden esperar, é complicado a veces pronunciarse. Eu sí que vou pedir disculpas aos veciños dos Lirios, eu vou votar en contra, vou manter o meu voto en contra, porque quero que se entenda aquí unha labor pedagóxica pola miña parte. Eu desde pequeno criáronme dicindo, a veces das o consello para que entenda outro, eu vou votar así para que o pobo de Lalín entenda na situación que estou. Pido disculpas, sei que é unha obra necesaria, moi necesaria. Que nivel? Espero que no seu momento poida arranxar este voto que estou facendo. É unha das cousas, unha das cousas máis lamentables que oín en política en anos, o que acaba de decir vostede. Bueno. Continúe.
En anos, Entonces, si falamos de voluntade política, si aquí hai unha vontade política clara de que se pare isto, pois si cae. Pero tamén vamos a falar reiteradas veces da vontade política, sobre todo neste pleno. Eu non utilizaría o termo miseria para tratar esta obra, pero bueno, cada un que utiliza os termos que queiran. Nin tampouco acepto que me veña vostede falando. Non vou entrar a ningún xogo despectivo nin nada. Nin vou entrar a que vostede me vaya a decir que falamos naquela conversa, porque eu sei moi ben que non vou entrar nos xogos da mentira. Non vou entrar nos xogos da mentira. Pois se non falou comigo, xa non sei para que menciona. Pois para que menciona vostede, que non sabe o que se fala. Pero... Por eso mesmo, se usted non falou, non pode coñecer... Acabas de decir o que falamos nesa conversa. Eu con vostede non falei. Vostede ten tal grado de enfermedad que como pode dicir neste pleno que vostede e eu mantivemos unha conversa? Bueno, señor Vilariño, pido... Non podo estar intentando responderlle a alguén que non estuvo na conversa. Se usted non estuvo na conversa, entonces, non quero estar neses termos, non vou estar, e tampouco vou permitir que o goberno de Lalín, non o vou permitir, pois se desplace a certa zona de Lalín e que diga que a culpa é miña porque non se fixe unha pista. Por favor, señor alcalde, eso reconózcamo. Se o goberno de Lalín non se pode desplazar, vale, pode facer unha moción que nos circunscriba onde podemos ir ou onde non, eso sin problema ningún. Bueno, entón, se vostedes van a certo sitio e din, non, é que o concelleiro non ha escrito, ten a culpa de que non se faga esa pista. Non, veciños, entendan que esta é unha tarta. Sabe que pasa? Que esta é unha tarta e hai que repartila. Mire, hai unha diferencia. Eu non vou entrar moito en debate con vostede, porque a verdad que entendo como é unha persona especial, xa hai cancións ao respecto, por certo. Mire, eu teño moitas diferencias co Partido Popular, con todos eles, políticas, persoais, coa maioría intento levarme ben. Pero a eles importalles Lalín, dende o seu punto de vista, e defenden, están votados por moitísimos veciños. Vostede non está votado por absolutamente ninguén, nin representa a ninguén porque non é capaz de representarse nin a sí mesmo. Esta diferencia, con eles podo ter as miñas disputas, pero respeto porque representan a moitos veciños, vostede non representa absolutamente a ninguén. Esa é a gran diferencia, non se equivoque. Continúe. Moitas gracias. Entón, eu non estou disposto a ser cómplice da mentira. Eu non podo chegar a unha parroquia de Lalín e que se diga usted parou unha pista. Eso non é verdad. Eu teño que demandar neste pleno que a xente escoite que diga eu como concelleiro non escrito, non se me invitou a nada, eu nin lle din pa diante pistas nin as parei, nin teño tanta potestade sobre isto. Ora, no xogo político que entren crespistas e non crespistas, a mí dame casi igual. Eu que quero é que se me chame e certos proxectos que teño, pois intentar valoralos e un pouco negocialos, sí, como ser un feirante. Eu claro que son un feirante, pero eu non vendo a banca, eu non vendo o becerro antes de ter a vaca, que vostede sí que vendeu o becerro antes de ter a vaca. Verdade ou mentira? Entón, se usted quere seguir para adiante, siga para adiante, pero a min, o que me toca, tócame a min, vamos. Non podemos facer de outras cousas. O daño dos veciños, pois pido disculpas. Pero vostedes teñen que entender que eu simplemente estou buscando o meu espacio no Concello. Eu creo que están dicindo que non lle entenden. Pero que non é que non lle entendan eles, é que non lle entenden que en Lalín. Pídalle a este concelleiro que se limite a falar do que di a moción. A moción non fala de dimisión neste momento. Ou fala de dimisión esta moción? Veña, remate, se tan amable. Entón, señor concelleiro, non fale de dimisión, por favor. Dígolle tamén a Nicolás que hai moitas cousas bastante máis importantes paradas que habemos de falar delas. Señor Crespo, adiante. Ben, a ver se agora me deixa falar. Eu só lle pido que o meu turno de palabra me diga o tempo que é, que me deixe a min, que non me interrumpa. Veña, Pepe, por favor, anda. Non, pero que non me interrumpa. Veña, dalle. Eu iba a facer unha proposta que o señor Vilariño tiña que me respostar e que non lle deu opción. Por lo tanto, como pecho o tema, resposto de eu, se lle vale. Perfecto. Se eu non digo nada, se vostede fai o que lle dá a gana, así lle vai. Facer así, así lle vai. Se fora máis humilde e tuvera outro tipo de actuacións, o mellor daba chegada a acordos con non se houbera ido un concelleiro e houbera chegada a acordos máis nutritivos con nosco. Non me faga falar en eses termos. Por favor. Estou intentando non ter problemas con vostede, por favor, vale? O sea, que non me veña con eses termos, porque senón oblígame a contestarlle. E sae perdendo, vale? O sea, que por favor, vamos a levarnos ben. Pídollo por favor, vale? Pídollo por favor, venga. Cando se dará conta de que as cousas non son como vostede pensa? Ben,
Voullo dicir en plan telegráfico para que non haxa ningún tipo de dúbidas. Primeiro, vostedes traicionaron a nosa confianza. Foron desleais connosco. Porque non nos convocaron a esa reunión que eu lle pedín e que vostedes sinteu no último pleno para repartir os remanentes que había, aceptando algunhas obras sí e outras non. Punto primeiro. Punto primeiro. Vostede máis eu falamos deste tema, sí ou non? Por favor, déxeme falar, despois vostede vai pechar, digo o que queira. Déxeme falar, vostede vai pechar, digo o que queira. Traición a nosa confianza, punto primeiro. Motivo polo que votamos en contra. Motivo polo que votamos en contra. Non é certo, señor Vilariño, que o diálogo marque a actuación deste goberno. Non é certo. Se algo lle falta a este goberno é diálogo. Terceiro, se non dan gobernado porque non teñen votos suficientes, o problema é de ustedes, non noso, Nós ganamos as eleccións, quedamos a isto da maioría absoluta. Por lo tanto, o problema é de ustedes. Xuntáronse 4, fixeron un remexido e agora saltanlle as costuras. É problema de ustedes, non é problema noso. Se non dan gobernado, búsquense a vida. Non nos boten a culpa a nós. Se o modus operandi vai ser insultarnos nas redes sociais e darnos caña na prensa e logo pedirnos o voto a favor, é que ustedes deben pensar ou que viven no país de Yupi ou que somos gilipollas. Perdón a expresión, non a quero, retiro a expresión. Que somos tontos. Ou parvos. En galego. Mire, como eu fun cociñeiro antes que a fraile, sei moitas cousas e tamén sei como facelas. Entón, vostedes pretenden facernos unha encerrona invitando a vir a este pleno os veciños de Villaflores. Eu tamén fun ali e vin as deficiencias desa barandilla e máis deso que había que facer. E como eu quero ser coherente co que dixen, voto en contra, pero teño presentada no rexistro que acaba de presentar Antonio unha moción de urxencia para facer a barandilla e dotar de aglomerado os cartos que iban, o equivalente aos cartos que iban para os composteiros que tiña que pagar a Diputación, que eran 16.300 e pico euros, vai unha moción nosa onde se fai a barandilla e se lle bota aglomerado que, por certo, se foron ali, poderán comprobar que estaba a pista toda deteriorada desde que nos metemos o alcantarillado e quedou totalmente desregularizada. Entón, pedimos... Non, a razón non é esa, señor Crespo. Perdón. A razón é como dixeron o SUE 4, que lamentable. Non, é que teñen que deixarme falar e depois falen vostedes. Entón, que é o que lle iba a dicir cando me retiro a palabra. Nós hoxe presentamos unha moción por urxencia que lle pido ao concelleiro nun escrito que a apoie, se a quere apoiar, e se non a él, se non queda pendiente, se non queda en orsei, pero eu teño unha moción aquí para... A mí me exixes de traer copia da moción por urxencia para todos, e esa moción non a teño dentro. Non sei por qué. Non, porque a moción podese presentar... Mandei facer fotocopias, mandei facer fotocopias agora e virá ahora. Pode utilizar o galego se quere. As mocións podense facer sotovoce. Non se preocupe que pódese facer en voce, no propio pleno, pódese registrar antes ou pódese facer como se queira. O nivel de trileirismo é... Digo que se pode facer... O nivel de trileirismo é... Chegalle ben, Chegalle ben. Eu, se me deixa rematar, remato. Sí, remate. Sabe por que traigo esta moción? Porque vostedes foron desleales connosco. Ai, sí. Van onde os veciños para que veñan ao pleno a presionarnos. Entón, sabe que pasa? Para tapar as súas eivas, porque esta moción, esta obra, podía sair adiante, non as outras que ustedes metiñan, o bocadillo que nos meten, non íbamos a votar a favor o parque infantil, neste caso, métano noutro plan, que sobranlle plan para metelo, Hai o plan do ano que ven da Diputación, hai un plan de 1,5 millón de euros, podeno meter aí perfectamente, simplemente é un retraso de 6 meses, por lo tanto, podeno meter aí perfectamente, por lo tanto, non íbamos a votar a favor do parque infantil, non íbamos a votar a favor dos composteiros, nin dos equipamientos que pretenden para o auditorio, por lo tanto, por eso metemos unha moción donde pedimos que se faga a barandilla que a memoria valorada que os teñen vostedes e a maiores que se lle bota aglomerado a toda a rúa. E máis a Rúa da Xasteira que nos quedou un recorte sin facer cando se aglomerou Cidade Xardín. Eu que traigo a moción, se queren aprobar, aproben, se non queren aprobar, non aproban. E por que traigo esta moción? Traigo esta moción fora do orden do día para devolverlle esa xogada. Eu non oculto. Dime o señor secretario, claro, como foron tan trileiros en este caso, esa palabra, Eu non acabei de falar, No, pero usted deixeme a min que dirixo o pleno, hombre.
xa volverá a dirixir algún día, non pasa nada. Pero, por que non me deixa acabar de falar? Porque estou falando eu. Pero por que me retira a Porque palabra? dixo, Estou no uso da palabra. estou dicindo porque Habráse visto. por aí é unha cuestión de orde que me está pedindo o secretario, vai non entender. Está dicindo que paremos o debate sobre isto mentres o señor Cruz e o grupo de goberno non temos nin diantes a moción. No, pero non se Está preocupe que dicindo, a moción van a ter antes de debatila. Non teñen Antes por de que tela debatir, ahora. Non se preocupe. A moción eu presento a que si quere vostede Bueno, inboche no pleno. Pronto, non hai problema. Remate, ten un minuto. por favor. Simplemente, decirlles, ustedes foron desleales connosco. Están en minoría. Necesitan o voto do concelleiro nun escrito ou o voto do Partido Popular. A nós ningunéanos totalmente. Insultannos na prensa, insultannos nas redes sociais e despois queren o noso voto a favor. Oiga, mire, nós non somos parvos, E como encima pretenden tomarnos por tontos, o que collemos nas cousas deste paquete que ustedes presentan hoxe aquí, o único que vemos razonables é o da Rúa dos Lirios. O único. E habría con matices o do auditorio, vale? Con matices. Eso tamén o víamos razonable. O resto non. Polo tanto, nós por eso traímos a moción para que se faga a obra, para que non quede sin facer, e a maiores de facer a obra hai que meter outro tanto en botarlle aglomerado na entrada e na saída. É o que facemos. Moi ben. Por eso digo. Moitas gracias. E ese é o motivo polo que votamos en contra. E mire, señor Cuña, e remato, non me parece leal A ver se é certo. que vostede, cando lle convén, utiliza a página web do Concello como propaganda para invitar aos veciños a vir aquí, que me parece moi ben, está no seu dereito. É o goberno de Lalín, non Perdón, é o goberno de Lalín. E logo por que non invitou a vir aos veciños de Catasos no anterior pleno o Ordo Corpiño cando tuvo Cristo con Luís eso- Madriñán Crespo? Home, por eso que é- non o invitou? é ma- Non é interesante que os veciños de como se chama, de Voulle Catasos viñeran contestar. aquí ao pleno pasado? Pero voulle contestar que eu non teño ningún problema en que veñan aquí veciños, invíteos vostedes No, cada vez que non me está queiran. entendendo. Cada É vez a que utilización sesgada e partidista da páxina web do queiran. Concello. Dios mío, da páxina web. Bueno, Dios mío. porque o pon moi na ben. páxina web. E logo o señor Medela co coche oficial poñendo Co dedicándose. coche oficial, co seu, co audio. Non, o coche oficial do Concello. Con O un coche coche do oficial, Concello. un coche, os Pensei- coches. Medela, se me entero que andas co Audi, poñendo cartéis por aí adiante, tens Mira, un problema comigo, que Os saibas. coches oficiales son todos os que son do Concello. Ai, sí, vale. Un todoterreno blanco, Bueno, xa rematou o seu poñendo turno. Señor Crespo, as veña. pegatinas en Xa Villaflores e aí, xa por rematou o favor, seu- teñan un pouco Bueno. máis de nivel, un pouco máis de nivel. No, sin nivel está demostrando vostede bastante. E sobre todo, Delle un saludo pero aos si seus... necesitan de nós, trátennos como Bueno, persoas, que nos tratan como tontos. Delle un saludo aos seus espías da miña parte. Tontos tamén serán persoas, non? Meus espías. E os tontos son Mire, persoas tamén, Un coche con todoterreno blanco poñendo carpas 15, un concelleiro, veo calquera. Pero levaba hai as que luces de velo. emerxencia ou postas ou algo así, o que de verdade. É que Bueno, vamos a rematar este debate dicindo que este é un xogo político moi bonito. Que iba a decir? Iba a decir unha cousa, pero como sei que hai concelleiros e concelleiras que son especialmente sensibles, non me vou a meter en isto. Eu creo que vamos a proceder á votación punto por punto, exactamente igual. Eu felicitolles por este doble salto mortal desa moción de urxencia e tal. Nos o que queremos, e levámoslo demostrando moito tempo, frente ás súas cuestións trileiras, e resolverlles os problemas a xente dos lirios. E voulle dicir unha cousa, mire, eu Esa moción me motivada por eso, precisamente porque ustedes son uns trileiros. Sí, pero voulle dicir unha cousa. Voulle dicir unha cousa que me vai a entender. Porque nos toman o pelo. Trileiros son Tómannos o pelo. Trileiros son os que levan unha moción para resolver estes veciños os problemas. Esos son os trileiros, e dende logo. Voulle dicir unha cousa, mire, cando estaba estudiando na capital do estado, en aqueles tempos, unha persona que me gusta moito o teatro, o cine, as artes en xeral, vi moitas veces a Nuria Espert. Gustábame moito, incluso lembro unha obra que era sobre un texto de Dario Fo, pouco A tempo. mí non me interesa No, nada pero se Nuria vou Espert, contar. o que Non vou usted deu contar alá. porque me van Tuvo moito tempo, vai haber moitas cousas. vanme entender. Que ten que ver eso? Vostede Oiga, dice señor que Crespo, máis chamo a mí que veciña. a orden por Pero non me primeira vez. interesa nada o que vostede Pero deu a Nuria Espert. como dirixe o Como pleno, si que son o fixo- alcalde, e non é como- vostede o alcalde, e síntollo, pero non é vostede o alcalde, déixeme falar en liberdade, por favor. Digo, En liberdade. Dario Fo, que era un comediante, e Nuria Espert, que era unha gran actriz, Bueno, carallo, parece mentira. Leva o récord de tacos. menudo nivel para un senador. Eu Menudo senador, nivel para un sí, senador. huevo. Bueno, Pero é pues, que vostede debe tomar o pelo. No. O sea, vostede ponse a falar de Nuria Espert e Veña. dime que eu me centre no debate. Vaime entender, é que vaime fala de Nuria Espert. Vaime entender que vostede é unha persona inteligente. Non todos me van a entender, pero vostede sí. É que decir, era unha gran Si eu entendo, quen é o que non entende? Ai, que pesado é, Dios mío. Mira que lle costa non ser alcalde. Deixe falar ao presidente do pleno, hombre. Sexa demócrata, por favor, Xa volverá a ser alcalde mellor algún día, hombre. Tranquilo. posible. Tranquilo, hombre. Será posible. Bueno, insisto. Será posible. Pero despois había xente como Jorge Sanz que apuntaba moito de pequeno,
creo que empezou facendo Conan, e tiña un problema despois, que sobreactuaba. Aquí ten concelleiros que sobreactúan moito. Parece que tiñan vos inicios, como en Conan, pero despois chegou a haber unha serie que se chamaba Que fue de Jorge Sanz. Bueno, aquí pasa con concelleiros vos, gustalles moito sobreactuar, así lles vai. Pasamos entón a votación punto por punto de... Eu creo que me entendeu máis de un en esta casa, que xa estou farto de aguantar tonterías e sobreactuacións a mínima. Porque prefiro a Nuria Esperga a Jorge Sanz. Vamos a votar punto por punto entón o que estamos debatindo en este momento. Hoxe non quere votar punto por punto. Outro día votou punto por punto. Señor secretario, podemos votar punto por punto? Vale, queren votar punto por punto o paquete? Outro día votamos punto por punto. Ah, amigo. Bueno, señores veciños, xa saben. É o que hai, non? Vale. Pois votamos entón. Votos a favor do paquete de modificación de crédito para actuacións como a Rúa dos Veciños dos Lirios. Votos a favor, Goberno de Lalín. Votos en contra, coalición, señor Cruz e Partido Popular. Queda rexeitada se coalición entre o señor Cruz e no voto, que votaron o mesmo. Bueno, a que lle digo eu. Bueno, me parece que tome nota que o señor Crespo di que non están coligados con nadie, e o Goberno de Lalín di que sí. Veña. A mí non me importaría tamén coligar de vez en cando co goberno. Sí, pero o goberno de vostede non quere saber nada, xa o sabe. Señores veciños, sinto moitísimo que queda rexeitado isto, a ver se despois na moción de urxencia podemos sacar, que é o que nos interesa, vale? Sí. Estánlle dicindo que hai 7 anos despois, señor Crespo, que en 7 anos non llo fixo, hombre, claro. Señor Crespo, estánlle dicindo aos veciños que en 7 anos non o fixo. Estánlle dicindo eles. Pero, ahora, vamos por urxencia. Bueno, pois vamos por urxencia. Porque xa lle digo que nós imos a votar a favor se non teñe nada en contra, porque o que queremos é resolver esos problemas. Cousa que vostede leva adiando 7 anos. Seguinte punto. Dito por eles, non por min, Expediente de Vale. modificación de créditos 11-T/2016, transferencia de créditos. Ten a palabra Tomás Vilariño. Perdón, Paco. Perdón, cal era? No, pero ese xa foi xunto, o de turismo foi xunto, xa. Perdón, que hai que votalo, claro, sí, ten razón. O segundo punto, entón, procedemos a votación. Votos a favor, Grupo de Goberno. Votos en contra, Coalición, Partido Popular, Concello de Transfuga. Seguinte punto. Vostede deixeme decir o que queira e punto. E non ten nada máis que decir. Diga o que queira vostede tamén, Pero a min deixeme decir o que queira, de acordo? Non corte a miña liberdade. Vostede diga o que queira que eu lle deixo, pero díxeme decir a min tamén o que queira. Vai no ver no seguinte punto, vou no tratar igual a vostede. Bueno, pareceme moi ben. Eu xa lle digo que non quero guerras con vostedes, pero está quedando en evidencia diante de veciños que acaban de salir un pouco defraudados, que o saiba. Si, non se preocupe que vai ganar moitos votos vostede aí, si. Non se preocupe que de ganar os votos xa me encargarei. Fágame caso, si. Veña. Ou intentalo, polo menos. É lexítimo, non? Claro. Comparecencia do señor delegado, conselleiro delegado de Sí. Infraestructuras Rurais, aprobado en sesión do Pleno do día 8 de septiembre de 2017. Hai unha comparecencia. Queren formular preguntas ou non? A ver, as comparecencias, se non teño mal entendido, o concelleiro que ten que comparecer dá unha explicación do que pasou e logo a oposición pregunta o que estime pertinente. Ese é o que marca o regulamento, que eu saiba. Bueno, pois, bos días a todos. Pois non sei que explicación quere que dea de que por que non se escolleu a brigada, por que non escollín a brigada, por que non collemos a brigada. Pois a brigada non a collín, por xa lle dixen que tuvera unha reunión co xefe de distrito. Lóxicamente, o meu erro foi que na reunión non foi formal, non foi unha reunión formal, non?
E por eso, falando con eles o que máis lle interesaba é o servicio de motobomba, e por eso collín o que foi, e lóxicamente, cando temos o tema das brigadas, pois nesta comarca temos bastante ben recollidas, pois optei polos dous condutores da motobomba, porque temos 3 motobombas para prestar servicio continuamente. E por iso non collemos a brigada e collín o servicio de motobomba. Xa que tamén penso que o servicio de extinción de incendios competencia totalmente da Xunta, xa que nós cando contratamos tanto agora como o das motobombas como o da brigada, pois temos que non lo regula todo, pois é o Distrito Forestal, que é da Xunta. O sea que nós contratámolos e non nos volvemos ter máis hasta que finalicen o contrato. Non sei que preguntas queren que lle conteste. Señor secretario, como vamos regular esta comparecencia? Preguntamos e vai respondendo, pregunto todo xunto, pregunta a pregunta, como é o procedimento? Eu dame igual. Preguntas e respostas. Bueno, entón vouche empezar a preguntar. Moi ben. Para que sea breve, procura ser breve e eu tamén son breve, vale? Vale, perfecto. Cal foi o motivo real de non contratar a brigada? O real. O que acabo de dicir. Que lle dou a gana. Non contratar. Non me dou a gana, non me dou a gana. Non lle pareceu correcto. Tampouco non me pareceu correcto, non acabo de decir eso. Digo que de brigadas temos 10 brigadas na comarca do Deza, 10 brigadas, e temos no Concello de Lalín ten 3 motobombas que non dá prestado o servicio de motobombas cos 3 de Protección Civil e cos 6 de GES. É imposible. Hai 2 días á semana que non nos damos prestado. En cambio, tendo os 2 condutores, pois é un servicio que tiñamos prestado toda a semana. E as 24 horas do día. Vostede é consciente de que en Lalín, desde que empezaron as brigadas, o Concello de Lalín sempre tuvo como mínimo unha ou ás veces 2 brigadas contratadas con cargo á subvención da Xunta, onde o Concello ten que poñer só unha pequena parte. Vostede sabe que sempre foi así? Sí, sempre se contratou Cando a brigada. vostedes chegaron aquí ao goberno, nos deixamos prácticamente hilvanado unha brigada, contrataron a vostedes. Prácticamente non, contratámosla nós. Perfecto. Entón, o ano pasado contrataron, este ano non. Sigue mantendo que foi política, como lle dixo ao xefe de distrito, como confesou o Distrito Forestal, que foi política a decisión de non ter a brigada? Foi unha decisión política? Non. Eu non dixen eso exactamente. Eu dixen, cando estuve noutra reunión que tuve co xefe de distrito, el preguntoume que non quería salir en prensa, máis que nada, porque tuera chamadas de arriba. E dixen eu, non fagas caso nesas cousas, que esas cousas sí que son política. Foi eso, non foi por non contratar a brigada, foi porque, logo podeme dicir a usted, quen o chamou, se foi un político ou quen o chamou a él. Foi un político, eu creo que foi un político da Xunta o que o chamou a él. Ele é un funcionario. Vale, pero quen o chamou, estou dicindo quen o chamou a él, un político da Xunta. Non sei, diría eu. Non, digo eu. Non, pois é o que me dixo a min. A quen pretendían prexudicar con esta decisión de non ter por primeira vez unha brigada contratada sabendo que aquí temos moito monte e hai moito lume? A quen pretendía prexudicar? Ao Partido Popular? Que está na Xunta para dicir que arde isto e que o Partido Popular son un desastre? Non, por favor. Por favor. Entón, Desde logo que non. A quen se pretendía perjudicar? A quen? Non. Porque eso non lle costaba prácticamente nada ao Concello de Lalín. Desde logo que non. É que diga isto é... Usted sabe canto lle costaba ao Concello de Lalín contratarse a brigada en fondos propios? Sabe canto lle costaba? Pregunto. Sí, sei canto... Canto lle costaba ao Concello de Lalín? Sei canto lle costaba. No, eu pregúntolle, canto lle costaba? Contratar a brigada, canto lle costaba ao Concello de Lalín? Usted pensa que eu non contratei... Eu pregunto, vostede é o Concello Delegado, canto lle costaba contratar a brigada? Só lle digo se o sabe, se non o sabe non pasa nada. Bueno, sei, pero non lle teño por que dicir agora. Vale, mire, de acordo. Usted pensa que eu non o contratei por guerra co Partido Popular que está na Xunta. Non foi por eso. Si digo ao xefe de distrito que é política... No, pero usted enténdeme o que lle estou... Usted enténdeme o que lle estou dicindo. Eu entendo... Sobre política non lle dixen que era por non... Señor Medela e señor Crespo, pregunta, resposta. Se tan amables non se interrumpan e vayan ao concreto, se son tan amables. É consciente o concelleiro de que non tiñan brigada para prestar, pero que ao tempo deixaban descuberto o Lalín da inmediatez que permite ter unha brigada, xa hai que esperar polas dos concellos limítrofes, como neste caso a da Golada ou a da Estrada. É consciente? Eu preguntolle a usted
é unha resposta, mas ao mesmo tempo unha pregunta. Vale. Usted pensa que non contratando nós unha brigada, os montes de Lalín están descobertos? Máis descubertos, non están Máis descubertos, descubertos. están máis descubertos do que estarían tendo unha brigada. Tendo o distrito forestal no Concello de Lalín, e o problema vai ser que vai arder máis ou vai arder menos porque nós non temos contratado a brigada. A usted parece iso real? Non, pero eu non dixen eso. Non, usted dixo eso. Usted dixo eso. Como que non dixo Vamos a ver. Usted dixo que os montes de Lalín non iban a estar protegidos por nós non contratar a brigada. Home, Eu dígolle, como? home, desde logo, Home, digo se eu. nós temos unha brigada, sermos moito máis efectivos que así non a temos. Digo eu. Nós non. A brigada, dígolle que a leva a Xunta. A brigada é da Xunta. Nós contratamos a brigada da Xunta. Nós non. Perdón. Mire, eu non podo chamar aos da brigada e se arde en Goiás, eu chamalos e dicir, ide para Goiás. Non. Non. Claro que non. Claro que non. Logo quen leva a brigada? Levamos a nós ou levan a eles? Señor Crespo, señor Medela, por si non remato con esta comparecencia inmediatamente. Entón, faga 500 preguntas se quere, pero non entren en debate. Non ten razón. Pregunta, resposta. Non me interrumpa. Eu estou preguntando a ele, pregúntame a min, terei que lle responder, deixo a ele. Pregunta, resposta, É maior de por edad, favor. deixo a ele. El pregúntame a min, eu respondo. Señor Crespo, déxeme dirixir a min o pleno, hombre, de Pero verdade. se lle deixo, mire, está sempre ca mesma manía, mire. Por favor, Non teño ningún pregunte, complexo. que eu non teño ganas de guerra Por con déixeme vostede, facer a promételo. comparecencia, déixeme preguntar a Pregunte, comparecencia. responde. Por favor, está dicindo o secretario que non pode ser así. Entón, estou dicindo eso. Entón, como pode ser? Eu pregunto ao secretario como Pregunta tiña que ser. e resposta. De acordo. É o que me está dicindo él. E se o comparecente me pregunta a min, eu respondo ou non? Non. Oi, que carajo. É que estou dicindo que me está dicindo o Eu non secretario. o dou entendido. Respondo. Non me preguntes a min, Respondo, entón, non Medela, por vale. favor. Non me preguntes. Continúe, señor Crespo, por favor. Pensa o concelleiro que algún dos lumes que se registraron en Lalín podían terse apagado antes se tivéramos unha brigada nós ou non? Non. Vale. Sabe o señor Medela que os lumes nas vivendas e nos núcleos rurais, que é o que rodea as vivendas en todas as aldeas, Sí. é competencia municipal e non da Xunta? Sí, Sabe? sí. Vale. No caso de Vilar e Navallo, con que efectivos pretendían apagar o incendio nas zonas de competencia municipal que tuveron que apagar os da competencia da Xunta? Como se pasa con os mesmos medios, se pasa ahora dentro de 2 meses, cos mesmos medios que se pasa ahora dentro de 2 meses. Pero recoñecerá... Non, eu estou dicindo, cos mesmos medios que teremos, dentro de 2 meses se pasa o incendio dentro de 2 meses. Hombre, claro. Cos mesmos medios que temos. De acordo, Claro. pero non é o mesmo o mes de decembro co mes de agosto nun incendio. Xa, xa. Perdóname. Sí, sí. É bastante distinto. Cales foron os efectivos que aportou o goberno municipal aos incendios que tuveron lugar en Lalín como o de Goiás, Lebozán ou Vilar Navallo? O Concello de Lalín, as brigadas, supoño, as motobombas, non? A motobomba, sí. Na máis. Nada máis, claro. Os GES non É o que foron. temos. O GES foi. Foi GES e Protección Civil. Protección Civil foi cunha motobomba e o GES foi co todoterreno. Protección Civil foi co todoterreno e o GES foi ca motobomba. Como se entende que o alcalde ofrezca medios, unha brigada das que se supón habituais, por si non a tiñan aos de Cotobade? Eu vi na prensa que vostedes lle ofreceron, cando ardía en Canal Cotobade, ofreceronlle a nosa brigada, mandarlle a motobomba. Podo A motobomba, claro. Como di o alcalde, podo lle contestar eu. Se quere, vamos. Os nosos medios, evidentemente, a xente de Protección Civil, os GES e a motobomba, falei, como sabe, o meu amigo alcalde de Cotobade, compañero seu de partido, podei explicar máis polo miúdo que falamos, se quere. Pero quedoulle ben a pregunta, Eu tamén falei con ele. Sí. Seguramente é máis amigo meu que o Mire, de vostede. sabe vostede... Eu non lle teño ninguna duda, a mí iso dálleme exactamente igual, por si non lle preocupa, por si que me preocupa, continúe. dame exactamente igual. Non digo porque a mí non me traiciona. Sabe vostede, cando eu falei con ele, e non é como vostede dixo na prensa, Anda, mira, voucho dicir así falei casi. con el, Anda, chameo, mira, chameo vostede. Bueno, da igual. O meu del chameo. Sabe vostede, señor Medela, cando asinaron o convenio das motobombas e cando se puxeron a traballar os condutores? Sí, claro. Asinámolo, o convenio empezou o 26 do 8, a
firma foi o 28 de xullo. de agosto. De xullo, perdón. O A 26 firma, sí. de xullo, a final de xullo. E os traballadores da motobomba empezaron a traballar na segunda quincena de agosto. Unha execución magistral. O sea, a única brigada que contratan é a das motobombas. E resulta que firman un convenio o día finales de xullo. Empezan a traballar os traballadores na motobomba na segunda quincena de agosto. Unha efectividade... Eso ten unha explicación. E cal? Ten unha explicación. Explíquemo. Agora yo os vou explicar. Que a técnica que levaba todo este papeleo, pois enfermou de repente, que, por certo, ainda está, hoxe lle preguntei ao seu marido, está ainda bastante grave, non? E por eso tuvemos este retraso. Gustaríame creelo. No, como que me gustaría creerlo? Vale. Mire, non lle vou dicir aquí os nombres, sí, pero non lle como vou dicir aquí os nombres. Pode ser que sí, pero... Pero era a mesma persona, mire, enfermou a mesma persona. Enfermou a mesma persona. Digo que me gustaría creelo. Bueno, se me deixa falar. Enfermou a mesma persona que os levaba a ustedes, que lle facía o convenio a ustedes. Foi a mesma persona e ela, claro, lógicamente enfermou, foi de repente, e iso causounos esta tardanza. Eu gobernei algúns anos, e cando unha persona está levando un tema e ten unha baixa, hai outra que a sustitúe. Claro, exactamente. E iso levounos o tempo que nos levou. Bueno, vale. Sabe vostede que foi un último Concello de Galicia, porque non querían, eu penso, en asinar o convenio e contratar os traballadores. O último de Galicia. Pero estou dicindo por qué. Estou dicindo por qué. Por eso, porque a técnica... É dicir, aquí enfermos que levaba todo ela, tiña todo ela. E a outra persona que estaba no seu departamento estaba de vacacións. Estaba de vacación. Claro, pero... Mire, eso chamase xestión, señor Medela. Vostede pensa que os veciños... Xestión, que xestión? Que llevou regular eu as enfermedades aos funcionarios? No, pero non digo eso. Pois claro, pero é unha xestión. Mire, se un... Nos tardamos pola funcionario... enfermedade da... Señor Medela, se un funcionario enferma... Señor Medela, señor Crespo, por favor, as preguntas que queira, pregunta e resposta. Dime o secretario. Vostede pensa que aos veciños se lles axuda índose facer unha foto cando hai un incendio ou contratando efectivos que encima ao Concello de Lalín non lle costan casi nada porque paga a práctica totalidade da Xunta? Nós, cando fomos hasta ali, fomos por mirar como iba o incendio. Facer a foto? Non por facer a foto. Facer a foto non, vale. Non por facer a foto. Non, mire, déxame foto. contestar a min a esta. Mire, vou dicer unha cousa. Fotos a ir cunha mangueiriña vestido de traxe a un incendio. Parecida a súa. Eso está moi ben. Eu, o que, si se me avisan que hai casas en risco e tal, o mínimo que pode facer o alcalde é estar ao dos veciños, vostede pode estar no balneario do Senado, se quere. Pero o mínimo que pode facer o alcalde é estar ao lado dos veciños. Dende logo, eu non teño un equipo para meterme ali a pagar, non é a miña labor, dende logo. Ahora, podía coller unha mangueiriña, pero dábame vergonza, claro. Eso fai o líder do seu partido. Señor, no, a moita honra. A moita honra. O líder do meu partido a moita honra. Sí, eu eso non me meto. Mire, mantén, señor Medela, que xa estou rematando. Non se preocupe que estou sendo benévolo. Estou moi tranquilo. Casquifixo. Estou moi tranquilo. Mantén que estaba consensuado... Como casquifixen? Como que casquifixen? Non, me refiero neste proceso, no outro. Casquifixen neste proceso? Home, porque vamos a ver, porque encima engañoume a min. Non engañei. Eu falei con vostede do jole contoume unha mentira. Non, acabo de dicir antes que estuve reunido con el, pero non era unha... Todo este proceso ven porque os vostede tomou o pelo no hall deste Concello. Non, home, non, que está equivocado. Vostede, máis, eu sabemos que sí. No, eu estou dicindo que non. Mira, é a palabra dos dous porque estábamos só os dous. Pero vostede dixo a min unha cousa que era mentira. No, que era verdad. Eu estou dicindo que era verdad, que eu falara con el. O que pasa é que foi nunha reunión. E logo o funcionario é tan tonto como para por dar unha nota de prensa dicindo que non consensuou con vostede. Porque a ten que dar, porque a ten que dar. Porque a ten que dar. Porque a ten que dar. Vostede quere porque a ten que dar, e usted sabe que a ten que dar. Porque a ten que dar. Home, claro, porque a ten que dar. Porque tuvo dúas chamadiñas despois. Pero mire, ese é ten a que dar. É un funcionario, mire, ese funcionario independente. Queira non queira, independente de que, home? Independente de que? E logo por que o chamaron despois? Ese funcionario... Por que o chamaron? Tan pronto saliu na prensa, por que o chamaron? Se independiente, excusaron o chamar, pero por que o chamaron? Ese funcionario estuvo no bipartito, que eu coñezo, estuvo no bipartito, estuvo despois connosco, é un funcionario independiente e fai a súa labor, e non lle gusta que lle tomen o pelo.
Non lle tomei nada A ao miña pelo. O que non lle gustaba é que salida. Aseguroume cando saleu na Non quería prensa, salir. eu chamei e dixo, mira, é mentira que eu pactara nada co señor Medela. E quedou así a cousa. Hasta dentro dun mes que volveu vostede a dicir o mismo, entón reventou. Claro, exacto. Perdón, Mantén vostede que señor estaba Medela, consensuado. señor Medela e señor Crespo. Señor Medela e señor Crespo, en vista de que por cuarta vez non me fan caso todo o que levo dicindo Quédanme dúas preguntas. Non, vou por rematada Quédanme dúas preguntas. Unha pregunta máis. Quédanme dúas. Unha máis. Mantén que estaba consensuado co Distrito Forestal o feito de non contratar ningunha brigada. Cal foi o motivo que obrigou a volver a mentir nun tema tan serio como as negociacións ca Brigada Forestal? Primeiro, invéntase a mentira. Perdón, a pregunta está clara. Señor Medela, a resposta, por favor. Mire, como lle dixen ao principio, o meu fallo foi, cando me reunín con el, que non fora unha reunión oficial. Esa foi o meu fallo. Me entende? Ese foi o meu fallo. Ese foi o meu fallo. O meu fallo, cando me reunín con el, foi que non fora unha reunión oficial. Ese foi o meu fallo. É mentir. Solo eso. Ese é o seu fallo. Sí, sí. Rematei, señor alcalde. Moitas gracias. Seguinte punto, por favor. Recórdelle unha cousa, señor alcalde, e é que nós en ano e medio nunca pedimos a dimisión de ningún membro do Executivo. Nunca. Nin a súa, con problemas graves que tuvo, nin a del. Por temas moito menores, ustedes pediron a nosa dimisión. Moitas veces. E un ano e medio ainda non pedín ninguna dimisión. Vostede faga outra que xa lla pido. É a segunda. Primeiro foi Luis Madriñán Crespo, e agora é esta. Faga outra. Advirto-llo para que non minta. Eu só lle pido que non minta. Só lle pido que non minta. Non mentín, Bueno, creo que non mentín. Perdón, señor Medela, se dá, vamos a ver, dá exactamente igual. Ten que entender que isto é xogo, señor Medela, ten que entender que isto é xogo político. Eles queren vender un tal e vostede ten que defenderse. Que máis dá que digan que é mentira cando o goberno sabe que non é mentira? Dá igual, é o mesmo, hombre, veña. Seguinte punto. Que pouco serios somos, joder. Deben pensar que son parvos, será posible. Ben, entendo que esta comparecencia vai ser no seguinte pleno. Eu quero motivala, evidentemente, non hai a non ser que queiran que contestemos xa en este pleno, que eu faría máis que encantado, e creo que a situación dos traballadores así o demandaría, pero entendo que queren no seguinte pleno, como xa anunciaron, pois eu respeto todo eso. Eu só quero decir que en este momento hai contratos, non o digo eu, o Día de Inspección de Traballo, Provincial de Traballo e Seguridade Social de Pontevedra, irregulares dende ano 90 en este Concello, contratos do ano 90, do ano 96, do ano 98, 2013, de 13 traballadores no patronato, diferentes datas, e 34 traballadores máis 4 interinos, 38 máis, e que a Inspección de Traballo di que todos estes anos se estivo facendo contratacións irregulares. Eu quero advertir ao Partido Popular, digo, para axudarlles na comparecencia cando fagan as preguntas. Xa comparecerá, non se preocupe que eu lle preguntar, claro. Claro, se me vai preguntar do que fixeron vostedes, non do que fixen eu. O sea que non se preocupe por eso. Por certo, tamén me gustaría que intervise ese día o abogado contratado polo Concello para que lles contesten aquelas dúbidas que poden ter. Eu quero lles recordar o que pasou con Pachi Vázquez en Carballiño. Quero lles recordar eso. E quero saber como se facían, porque aquí, non o digo eu, día... Hai un problema e unha diferencia sustancial. Pachi Vázquez tiña un informe en contra do secretario general. Eu digo yo que día a Inspección Provincial de Traballo, pero xa mo dirá, mire... Pero me deixa falar, por favor. A ver, non teñan... Cando comparece neste pleno ou no que ven? Pero estou motivando o porqué da comparecencia. Pero a comparecencia xa dixemos que nos parecía ben. Deixeme falar, por favor. Veña, non teña medo, home, que... Non se preocupe que xa lle dixen que non teño medo ningún. Pois se non ten medo, a usted ningún. Pero se non me ten que ter medo a min, é a circunstancia. A mí non me ten que terme ningún medo. Que eu non me quero levar mal con vostede, insisto. Isto é xogo político e, en este caso, é defensa dos dereitos dos traballadores deste Concello que están en unha situación moi complicada motivada pola xestión de gobernos anteriores. Eu insisto que estamos realmente preocupados polo custe que pode ter para este Concello a regularización dos traballadores entre 60 e 100.000 euros, por cousas que nos din aquí a Inspección Provincial, non ningún político, os técnicos. Non se identifica con precisión e claridade a obra a servir de realizar, non se sabe o objeto inicial del contrato, contratos por obra que non están xustificados, etcétera, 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 etcétera.
dende ano 90, aquí. Debatiremoslo con gustiño e quentiño o pleno que ven. Non ten por que ser quentiño, nós o que Sí, queremos... sí, nós non o que- se preocupe. Sí, non, mire, é que teño sempre contar estas historias, porque sempre me di isto, vais a enterar, é como o portavoz de Saddam vais a Hussein... enterar, non. É vostede igual que o portavoz de Saddam Hussein na guerra de Irak, cando dicía, esta noite sobre Bagdad haberá un inferno contra os americanos e tal, logo nunca pasaba nada. Pero vostede fai exactamente igual que o Como portavoz de queira, Saddam Hussein. mira, non me tomo Exactamente pelo, o mesmo. non me tomo Sí. pelo. É un personaxe en termos políticos Tes razón, curioso. Peña, tes Entón, eu estoulle lendo o que di a Inspección de Traballo. En este goberno estamos seriamente preocupados. Mañán empezará a mesa cos sindicatos, precisamente sentarémonos porque o que queremos é ordenar o que outros deixaron absolutamente desordenado. Desordenado, irregular, dito pola Inspección de Traballo. Non o di o alcalde, nin o di o concelleiro de emprego, nin ningún político, di a Inspección de Traballo. Coa que sabe que estivemos reunidos intentando negociar, non nos saliu ben, é certo, non nos saliu ben, pero este é un tema peligroso para traballadores de Concello, peligroso, porque aquí entraron como entraron, verdad, señor Crespo? Entraron como entraron algúns, non sei Vostede quere que debatamos hoxe, mire, Digo, está vostede prostituindo unha comparecencia, faga como queira. Bueno, pues veña, Vostede dixémoslle que comparecía no deixámolo para a pleno. seguinte, veña, deixámolo, no, xa quere rematei, comparecer ahora. xa rematei. Unha vez máis, ese é o número que nos quero tomar o Quero pelo. decir Vale, que a ver vale. se aparecen decretos polos que entraron traballadores en este concello, a ver se aparecen. E que espero que non pase la lin de corazón, e digo absolutamente sincero, o que pasou no Carballiño, espero que non pase. Eu espero que a seguinte este goberno lle veño o sentido común. Bueno, votamos a favor da comparecencia no próximo pleno. Votos a favor? Non? Esa pregunta. Bueno, queren intervir. Sí, señor Cruz, adiante. Estabas votando, vale. Perdón. Señor Crespo, non sei se quere dicir algo a este respecto. Ou votamos? Raquel. Bos A días. nosa portavoz neste punto é Raquel. Bos días. É que despois da súa exposición, simplemente nas comisións informativas xa dixemos que non nos opoñíamos a comparecencia e simplemente que ten que ser para o seguinte pleno. Moi ben. Nada máis. Moitas gracias pola súa intervención. Entón, votos a favor de comparecer no próximo pleno? 11. Votos en contra? Abstencións? Abstéñense da comparecencia do tema este. Curioso isto. Dixémoslo na comisión informativa. Vale, que como non vou ás comisións informativas. Usted ven cando lle convén. Sí, en esta non había nada que non me convise para ir, pero bueno. Vale. É que eu intento traballar bastante, teño que estar en outros sitios tamén. Nós non. Vostede ten máis tempo libre. Polo menos demostres. É certo. Seguinte tema, veña. É certo que teño máis tempo que vostede, cando era alcalde non. Claro. É certo, eso non lle nego. Veña. Pero para o aire non miro, eso xa o sabe. Veña. Moción do Grupo de Goberno para solicitar a Consellería de Industria a revisión da autorización da empresa promotora da liña de alta tensión en Víctor Alí e a Consellería de Medio Ambiente a revisión da declaración de impacto ambiental. Señor Teniente Alcalde. Ben, a vista de que no anterior pleno, pois tristemente, nos aprobou a solicitude de declaración do ENIR de Casas Vellas, en vista de que a fraga segue amenazada moito máis a día de hoxe, en vista desa negativa de outros concelleiros a apoiar, este grupo de goberno, a instancias tamén de algunha asociación ecoloxista que presentou un escrito neste concello, como foi Petón do Lobo, onde facía unha serie de suizos e de propostas, decidimos presentar esta moción a este pleno, buscando unha vez máis todas as posibilidades que temos na nosa man de parar a desfeita na fraga de Casas Vellas. É dicir, hai diferentes opcións, nós creemos que o ENIL é unha das ideas básicas para facelo, pero a limitación que se están poñendo desde outros grupos está dificultando que se poida seguir loitando por salvar Casas Vellas. Neste caso, buscamos con esta moción pois seguir esa iniciativa de Petón do Lobo, principalmente pois na parte no que se decide da declaración de impacto ambiental, non tanto na revocación da licencia, que tamén o pide Petón do Lobo, porque, bueno, pois a revocación da licencia está a su judice, é dicir, temos un contencioso con Fenosa, terá vista o próximo mes de novembro, e aí pois verase pois se é preceptivo ou non que o Concello de Lalín lle outorgue
esa licencia a Unión Fenosa para a LAT do Irixo. Realmente, eu creo que a responsabilidade previa de algúns dos presentes, da maioría dos presentes, salvo o grupo de goberno, fai que teñamos que reclamar isto a Fenosa, é dicir, non querer o ENIL, non querer a solicitude de ENIL, pois nos levanos a isto. Realmente, eu quero lembrar que un ENIL, quero lembralo, un ENIL non é nin parque natural, nin nada que se lle pareza. O ENIL é un espacio natural de interese local, onde nós solicitamos a Xunta de Galicia, en base a un estudio, que se declare o ENIL. O plan de conservación non hai que presentalo. De feito, ten que ser a Xunta de Galicia a que nos inste a nós a presentar un plan de conservación. Porque hai moita equivocación, cousas, pois, curiosas, non? E realmente, bueno, pois, isto foi un proceso tedioso, todo o que ten relativo a LAT é un proceso tedioso, que empeza no ano 2007, cando se pide, pois, Unión Fenosa de Distribución, pois, quere que se faga LAT Irixo Lalín. O expediente séguese a súa tramitación administrativa na Xunta de Galicia, en Industria, pero, desde logo, pois, o que é certo é que, a pesar de que había alegacións, e vostedes coñecían as alegacións, os que eran antes goberno, coñecían as alegacións nas que se advertía de que se dañaba unha paisaxe de singulares características para Lalín, a pesar de coñecer eso, non é hasta o ano 2014 no que unha moción da oposición, concretamente do Grupo Socialista, pide que se cambie o trazado da LAT a atravesar Casas Vellas e se leve o seu soterramento pola Nacional 525. Aí, pois, por exemplo, o señor Crespo Iglesias amosouse contrario á solución proposta por varios motivos. E unha era, precisamente, que decía do retraso. Evidentemente, todo o proceso posterior retrasa ainda máis a LAT, eso está claro. Falaba do retraso e, desde logo, pois, tiña un argumentario ben curioso o señor Crespo, que apareceu por aquí por o Concello, no que decía que, bueno, que viña a dicir que, bueno, que Casas Vellas non tiña moita importancia natural e que, ademais, que era unha franxa de 15 metros de ancho, de media, por 500 metros de longo, que eso non tiña moita importancia. Este era un argumentario que estaba aquí neste Concello. No, está un argumentario. Argumentario para Crespo, chámase o... Non, vostede dicía o mesmo no pleno anterior, no pleno de marzo de 2014, marzo ou abril. Sí, pero aquí todos escoitaron o que vostede dicía. Ben, logo, xa, 94 de novembro de 2014, saco o asunto, digamos, na rúa, porque, bueno, tardouse en lavar a rúa, foi no mes de setembro do ano 2014, cando, digamos, o asunto colleu rúa, por así dicilo, foi cando os grupos da oposición presentan unha moción consulta, para que se vaya a declaración de NIL, é dicir, para que se estudie a posibilidade de declaración de NIL. Apróbase, é dicir, xa naquel momento, vostedes veronlle as orellas ao lobo e entonces decidiron, bueno, pois, ir virando o seu posicionamento. Un posicionamento que, digamos, amagaban con virar, pero nunca acabaron virando de todo, polo que se veu no pleno posterior. Realmente, todas o que se pide nesta moción está perfectamente argumentado, que vostedes coñecen, por informes do Consello da Cultura e tamén polas declaracións e por diferentes informes do Valedor do Pobo, onde insta as consellerías a que se tomen medidas. E no último informe presentado hai pouco, no mes de setembro, se volve a instar as consellerías para que se tomen medidas para o soterramento e desplazamento da liña de alta tensión. Non decimos nós, o dio Valedor do Pobo, e incluso as consellerías, e faise constar no informe, están de acordo en que realmente se deberían tomar esas medidas. No mesmo informe do Consello da Cultura di que vulnera esa directiva de hábitats. Di algo increíble, que non aparece na declaración de impacto ambiental, que pois ali non había castaños, que non había castiñeiros. A castaña xátiva que non estaba. E iso pon na declaración de impacto ambiental. Por eso queremos ir contra a declaración de impacto ambiental, porque non reflicte para nada o que hai ali en Casas Vellas. E tamén se vulnera a directiva de avaliación ambiental no seu artigo 3. Por lo tanto, queremos que
está máis que argumentada esta moción, pero que incluso aquí, revisando diferente argumentación, falando da declaración de impacto ambiental, poñendo o informe do Consello de Cultura Galega que enviou especialistas, ven dicir que na declaración de impacto ambiental non aparecen ríos de pisos de planicie montano con vegetación de ranunculión. No Consello da Cultura Galega, sí. No Consello da Cultura Galega pon que hai carballeiras galaico-portuguesas con quercus robe e quercus pirenaico. Curiosamente, na declaración de impacto ambiental, di que non. Quen vai a Casas Vellas ve perfectamente ali carballos. Di que non hai, como xa advertín, bosques de castaña sátiva. O Consello da Cultura Galega di que si os hai. En cambio, a declaración de impacto ambiental di que non os hai. Evidentemente, na solicitude de declaración de ENIL, verificado tamén por a bióloga en informe previo, que todos certificaban que había castaña sátiva. A declaración de impacto ambiental non. É dicir, realmente que miraron. Incluso fala de rochedos silíceos con vegetación pionera de Sedo Sclerantium, que no Consello de Cultura Galega di que si hai, que é algo que hai que proteger, en cambio na declaración de impacto ambiental di que non hai. Por tanto, nos estimamos que esa declaración de impacto ambiental e todo o que colevou posteriormente na autorización da LAT é un proceso viciado desde o inicio. A nós gustaríanos máis seguir a liña que tiñamos prevista, que era, vamos a unha solicitude de NIL e aprobamos esa solicitude de NIL e logo que se tramite na Xunta de Galicia, porque hai que lembrar novamente que o Concello de Lalín, nin ningún Concello de Galicia, tramita a declaración de NIL. As declaracións de NILes tramítana a Xunta de Galicia e o plan de conservación tramita a Xunta de Galicia. Insta ao Concello que faga un plan de conservación e en 2 anos posteriormente a declaración de NIL, é cando hai que elaborar un plan de conservación, de acordo, evidentemente, cos veciños e veciñas da zona. Por tanto, nos creemos que, xa digo, non vamos contra a licencia, como tamén pedía Petono Lobo, porque é un asunto que está en vías judiciais, está nun contencioso administrativo que se resolverá, ou que por lo menos ten vista, para o vindeiro mes de novembro, pero creemos que é o momento tamén de tomar outras medidas, porque desde logo por este goberno non vai quedar que eso se tale, é dicir, non imos permitilo e tomaremos as medidas oportunas. Espero que o grado de responsabilidade sexa igual para todos, porque eu escoitei neste último mes, desde a non apoiar os grupos da oposición a solicitude de NIL, escoitei no último mes que se o Concello de Lalín, é dicir, por parte de xente da oposición, que se o Concello de Lalín tiña que pagarlle a Unión Fenosa o soterramento da liña para desviar, é dicir, e ainda por riba que nos queren talar os castaños, nos, os carballos, nos temos que desviar a liña e pagarlles a eles a liña. Eso é unha auténtica barbaridade que non imos permitir, porque esa non é ir en contra. Saco de diferentes declaracións. Eu non dixen que foran súas. Vale. Saco de diferentes declaracións. Polo tanto, creo que é o momento. Non, eu sei que vostede, neso coincido con vostede, a Fenosa, darlle cartos, non. Neso coincidimos, seguro. Polo menos os que non sean de consumo eléctrico. Pero, desde logo, non nos parece de recibo, ainda por riba, pois, gravar aos veciños de Lalín con soterrar unha liña eléctrica. Iso é unha auténtica barbaridade. O que ten é que a liña eléctrica, a Xunta de Galicia, neste caso, que é a responsable da autorización, velar polos intereses de veciños e veciñas de Lalín e, sobre todo, polo medio natural, que é de todos e de todas. Non é só dos lalinenses, ademais. O medio natural é de todos e de todas. De todos e de todas que son cidadáns, de todos e de todos os humanos que están na terra. E canto máis o defendamos, inda que sean parcelas pequenas, mellores resultados teremos no noso porvir. Por tanto, xa non é só unha cuestión de defender Casas Vellas, sino unha cuestión de defender o noso medio natural como un principio elemental na política. E neso estamos comprometidos neste goberno. Señor Cruz. Alégrome que se empecen a dar estes pasos en Catasós. Sobre todo, esta moción vou a aprobar porque creo que hai un cambio de concepto, un cambio de tendencia dentro da forma de traballar este tema, e sí que se botaban en falta moitas cousas. Parecen máis dúas mocións, unhas boas mocións, porque poden esclarecer moito o tema.
E creo que aínda se poden pedir algunhas cousas máis nas mocións. Eu, chegado o momento na segunda exposición, vou pedir unha pequena emenda da moción e quero tamén falar de cousas como se a competencia da licencia é supramunicipal ou non é supramunicipal, e temos que esclarecer certas cousas, que creo que é o momento de poñer a traballar os técnicos e que eles sexan quen se pronuncien. Outra das cousas que tamén quero deixar nesta primeira intervención dito é que visto que se me denega poder consultar información e, bueno, certas cousas que se falan por aí, si que ao mellor sería reiterativo, pero tamén poderíamos aínda acotar, pois volvendo a pedir ese informe a patrimonio, non? Un informe que está dado e que eu estuve consultando con asesores. Perdón, é unha cousa que non entendi, que se lle denega a información. Si vostede pensa que eu podo estar en horario laboral no Concello, xa yo dixen cando formaba parte do goberno, digo agora, eu teño que atender o meu. Vostede sabe que polas tardes non hai funcionarios, non van vir para solo para abrir vostede. Perdón, e ten días que ven pola mañá, os días que presentas mocións, os días do pleno. Eu traballo. Eu non cobro 60.000 euros do Concello para estar ás horas que están vostedes aquí. Non me entende, eu non cobro tampouco 60.000 euros. Digo, o gallá, unha cousa, ten os días dos plenos, os días que ven as comisións que hai aquí, os días da Xunta de Goberno. Todos eses días pode consultar a información que queira. Sabe que a damos en tempo récord e sen funcionario diante está a súa disposición. Agradezo o seu ton e creo que non hai que ter medo a nada, a consultar ningún expediente ni nada, porque dixémoslle que non a consultar algo, non. Claro, pero podería dar un pequeno paso, que xa non é pedir cartos, por deixeme. Dígolle que sí, pero mire, veña polas tardes os días que hai Xunta de Goberno, veña os días que hai comisións, os días que hai plenos, todos eses días que non lle afecten o horario laboral pode consultar e deixeme rematar, sen ningún tipo de funcionario diante ou policía como se facía antes, en a semana seguinte todo o que vostede necesite. Eu voulle pedir que se me poña en tempo e forma a poder visitar os expedientes tal e como se visitaron toda a vida ás tardes e poder dispoñer non vamos discutir, por favor, Rafael. É que polas tardes está fechado o Concello. Xa estou canso de discutir con vostede. A ver, que ao mellor que eu digolle, déixeme falar. Tanto lle costa pagar un complemento de productividade a un funcionario para poder vir visitar como se fixo durante moitísimos anos neste Concello. Tanto lle costa. Por que se me denega a poder facer unha fotocopia no Concello dunha simple moción que traigo por urgencia? Que teño que ir hoxe. A moción de urgencia que traigo hoxe ten que saber o povo de Lalín que tuvo que ir fotocopiar a unha librería de Lalín. Oiga, isto non é serio, Bueno, limítese a falar da moción, señor alcalde. Limítese a falar da moción. Entonces, non lle estou dando a palabra. Déixeme. Pero non nos vamos a cabrear sempre, home. Déixeme dirixir, quere que lle chame a orden por segunda vez? Déixeme dirixir. A mí non me chamou, Si, unha vez xa lle chamei. Oxe. Si, non se entera, pero si. Dígolle, señor Cruz, vostede ten os días seguintes a que solicite toda a información que precise e estamos dispostos a que consensuar con vostede datas nas que vostede regularmente ven polas mañás para que acceda esa información sin policía adiante e sin funcionarios, como se facía antes. Bueno, eso xa é un paso. Digo, pero a terceira vez que yo digo que adaptámonos. Déixeme falar. Hombre, cale un pouco. Non se cabre. É que de verdad, que non se cabre. Pero teña un pouco. A mellor estou nesta posición porque se cabreou moitas veces. Señor Cruz, chamolle a orden por segunda vez. A terceira vez, por favor, señor secretario, dígalle que pasa en caso de unha terceira chamada a orde. Bueno, quedaría expulsado. Segunda vez. En este pleno non me penso cortar a hora de expulsalo, que o teña claro, se o merece. Dígolle que lle facilitamos, igual que estamos facendo co Partido Popular, en tempo récord, sen funcionario diante, calquera información que precise, sempre e cando haxa personal na casa. E hai días nos que tamén hai polas tardes, como son os días de Xunta de Goberno, como son os días de comisións, etc. Ese días, sen ningún problema, acceda a información que precise. Pois moitas gracias, xa é un paso, hombre. E ten dúas chamadas a orden. Advírtolle que en este pleno, perdoneille no anterior, en este non me vou cortar en expulsalo, non? Que o teña ben claro e que quede reflexado en acta, que yo estou dicindo por terceira vez. De acordo? Moi ben.
Pois seguimos ca moción e digo que vou intentar introducir unha emenda e que sí que estou de acordo coa moción, pareceme unha moción moi correcta e que é un momento de poñer a traballar os funcionarios do Concello, cousa que ao millor hasta agora non estuveron traballando ou sean do Concello ou de outras administracións. E entón, seguiremos pedindo cousas a ver se vos parecen ben ou non vos parecen ben. Pois eu, en este caso, quero defender os funcionarios do Concello, que creo que están á altura do seu traballo, non teño a máis mínima dúbida, e creo que vostede vai bastante injusto cos funcionarios, e que seguramente o seu nivel de descoñecemento do que fan todos os días, como fan, as horas que votan e o esforzo que fan, é a demostración palpable de que como vostede nin pasa por aquí, está ali en Ourense moi ben, ou en bicicleta, ou donde queira na súa vida privada, que en eso non me meto. Estás igual bicicletas, Digo que seguramente polo seu absoluto descoñecemento estalle faltando respeto ao traballo de funcionarios públicos, o cal eu, como alcalde, non comparto en absoluto, e como xefe de personal desta casa. Señor Crespo, adiante. Perdón, bueno, pois, como é o portavoz, por iso lle decía, adiante, José Antonio. Bos días a todos. Ben, na exposición de motivos que fixo vostede, a verdade é que foi unha pena que non tiveramos a acta do pleno pasado. José Antonio, non a teño eu tampouco, xa xogamos en igualdade neso. Saliu varias veces, pero eu a primeira vez tamén que viño a un pleno sin ter a acta anterior. Para nós era importante, porque na exposición de motivos que vostede fixo, e incluso no que está aquí escrito, é certo que o Partido Popular rexeitou a solicitude do Enil de Casas Vellas no pleno pasado, pero tamén é certo que vostedes rechazaron unha proposta que se lles puxo encima da mesa sin ningún tipo de intención de facer do ecoloxismo unha bandeira política, nada máis, así de claro. Nós, sobre este tema, a nosa postura é clara. Como despois hai unha moción, para non ser repetitivo, o Enil podía estar aprobado en este pleno se vostedes aceptaran a proposta. Agora vostedes consideran, na parte última da exposición, do que nos acaba de dicir de que é necesario facer ese tipo de revisións, nós estamos de acordo. Nada máis, así de claro. Vale, non sei se é un segundo turno ou... Sí, non. O segundo, primeiro, agradecer ese acordo, lamentar o non acordo previo, porque os condicionantes, logo falaredes na seguinte moción, que non defenderei eu, pero que non tiñades, eu creo que, argumentos para aqueles condicionantes. Pero está claro que... Nico, perdona un momento, non interviño máis. Hai un condicionante claro, é o primeiro Enil de Galicia con propiedade privada. Non, eso non é certo, hai outro máis. E hai 26 hectáreas con propietarios, con propiedade hai outro privada. Máis. Gran parte desas hectáreas son do sistema de protección de ríos. Non vamos repetir o mismo. Non vamos volver a repetir o mismo. Todo o mundo sabe o que votastes. A propiedade privada e o interés público vamos tratar de equilibralo, nada máis. Bueno, pero eu volvo a dicir, José Antonio, ti sabes que a calificación urbanística de Casas Vellas é un solo rústico de protección forestal. Vale, decir que xa coa calificación urbanística que ten, ali non se pode facer o que un queira. Sabémolo todos, verdad? E a limitación que pode engadir un Enil sobre a protección forestal é mínima. É mínima. Entón, botar sombras sobre que un Enil vai ser que non se pode facer nada ali é que realmente, de entrada nun solo de protección forestal, xa non se pode facer gran medida o que se prevé, é dicir... Pero non o fixemos, Nicolás, non digas eso, que non o fixemos. Nós votamos en contra, pero non votamos sombras sobre nada. O que se pode facer, decir aos veciños... Que hai que decir aos veciños? Que os veciños xa deben saber que é a lei e todos debemos saber que é a lei. Pero mira, iba a deixar para a seguinte intervención. Mira, tú dixo o que se pode facer. Se non se limitan os usos, ou se a limitación é mínima,
Vos decídello, nada No, máis. é que É dicir, é que é con que esa creo, José Antonio, que- con eso tú tes o apoio do Partido Popular de Lalín. E Eu tíñalo creo que- xa neste pleno. Eu creo que está cerrado, pois, se queren na seguinte moción, levamos a solicitud de declaración de NIL. É dicir, o que quero dicir é que os veciños de Casas Bellas e os propietarios falose con todos. Aquí non tedes botar, digamos, escuridade sobre eso. Falose con todos. De feito, eu retovos a decir quen é o propietario vivo, vale? É dicir, cos mortos ainda non temos a capacidade, pero quen é o propietario vivo co que non se falou e non se lle explicou. Ahora, sempre haberá xente a favor e xente en contra de determinadas medidas, eso está claro. Pero aí onde entran as administracións a preservar o interese xeral, que digo que ninguén engane, eu sei que vos non estás facendo, pero que ninguén engane os veciños dicindo, bueno, que aquí podías facer unha casa. Non, non se podía facer unha casa, non se poden talar os casiñeros e eses carballos, aínda que non houbera enil. Ali podese facer, con moito, algún galpón ligado a unha explotación agrícola. Nada máis. Nin se pode talar a masa forestal, así como así. Por lo tanto, é un solo rústico de protección forestal que ten esa cualificación. O ENIL que nos fai danos unha figura recoñecida pola Xunta de Galicia para protexer máis e que nos sirva de elemento de defensa. Igual que estamos facendo agora. Estamos tratando de buscar elementos de defensa que paren a agresión da liña eléctrica. Eu estou convencido que temos que estar no fondo de acordo, porque senón non o entendo. Ahora que nunca estarei de acordo é pagarlle a Fenosa porque hai que enterrar a liña, non? Pero bueno, eu, se mantemos este acordo, xa é un paso adiante. Espero que sea así. Supoño que a reflexión deste último mes pois veu ben para que pois, certas posicións non se vexan tan radicais. Espero que así sexa, porque tamén o tempo se nos agota. Non podemos estar discutindo continuamente desto. É dicir, mañán Unión Fenosa ou a que fai os traballos de Unión Fenosa entra ali e tala e nós pouco podemos facer. E isto é así, sabémolo todos. Entonces esa daga é para todos, porque estamos no goberno e para a oposición, pero creo que no goberno a iniciativa está máis que clara. É o momento de mostrar que por parte da oposición hai esa iniciativa tamén. E o voso turno, o noso xa está cumprido. Señor Cruz. Pois a miña enmenda que quero plantexar para esta moción é tamén a maiores facer un punto a maiores no que se requira as concellerías mencionadas nos acordos que fala a moción, informe que acredite que a declaración de NIL posterior ao inicio de solicitude de licencia de Fenosa é quen de parar as obras. Ese é o que eu querería levar a debate e intentar meter aquí e que empece un pouco a postularse. Juan, eso xa cho contestou agora, si queres. Vale, No, si pero tes esa dúbida. queres informe. Sí, non, pero o informe pode ver. Entende que non podo falar moito máis. Todos que estamos aquí, polo menos coñecemos o que é unha declaración de NIL, e o señor Crespo sabe perfectamente, a declaración de NIL por sí mesma non para a tramitación anterior. Todos o sabemos. Non para a tramitación anterior. Eso xa, se esa era a consulta, xa cho digo eu. Non a para. Que pasa? Que dotámonos de máis argumentos para parala. De feito, esa foi no acordo inicial que se levou a cabo naquela moción. Esa moción está para todos, é dicir, que podía ter consultado, que está nas actas de plenos anteriores, o que era dotarnos dun argumento máis, dunha figura máis que proteger a fraga. Está claro que eso non limita, a súa declaración por sí mesma non limita. Simplemente eso. Si queres metemos a moción, pero eu creo que está contestado, non? É dicir, se queres meter, pero que non sei a emenda, cal é a emenda exactamente, para que o secretario tome nota. Pero eso é unha pregunta, non é unha emenda. Sí, a moratoria. Un informe técnico, entendo, non? Requerir as consellerías mencionadas, pero tamén a Secretaría do Concello. Consellerías ou concellerías? Perdón, solo por... Consellerías. Vale. A Xunta de Galicia, vale, perfecto. Vale, eu creo que queda aceptada esa emenda. Sin problema. Señores do PP, xa non decían nada máis, dixeron, non? Procedemos á votación, entón. Vale.
Se non aceptamos... Vale, vale. Porque que cambia eso? Se está aceptada, que cambia o seu sentido de voto, digo? Xa. Son as cousas curiosas. É retórica. A min pareceme subconsciente, mira por onde. Procedemos á votación. Votos a favor da moción con a emenda? Pincho. Pero non te vi, perdón. Sí. Perdón, non te vi. Bueno, pero unanimidade, vale. O que é o subconsciente, Isto son cousas... Veña, seguinte moción. Se fose concellería en lugar de consellería tamén a teríamos aceptada, que quede claro. Moción do Grupo de Goberno de condena ao transfuguismo en solidaridade co Partido Popular na súa petición de dimisión a senadora Rosa Barberá. Ten a palabra Tomás Vilariño. Nesta moción queríamos facer unhas emendas e deixar únicamente os puntos 1, 4 e 5 reformular un pouco que é a exposición de motivos, que vou ler 1, 4 e 5. Na exposición de motivos queríamos deixalo desta outra maneira, que sería: o transfuguismo é o termo empregado cando alguén abandona a agrupación política pola que foi electo e únese a outra ou fai imposible a maioría do goberno dunha entidade. Esta realidade reflexa o limitado ou nulo nexo de algúns políticos coa cidadanía, xa que non lles importan as decisións do electorado. Nos últimos plenos estamos asistindo a un secuestro da vontade do pobo tras a marcha do goberno do edil Juan José Cruz García. O membro da corporación que, por razóns que aínda non foi quen de explicar de maneira convincente e coherente, decidiu abandonar a disciplina do grupo polo cal foi elixido nunhas eleccións democráticas e converterse en concelleiro non adscrito, posición dende a que pretende chantaxear políticamente ao lexítimo goberno de Lalín. Por todo o anterior exposto, o Grupo de Goberno proponlle ao Pleno da Corporación Municipal de Lalín a adopción dos seguintes acordos. E nos acordos serían os puntos que xa estaban aí, 1, 4 e 5, que leo agora rapidamente. Primer punto: manifestar de forma explícita máis rotunda repulsa e condea do Pleno do Concello de Lalín a calquera acto de transfuguismo pola adulteración da bondade democrática dos cidadáns que este tipo de comportamentos, que supón este tipo de comportamentos. Exixirlle ao concelleiro Juan José Cruz García, que foi elixido e tomou posesión como concelleiro do Grupo Político de Compromiso por Lalín, que renuncia a súa acta de concelleiro para salvagardar a dignidade da representación das e dos lalinenses. E o tercer punto, reclamar ao respecto de formacións políticas que non dean a cubillo nin sustenten este tipo de actitude, rexeitando todas as iniciativas que presenta o concelleiro Juan José Cruz García. Moi ben, señor Cruz, se ten a palabra. Voume dirixir ao amigo de Pablo Crespo e voume dirixir tamén ao amigo da trama que sea, pero voume dirixir ao brazo dereito de teu pai. Señor Juan José Cruz, queda vostede expulsado do Pleno do Concello de Lalín. Por favor, se tan amable, abandone a sala. Señor xefe da Policía, acompáñeo á porta, se tan amable. Gracias. Quero aclarar para que conste en acta que é unha terceira chamada á orde e, polo tanto, queda expulsado por ese motivo. Moitas gracias. Seguimos o pleno, non? Estou esperando que se retire, despois, con toda a normalidade, continuamos o pleno, de acordo?
podes. Adiante, señor. Adiante. Non os podemos presentar, vos votado que Non queirades. poden presentar moción de urxencia que isto é un pleno Ben, extraordinario. este circo, isto que está ocorrendo aquí é un circo propiciado polo grupo de goberno. Perdón, unha cousa solo, señor Crespo. Sí, quéreme votar a min tamén, non? Non lle quero meter, non Sí. lle, escoíteme. Mire, escoíteme, por favor. Non lle quero meter en isto. Vostede veu as formas ás que se referiu a xente do seu partido, non do meu, do seu partido, e utilizado. Pídolle, polo menos, cada un que, de acordo, porque que eu saiba, Pablo Crespo e meu pai, como dixo el, do meu partido non eran, quede claro, vale? Ben, E creo que está máis que justificada a expulsión en este caso, o sea que... ben, vale. mire, eu creo que vostede conduce este pleno dunha maneira desacertada, vostede saberá polo que, ten todo o dereito do mundo, e ten toda a legitimidade do mundo, pero non ten a razón. Vostedes teñen un problema e convirten este pleno nun circo. E isto o que orixina é complicar todo aínda máis, porque, mire, vostede no ánimo de meterlle un dedo nun ollo ao concelleiro que se lles marchou do seu grupo, fa unha moción donde insultan por igual, aunque veña ahora Tomás remendando, non ten remendo, fa unha moción, pensárano antes, fa unha moción donde insulten por igual ao PP e máis a él. Cal é o insulto? Pódenos decir cal é o Hombre, insulto? pois mire, facer solo o título da moción, decir, moción de condena ao transfugismo en solidaridade co PP na súa petición de dimisión ao senador Rita Barberá é tomarnos o pelo. Ou considero que é tomarnos o pelo. Cal é o insulto? Cal é o insulto? As miñas entendedoras Aparte, perdón, aparte está retirado todo eso, solo nos centramos nos puntos 4 e 5. Pero mire, a min non me gustan as jaimitadas. Vostedes, eu pedinlles na comisión informativa, que retiraran a moción. Se vostedes queren facer outra moción, fágana. Pero non remenden esta, porque non estamos de acordo. É dicir, ustedes meten no mesmo saco un tema que ten unha senadora, que é moita preocupación deste Concello, debe ser. Que está retirado eso das senadoras. Pero está retirado, pero non. Eu pedín que se retirara na comisión informativa e que se trouxera outra moción. Sabe que hai 2 días que lle dixen... Por lo tanto, mire... Perdón, sabe que hai 2 días que lle dixen que retirábamos eso. Sabe que yo dixen. Mire... O sea, que o sabe de sobra. Mire, vostede convoca, pero por que nos toma por imbéciles, por favor? Si xa un pouco serio. É dicir, convoca as comisións informativas e non me di nada. E desde que está na comisión informativa, eu agarro e digolle, retiren esta moción e traigan de outra maneira. Traigan outra moción. Perdón. Si, cada máis é que ven no pleno. Convocan o pleno, acabar a comisión informativa, a mesma moción. E agora aquí no pleno, e vostede, díxome, ao día seguinte das comisións, que estaban dispostos a retirar o de Barberá, e xa dixen que non. Dicir, mire, fagan ustedes unha moción, traen ao seguinte pleno e poñenla como queiran, pero retiren esta moción porque vostedes están mezclando aquí papas con verzas. Eu, desde logo, a verdade... Perdón, en vista do que pasou e tal, eu creo que o xusto é que se no seguinte pleno o concelleiro que respetando as formas querese defender desta moción e como non está, eu pido aos compañeros retirala e no seguinte pleno, estando el presente en condicións que se poida defender, lóxicamente, facela. Eu creo que retiramos a moción, de acordo? Creo que é xusto que se poida defender, sempre dentro do respeto. Sí, pero, señor alcalde, vostede considera comigo que propiciou a situación, vostede quería botalo fora, e botou-no fora. Non se dá conta que nos podemos pedir un pleno extraordinario. Eu sei que a vostede lle dá igual que insulten a meu pai. Sei que lle dá igual. Isto está demostrando moitas veces. Que me dá igual o qué? Que insulten a meu pai, que lle falten o respeto. Pero, por favor... Aparte, non falando en termos... Encima querenme meter... Pero se eu pronunciei algo sobre eso. Perdón, Nico, por favor. Non falando en termos o conselleiro ou político de tal partido, teu pai. Isto é o pleno do Concello. Pero vamos a ver, mire. Perdón, é o pleno do Concello de Lalín. Polo tanto, eu non me pronunciei. Deixeme rematar. Se nos coñecemos de sobra. Pero eu non me pronunciei. Pero estou me pronunciando eu, dicindo... En nombre meu, o sea, dicindo que eu penso. Estou me pronunciando eu, en este momento, dicindo que... Vaya demócrata. Bueno, e dalle. Pero vamos a ver, eu non me pronunciei. Eu non dixen... Señor Crespo, non ten a palabra, por favor, vale? Bóteme fora tamén. Non lle quero votar. A vostede non vai votar fora nunca, hombre, xa o sabe. Porque vostede pode estar en contra de tal, pero non falta o respeto, vale? Estas son cousas diferentes. O que lle quero decir, retiramos a moción porque queremos que o xusto é que no... Manolo, por favor, veña. Que o xusto é que no próximo pleno o concelleiro se poida defender. Se non está adiante, non me parece lógico seguir con moción adiante e os meus compañeiros entendo que están de acordo, vale? Retiramos a moción, pasamos ao seguinte punto, de acordo? Xa excusou vir aquí, que é o que pedín a unha comisión informativa, precisamente. E dalle. Eu, cando lle alcumei, don R que R era por algo, de verdad.
a palabra a concelleira de Medio Ambiente. Bos días. Bueno, esta moción, a verdad que é un pouco incrible, non? Porque temos que ver que o partido que estuvo gobernando 25... Diríxase a Antonio Rodríguez que foi quen a estudiou e quen a vai defender. Vale, Se lle dá igual, eu digo porque... Sí, perfectamente. O mellor gustalle máis vostede. Veña, Vamos a ver, como político, quero decir. simplemente era unha cuestión que como estaba levando usted, pero de respeto. Bos días, señor Rodríguez. É que temos un partido que estuvo gobernando 25 anos, que traballou con moitísimas empresas, e que en menos de 4 meses que leva esta empresa, pois se pida que se abra un expediente informativo. Mire, aquí teño un informe técnico municipal onde me di que a empresa está a cumplir co pliego. Eu supoño que usted pudo ver o pliego. Ai, perdón, sí, é que... Señor Rodríguez, ten vostede toda a razón. Perdón, Sabe que pasa? Que Celia de falar pouco e para unha vez que se lanza, pois... Sí, ten vostede toda a razón, ten a palabra. Sí, perdón, ten toda a razón. Como cheguei tarde, pensei que... Bueno, Antonio, estiveches ben aí, a verdade. Veña, adiante. Moción ben dada porque... Perdón. Ben dada, non debería vir, pero eu creo que ben dada porque a empresa realmente non está cumprindo co pliego de condicións. Hai que recordar que con 2 meses e medio despois de terminar o contrato a empresa que estaba prestando os servicios, que era unha UTE, con 2 empresas de la LIN, Plantadeza e Xardindeza, adxudicouse a unha empresa de fora de la LIN o concurso. Eu creo que tardar 2 meses e medio despois de haber rematado o plazo que ela tiña, pois creo que demostra que moi boa xestión aí non houve por parte do grupo de goberno. Sentimos que algunhas empresas de la LIN non puderan presentarse ao concurso e incluso aquela que se presentou pois tuvo que presentar un recurso de reposición contra o pliego e que foi rexeitado pola Xunta de Goberno Local o 23 de maio. Creemos que a empresa adxudicataria non cumple o que viña exposto no pliego. Eu non lle vexo por ningún lado, ningún camión, ninguna trituradora de ramas, ningún tractor cortacéspede, ningún escarificador, ningún aireador. Creo que o único que se ve é un cortacéspede de man, unha desbrozadora de man, un soplón e un cortacéspede de triturar erva, máis conocido como mulching. No Brao eu creo que está facendo bastante mal no sentido de que o mulching no Brao non se debe deixar triturada a erva por arriba, porque o único que fai é comer o céspede. Lóxicamente, ese tratamento que é o triturar a erva, iso está ben para o inverno, pero non no Brao, porque a imaxe que deixa os restos do triturado nos xardís non é bon. Secase a erva e, consecuentemente, creo que para o céspede tamén non é ben. Durante o verán non se realizou ningún mantemento dos riegos, estando o 90% das zonas verdes estando secas, 90%. Non se fan nin escardas, nin tratamento de folla ancha. Exemplos temos cerca. Temos aí o parque que está aí diante do Concello, cheo de trébol, e as rotondas, máis ou menos, están prácticamente todas cheas de lavazas e millá. Esas non son, creo, ao meu modo de ver, que non é un céspede que debería de estar aí. A empresa, lóxicamente, presentou melloras. Levamos 4 meses
firmouse o contrato o 7 de xunio, e melloras, ofertou ela melloras e de momento pois non fixeron ninguna. Nin as 50 árboles que ofertaron, nin a repolsación dos arbustos nos maceteiros, nin na rúa C frente ao número 31, nin corteza de pino nos macizos. Creo, señora concelleira, que nin cortaron prácticamente ninguna das sebes nas vísperas das festas, non o fixeron, nin retocaron as árboles nas rúas do centro. Por certo, comerciantes da rúa do centro dignos que hai un mes que reclamaron do Concello ou da empresa adxudicataria que, polo menos, que lle cortaran as ramas. A día de hoxe, pois, ainda non se fixo. Eu preguntolle á señora concelleira pola empresa de xestión ambiental de contratas. Onde teñen o parque de maquinaria? Se é que me pode responder. O punto de compostaxe onde está? Onde tiran os restos? Os uniformes de cor verde que pon no pliego rotulados co logo do Ayuntamiento, a maquinaria, non se ve por ningún lado. Onde teñen a oficina? Eu pregunto, de algún xeito, se están contentos co servicio que está prestando a empresa. Por iso, creemos que instamos, a través dunha moción, a que a Concellería de Medio Ambiente pois inicie o expediente informativo de todo o que está facendo esta empresa, se está de acordo co servicio que está facendo, e, no segundo punto, pois no caso de que non estean a cumprir as condicións do contrato, pois se lle abra un expediente sancionador. Está Antonio. Celia. Ben, bons días de novo, outra vez, agora sí, tocame a mí. Vamos a ver, o que decía antes, que é un pouco increíble que se pida a 4 meses de empezar esta empresa un expediente informativo. Tengo vostede razón cando di que desde que se terminou o contrato de a UTE anterior hasta que se firmou este contrato con esta nova adxudicataria pasaron 2 meses. En esos 2 meses, además con unha climatoloxía totalmente adversa, onde a erva crecía ademais, pedimos disculpas por elo. Aí non nos doi prendas en decir que hubo un retraso importante, as queixas dos veciños estaban fundamentadas, e nos a veíamos, estábamos moi preocupados, e pedimos disculpas, disculpas que se pediron privada e públicamente nos medios. Desde que esta empresa firmou, o que a empresa saliu, eso non nos corresponde, porque era en aberto, e foi a que, como sempre, a que presentou un mellor, unha mellora en precio, en que suministraba as cortacésped de nova tecnoloxía e demais. En todo momento, o pliego é similar, casi similar ao anterior. Non hai moita. E o que está cumplindo é casi similar. Tuvemos que darlle un mes de replanteamento. Desde o 7 de xuño, que firmou, o día seguinte xa exiximos que se puseran en marcha porque a erva estaba desbordada. Tuveron un mes, hasta mediados de xullo, para facer o replanteamento e sacar todo ese tipo de erva que era exagerada. E non quedaba outra que darlle ese tempo. Unha, porque está no pliego. Desde xullo hasta agora, tamén é certo que a climatoloxía era moi seca e os cortacéspes que digo vostede de Munch, que trituran moi finamente a erva, está totalmente moi ben para os sardíns. O que pasa que a calor que tiñamos era o que era. E sí que estamos encima deles porque teñen que estar reparando o riego. Pero eu teño un informe técnico onde me di que a empresa está a cumplir con todo o que pon o pliego.
Estamos continuamente en riba deles, porque o que si non queremos é que nos pase despois de que pase un tempo e non se lle abra o expediente si fai falta. Non nos vai caber ninguna dúbida en abrir expedientes si fai falta. Pero, de momento, os árbores que teñen de mellora ainda non é tempo de plantalos. As podas teñen que empezar a facelas. E os maceteiros e a reposición si se fixo. Con a gran pena é que aos poucos días desapareceron as plantas ou por falta De cuidado, que se caran. Sí, por falta de rego, que eu sí fun personalmente por todos os locales para ver se me botaban un pouco de agua, porque de verdad é que esta empresa, igual que a anterior, ten os mesmos traballadores e os maceteiros necesitan todos os días un poquinho de agua. Falei unhos empresarios ou comerciantes, Sí, ten os dous. Este tamén tuveron que vir, sí, e máis, e agora que ven a poda, ademais, non lle queda outra porque así o pon o pliego. Sí que viñeron, que ten que suplementar con máis persoal. Máquina é o que faga falta. Os traballos teñen que facelos. E vamos estar en riba delos. Pero o que lle iba a decir? As plantas desapareceron, vostedes puderon ver toda a surfinia por todo o Lalín, e aos poucos días, en algúns sitios xa non quedaba nada da surfinia, pois eso por desaparición, e algúns, ten vostede razón, pois por falta de cuidado. Eso, estamos outra vez a contemplar que tipo de riego poden tener ese tipo de maceteros, porque en verano é moi complicado mantelos. E o que me di aquí o técnico é que el vai, agora, se me pregunta usted onde está a nave, pois a verdade é que non tomei nota onde estaba a nave. Sei que ten unha nave e unha oficina onde o técnico vai ali a verificar que todo o material que pon no pliego está ali. E punteo, e a min o que me di o técnico, eu non fun á nave. Non sabe onde teñen a dirección nin... Pois sí que o sei, pero ahora non me acordo. Pero se quere chamo ali a Oficina de Medio Ambiente e xa me din a dirección. Non me acordo. Para que lle vou dicir outra cousa. Todo é mejorable. Claro que se vai mellorar todo. Pero hai que darlle un tempo. Hai que darlle un tempo a que se vayan facendo. Sabe que a xega está perfecta. Ahora teñen que empezar a podar os xardíns, que aquí hai moi poucos xardíns, as poucas rotondas que teñen diseño, sí que lles exixo que hai que facelo. Outro día ainda estuvo aquí unha paisaxista porque queremos facer algo de xardín, estamos en riba deles, non lle quepa a menor duda. En caso de que nos fallen, a primeira en abrir un expediente informativo ou expediente sancionador son eu, e desde logo o alcalde é outro que sempre está en riba desta empresa. Pero claro, é o que decía, que en 3 meses xa pedirlle... Non, un é de replantamento, e casi non chegaron aos 3 meses. Agora, se me permite a concelleira que eu, bueno, ela o sabe que protestei varias veces por como empezou a esta empresa o servicio, é certo, e que non estaba nada satisfeito. Eu creo que van collendo o ritmo, pero seguramente é mellorable. Pero estou bastante de acordo que é mellorable, e protestei varias veces por isto, non a concelleira, senón falando da situación, non? Eu teño o máximo respeto tanto por a empresa que estaba antes, ou a UTE, non sei como era exactamente como a de agora, pero teño a miña palabra de que se o servicio non está á altura serei o primeiro en reclamalo como é a miña obriga ademais. Sí, a nos non nos doe prendas en sancionar esta empresa como ningunha outra. E xa lle digo, estamos en riba dela, estamos continuamente, pero hai que darlle un pouco de tempo, porque efectivamente, cando lle fixen reclamacións fortes en prensa, os técnicos e os directivos desa empresa me dixeron: estamos no replantamento, estamos no tempo inda de poñer as cousas en marcha. E tiñan razón. O que pasa que as zonas asardinadas estaban tan desbordadas que nos uxía moitísimo que o fixeran rápido e ben. É o que lle podo decir. Pero bueno, vamos lle dar 2 meses máis. En esos 2 meses teñen que empezar a plantar. O riego xa empezaron con el, xa empezaron a modificar o riego. Hai que facer o das malas ervas, todo o que ten que facer agora. Empeza unha época de moitísimo traballo. Hasta ahora
sinceramente, é que era ciega, porque o tempo era o que nos viña. E agora empezan os traballos para preparar os xardíns e demais. Estou razonablemente de acordo co que están a facer. Como lle estou dicindo, todo é mellorable. Eu nunca estou satisfeita co servicio que se presta al 100%, porque a min gustaríame que en vez de 2 persoas tuveran 6, gustaríame que en vez de tal tuveran máis, pero o pliego é o que é a cantidade que temos nese pliego é a que é. A min gustaría meter os xardíns de Versalles, pero mire, o pliego que temos é o que é. E cando toca... Antonio, eu creo que tes bastante razón, que conste, digo, pero que as razóns que di Celia é así, claro, evidentemente. Claro, a min gustaríame, nunca estou satisfeita, nunca. Efectivamente, en no pliego foron a baixa. Sí, é unha... Por eso lle digo... Sí, o que pasa, en un mes sí que o puxeron máis ou menos todo o día. Eu creo que non estamos defendendo a empresa. Nós non estamos... Que non estamos contentos. Xamais estaré defendendo a empresa. Eu defendo aos lalinenses que están pagando ese servicio e quero que o servicio sea o mellor que se poda dar. Encima deles, desde logo, estamos seguido. Eu, o técnico municipal, estou continuamente que se cumpla o pliego. El me di, mira, o pliego estás a cumplir. Claro, o mellor quero ir un pouco máis alá do pliego, porque a veces é o que queremos. Eu vou máis alá do pliego, entonces eles cumplen o pliego. É dicir, por exemplo... Por eso lle digo... Pois, eu o que lle podo pasar mañán, o que lle mando ao técnico municipal que lle pase a relación das maquinarias. Todas que el ten, que foi ali, que as punteou... Pero Celia, a ver, se seamos serios. Como que lle pasa a relación? Vaenlle facer unha inspección? Pero, xa lle digo... Xa ven, onde está o local que propuxo? Que máquinas ten dentro do local ou traballando? E todo eso. Dese conta, tens que te dar conta dunha cousa, Celia, que para a mitad da superficie que había anteriormente dotados dos mesmos cartos. Eu creo que debería facer. Que ocorre? Que as empresas para coller as obras veñen cunhas baixas, que despois non dan sentido. Pero ese é un problema da empresa, Concho. Ese é o eterno problema. Perfecto. Estou totalmente de acordo. Claro, despois non lle dan os cartos. Claro que non lle dan, porque veñen con baixas temerarias. En este tema imos estar bastante de acordo. Estamos de acordo. O que non vamos... Celia, un segundo, solo un, se me permites. O que si, por exemplo, co tema das festas, o propio xoves antes do venres das festas, fomos de revisión o da empresa, conceder máis eu polos parques, vímoslos bastante ben, sempre todo mellorable, estou de acordo, pero eu creo que estaban ben. É dicir, para empezar as festas polo menos. Perdón? Bueno, pero eu digo que é todo mellorable, de acordo, pero eu creo que estaba bastante ben, en xeral. Dito iso, é un servicio que recoñecemos que ten que mellorar e seguramente calquera dúbida que teñades o respecto, seguro que a concelleira va a estar á altura para subsanala, non teño ninguna dúbida. Eu que me digo que a inspección co técnico municipal nos presentamos o día que, sin avisar, o día que queira, nos presentamos ali e ver que teñen todo o que poñen no pliego. Pero claro, o que decía antes, vamos inspeccionar cando vostede queira e non hai ningún problema, mellorable todo, pero abrirle un expediente a 3 meses pareceme un pouco precipitado. A mí si me din dentro de 6 que estamos igual, seguramente que xa non ven aquí porque xa lle temos aberto o expediente. É un expediente sancionador, non informativo. Por eso lle digo que vamos a esperar, se lle parece ben, e seguimos controlando esta empresa como a todas, que traballen po Concello. Há unha cousa máis, Antonio? Vale. Procedemos á votación, entón? Ou queredes retirar e imos mirando, como que pensades vos, digo? Como que... Sí. Non dixemos eso. Dixemos que é mellorable, evidentemente. Vale. Pero un momenteño, Celia.
Celia, vamos a ver, sin un informe técnico, en un expediente informativo, aunque sea solamente informativo, es un acto grave, hay que tener un informe técnico. No podemos meternos así, tirarnos a la piscina sin paracaídas. Por eso yo digo que se Hai que tener un informe técnico. retiramos a moción e facémolo de feito, vale? Estamos facendo un daño, Porque non hai un informe un posible técnico. daño a unha empresa. Pero está dicindo, Antonio, está dicindo Deixa o que faga un secretario... informe técnico, oye, que faga un informe técnico Sí, solo. estamos de acordo en eso, vale. Que se faga o punto 2, que se faga un informe técnico xa. É dicir, aquí non é meterlle un dedo nun ollo a ninguén. Que sí, que pero xa... Celia. Pepe, Aquí non é estamos dicindo que estamos de acordo. a empresa que cumpla, punto, porque claro, o que se paga co diñeiro dos lalinenses temos que ser todos moi vixiantes de que Bueno, se faga. entón, para avanzar un Pero pouco... o informe, Perdón. o que decía o secretario, si lle abrimos un expediente, como piden vostedes, un expediente informativo, é un acto grave xa hacia esa empresa. Mellor é esperar a que dé un informe... Vou propoñer un tema. Primeiro, eu deixar claro que non é un tema no que domine, polo tanto, o meu máximo respeto ás empresas anteriores a esta, que quede reflexado en acta. E punto 2, o que lle ofrecemos é, se quere un informe técnico, pois nós estamos, por suposto. Se lle parece, votamos para que se presente un informe técnico, de acordo? Bueno, pois o Muchin xa sabes, pero o resto pedimos un informe técnico, de acordo? Vale. Votos a favor do informe técnico? Unanimidade. Veña, seguinte punto. Gracias, Antonio. Seguinte punto. Sí, o do informe técnico, vale. Eu vou ser o primeiro en andar encima dese tema. Bueno, xa estou, pero... O segundo, perdón, Celia. Moción do Partido Popular para solicitar a convocatoria dunha xuntanza cos propietarios dos terreos afectados polo EMIC de Cazorrella. Ten a palabra a concelleira de Medio Ambiente. Perdón, ten a palabra quen corresponde ao Partido Popular. Perdón, de verdad. Bos días outra vez. A moción ben motivada por o rechazo do grupo de goberno á proposta que nos lles fixemos no pleno pasado. Entonces, presentamos agora vía moción o mismo que lle pedíamos pois fai escasamente uns 25 días. Despois de escoitar na primeira intervención o teniente alcalde, eu creo que non debería haber maior problema en facer este tipo de xuntanza cos veciños. Nos, en este tema, fomos claros fai un mes e volvo yo repetir agora. O único que lle pedimos é tratar de conxugar o que é a propiedade privada co interese público. Despois de escoitar durante este mes e de ler a prensa, donde se fala de que tanto por parte do goberno como creo que leín algo tamén, algunha declaración dos membros da plataforma Salvemos Catasós, de que os usos e a conservación que non se vai a ver afectado, etc., nos volvemos ao mismo. Mire, fai 20 días o que pretendíamos era, sobre todo, aclarar eso. Hoxe volvemos yo a pedir. Queremos que vostede sepa que o único que pretendemos é que aclararlle a eses propietarios cales van ser as liñas maestras dese plan de conservación. Estou de acordo no que decía na súa intervención o teniente alcalde de que os usos e o plan de conservación podería vir despois, pero aquí temos unhos feitos claros que é unha masa de propiedade privada e tamén, sobre todo, pois o rechazo a asinar por parte dos propietarios, que eso non é o Partido Popular quen asinou eso, senón os propietarios. Entonces, simplemente aclarar eso, señora concelleira. E tamén
na intervención do teniente alcalde, incluso vostede no pleno pasado falaba de que uns dixeron unha cousa, outros dixeron outra, por iso é unha parte na exposición de motivos non vou afondar máis porque creo que a nosa postura está clara. No primeiro punto que lle pedíamos era a elaboración dese plan, que xa ve que o único que se pretende é a corto plazo marcar unhas liñas maestras, simplemente a corto plazo marcar esas liñas maestras que vostede como concelleira e o goberno de Lalín, que son vostedes os encargados da xestión do ENIL, non hai outra. É dicir, porque aquí entendo que nadie trata de botarlle a pelota ao tellado dos outros. A lei é clara de que a xestión do ENIL é o goberno municipal que non ten que facer. Entonces, se esas liñas maestras se marcan e se presentan aos propietarios, aos membros da plataforma, aos veciños que queiran, e tamén lle decíamos de poñelo, de convocar a esa reunión os partidos políticos deste pleno, sobre todo para aclarar e para que sean vostedes o goberno e vostede, señora concelleira, a que leve a batuta, porque vostede, ao fin e ao cabo, é a encargada desta xestión. O feito de poñer na parte de acordos pois que esas liñas maestras se marquen canto antes, a fraga de Casas Vellas está protexida por a lei por o uso do chan a nivel municipal. Está claro de que a figura do ENIL é un paso máis, nós estamos de acordo, só lle pedimos eso. Lle máis, mire, nós falábamoslo antes na reunión de grupo, si podía facer público isto a nivel de pleno. Mire, si é como vostede di, e si é como nos medios de comunicación todos podemos ler de que os usos non van a ter máis limitacións das que xa teñen ese chan, nos vamos votar a favor. Eu máis claro non lle podo ser. Dixenllo mesmo fai 20 días. Esa reunión podía estar feita e hoxe podía ir todo para adiante. Entón, tamén lle pido que algo, é dicir, a prensa, as redes sociais, ese interés tan grande que vemos a veces de botarnos a culpa uns a outros, eu quero que lle quede claro. É dicir, a postura do Partido Popular é esa. Eu que lle pido é que é importante que faga esa reunión, porque, mire, eu creo que tanto vostedes, o Goberno, como nós, o Partido Popular, estamos remando no mesmo sentido, pero o mellor hai propietarios que xa reman cara a outro lado. Entón, canto antes o fagamos, eu creo que moito mellor para todos. E falo, e creo que son claro, e usted me entende no que lle estou dicindo. A última parte dos acordos son dous acordos a nivel tanto de Secretaría Xeral do Concello e de intervención, porque a nós parécenos que unha declaración, ou ser a primeira declaración de un ENIL no Concello de Lalín, debería vir, aunque non sexa obligatorio por lei, pero sí para levar máis forza, debería tamén vir acompañado tanto de un informe a nivel de Secretaría como a nivel de intervención, dado o coste que teño, pero que lle quede claro tamén, non buscamos que iso diga que non, simplemente acompañalo aí, por iso se lle pide. Nada máis. Encántame este tono que temos, porque benvidos, sí. Non, eu tamén, gústame, teño que benvidos a, como non pode ser outra forma, a loitar pola fraga de Casas Vellas, polas fragas de Catasós, que estemos todos no mesmo lado remando na mesma dirección, porque efectivamente xa temos algúns veciños que non están remando, pois non sabemos cual é a razón, porque a conservación das fragas debe ser o primeiro que nos ten que
que ter a todos os lalinenses aí. Mire, eu, dos 4 puntos que vostede presenta, o número 2, volvo a decir que me parece que penso que o dixen claro e ben no pleno anterior, estou disposta a facer a reunión cos veciños. E se é antes de terminar, non, é que non teño ningún problema, porque mire, este goberno e esta concelleira se reúne sempre con todos os veciños que o soliciten. Se lle dá toda a información que necesiten. Sabe que algúns veciños teñen hasta o borrador, teñen todo. Pero volvemos a reunirnos. Se lle mandou carta certificada xa para facer a reunión. Eu volvo a mandar unha carta certificada ou poñemos un tablón de anuncio en Catasós e vamos poñendo para reunirnos o día que acordemos os grupos políticos. O técnico de Medio Ambiente, por desgracia, non está, pero non importa. Se é necesario, traemos a redactora da memoria. E nos. Eso, lle digo, igual que lle dixe no pleno anterior, sí a reunirnos cos veciños sempre. Sí. Non, o dos veciños dixen sempre. Bueno, vamos a ver, reunirnos cos veciños sempre. Tamén teño que decirlle que nós, aos veciños que lle mandamos carta, que son o que van ás fincas no borrador, son a relación que nos dá catastro ou oral. Teño que decir que nos estamos encontrando que moitos desos veciños, que vostedes tamén o saben, xa non son propietarios desas fincas. Pero nós mandamos exactamente igual. E se non, mire, mellor, xa non mandamos carta, o que estaba dicindo, poñemos carteles pola zona toda de Catasós, uns non viven, porque outros viven en Barcelona, en Madrid, pero bueno, se lles mandará o acordo que se diga. E nos reunimos e explicamos punto por punto o que sempre decimos, que eles nin perden propiedade, ni perden de facer nada que non estén facendo hasta agora. Nada. Solo van ganar o que é a limpieza dos camiños e que cada vez, eso sí, pero é que igual o teñen que facer agora. Cada vez que queran podar un castiñeiro ou un carballo, teñen que pedir autorización. En este momento, a Medio Rural a Xunta e despois o Concello de Lalín, que é o que está garantindo que eso siga ben. Se un castiñeiro se pon enfermo, nós temos a responsabilidade de dar os tratamentos que correspondan e demais. Pero é o que estaba dicindo, ese punto, o número 2, por suposto que nos vamos reunir. Sempre nos reunimos e nos reuniremos. Ahora, o número 1, que vostede pide un borrador do plan de conservación. Mire, o plan de conservación, primeiro, temos que mandar a solicitud da Xunta. A Xunta nos la pode aprobar ou denegar. Nos pode decir ampliar documentación ou non. Nos pode variar o trazado. Porque vostede sabe, di que é o primeiro, ten que ver as alegacións dos veciños. Vostedes coñecen xa veciños que están preparando alegacións en base a que isto se declare pola Xunta, nos dé unha declaración provisional. Entonces, o que lle decía é que o número 1 vamos a esperar a mandar a solicitud e si, despois temos, mire, 2 anos. 2 anos donde temos para facer informes, 2 anos para falar con todos os veciños do trazado que nos marca a Xunta, porque nos mandamos un borrador, pero a Xunta, a estudialo, nos pode decir isto sí, isto non. A veces, as alegacións dos veciños, a Xunta as contempla e nos di, hai que sacar esta finca desta memoria. Entonces, eu lle decía que mandar a solicitud de NIL, que agora estamos todos remando na mesma posición, e facelo tan pronto a Xunta nos diga que nos va a dar provisional. E aí sí que temos que estar todos unidos en ese plan de conservación. Aí non hai unhos sí, outros non. Aí temos que estar todos unidos. Entonces, o que lle decía
deixar este punto. E despois, o de solicitar á Secretaría Xeral, mire, a Xunta é a que garantía que todo o que se mande, toda a documentación, ten que ser legal. Eles verifican todo, eles piden todo o que necesitan, o informe da Secretaría Xeral do Concello, pois, aparte vou dicir outra cousa, cada vez que me expuxen a facer algo máis do que marco o decreto, sabe o que me pasou. Me dixeron, non, vai outra vez ao decreto e non te salgas da línea do decreto. Entonces, eu creo que debíamos de seguir a línea do decreto, as líneas da lei, e todo o que nos pidan, pois, facelo. E despois, o solicitar ao Departamento de Intervención, mire, isto xa vai na memoria, que vai unha valoración aproximada. E vostedes saben perfectamente que se mandan unha valoración aproximada porque se valora todo o que se fai con recursos propios, co que podan facer os membros da plataforma, voluntariados de ADEGA, o que sea, se valora todo. Despois, co plan de conservación, sí que hai que puntuar muitísimo máis fino, pero valórase igual todo. O sea, non vai ser tan costoso. Cando se ven as cifras, parece que todo ven de fora. Non. Isto é algo que vais a facer con recursos propios e voluntariado. Eso o temos moi claro. Entonces, vostedes dirán, si votamos a número 2 e votamos todos, ou queren todos os puntos? Ou se vota punto por punto, como queren facer vostedes? Bueno, vamos a ver. Celia, referente ao primeiro punto, o plan de conservación, eu non lle vou exixir a vostede, nin lle vamos exixir a vostede que elabora ahora un plan de conservación. Pero mire, eu voulle ser claro tamén. Eu que non quero é que faga unha reunión cos veciños e que despois lle conto unha cousa na reunión e o plan de conservación diga outra. A min váleme a súa palabra neste pleno. A min váleme a súa palabra neste pleno. Pois mire, a miña palabra... Dígame usted. Sí, a miña palabra del plan de conservación terá que ser exactamente o mesmo que levamos simplemente con cambios de directrices que nos marque a Xunta en cambiar as fincas ou cambiar os trazados, pero o que vai na memoria e o que nos decimos en todo momento que os donos Celia, no plan de conservación... eu non lle son un propietario, eu sei do que lle falo. Usted dá a súa palabra neste pleno de que en esa reunión cos veciños, nas liñas maestras de uso e conservación do ENIL, non vai haber ningunha sorpresa despois no plan de conservación. Se usted dá a súa palabra neste pleno... Mire, eu lle dou a palabra neste pleno... Non me dá a min, dalle aos veciños, por favor. Yo dou o pleno de Lalín, que son os representantes de todos os veciños de Lalín. E a miña palabra é, porque eu non son unha técnico, eu para vir e traer estas cousas teño que solicitar informes aos que saben. E os que saben, a parte de técnicos da Xunta, que seguramente vostedes tamén consultaron, porque non é moi difícil falar co director xeral del plan de conservación ou co asesor xurídicos da Xunta, e o que se lle di é non perden nin uso, nin propiedade, nin forma de traballar que están facendo ao día de hoxe. O único que quere o ENIL de Casas Bellas, Fraga de Catasos, é que se manteña ao largo do tempo a fraga tal como a coñecemos hoxe, señal que os propietarios, os donos desas fincas os estuveron facendo ben. E nós o que queremos é que eso siga así. Non queremos nin que se faga nada extraño, por suposto. Xa lle vou dicir aos propietarios, igual que yo digo a este pleno, se queren facer unha plantación de eucaliptos, vai ser que non. Pero eso xa non é por o ENIL, o mellor. Pero xa non se pode facer agora, que están dentro do paisaxe de Galicia. Entonces, todo o que está, se queren poñer gando, que xa yo expliquei a un veciño que ten un problema, pode poñer gando. Se quere facer un peche con o que marca a lei, malla cinexética,
e valados, de, vamos, postes, non ten ningún problema. Que queren levantar un valado de postes, non o poden facer. Mire, nos Os valados tradicionais que teñen agora, esos valados hai que conservalos. Esos queremos telos. E que sigan mantendo o musgo. E que sigan mantendo as especies todas que se están criando aí. Eso é o que lle digo o pleno de Lalín, é o que lle digo aos veciños, en representación, que todos representamos os veciños, é o que vai na memoria, se a veron ben, é o que vai a Xunta. O que vai a Xunta, sí, Celia, pero os usos, o único que lle digo é que se usted vai a facer esa reunión cos voceiros dos partidos políticos e cos propietarios, no segundo punto fálase de unhas liñas maestras. E o que lle pedimos é que esas liñas maestras non teñan despois ningunha sorpresa no plan de conservación. Sí, señor alcalde, xa sei, pero manter a fraga tal como está pode suscitar algunha dúbida para un propietario. Por exemplo, pódese cortar un árbore para uso propio, para a leña para uso propio? É unha pregunta así. Vamos a ver, igual que vostede que ten unha finca ao lado do río e ten un árbore e ten árbores, para cortalo para uso propio, primeiro ten que chamar a Aguas de Galicia, a Medio Ambiente, e veñen e lle ven o árbore. Entonces lle di, este non, este sí. Bueno, pois en este caso é o mesmo. Vale, moi ben. E para uso propio se estuvo cortando, se estuvo lo que se chama entresaca. Se pode facer con o ENIL. Pois mire, despois de escoitala e vendo que parece que esas liñas maestras, acaba de dicilo vostede aquí, nós non temos ningún tipo de problema en que o primeiro punto, que era o plan de conservación completo, pois lógicamente a esa reunión non se leve. Ahora, eu entendo e quero que conste en acta que esas liñas maestras do plan de conservación... A ver, despois de dicilo 3 veces, eu creo que consta en acta seguro. Pero espera un momento, que ainda quedan 2 puntos máis por falar, son 4, señor alcalde. Ben, que lle quede claro aos propietarios e tamén aos grupos políticos. É referente aos outros 2 puntos sobre os informes que poden ser vinculantes ou non da Secretaría do Concello de Lalín e de Intervención, nós queremos que o fagan. Iso vai depender, como non é algo que tanto a memoria do ENIL como a Xunta de Galicia non o piden, en un principio, é voluntad do secretario ou interventora de facelo. Nós queremos que o faga. Sinceramente, penso que o solicitar á Secretaría Xeral do Concello a elaboración dun informe xurídico, pois é algo que ten que valorar aquí o secretario, pero é algo que é innecesario porque a legalidade nos la dá a Xunta de Galicia. Celia, pero que non aprobamos somos nós. Hasta ahora os técnicos, se o aprobamos, deberían facelo. Eu non lle digo... José Antonio, está dicindo a interventora que se solicita un porcentaxe que teñen que facelo. Eu non lle digo que eso sexa o requisito para mandar á Xunta. Nos pedimos eses informes, logo se non nos quere mandar, non nos mande, pero fagos e dénolos. Nada máis. Vale. Instar a que a concelleira Celia Alonso elabore un borrador do futuro plan de conservación, hai que decir que a formulación lle corresponde á Xunta de Galicia. E quen ten a última palabra é a Xunta de Galicia. Non podemos pedir, solicitar, realizar aportacións, pero a formulación lle corresponde á Xunta de Galicia. Se o día a lei é o decreto. Claro, é o que estou dicindo, é que ir máis alá das garantías da Xunta de solicitar documentación e aparte, por exemplo, a señora interventora, cando faga unha valoración, ten que saber cantos metros cuadrados, hectáreas ou como se chama, temos que valorar, porque a Xunta teña por seguro que nos va a modificar o que nos mandamos, o plano, porque va a haber alegacións de algún veciño. E aparte, tamén temos que ser conscientes que unhas dos veciños que podemos decir que ten que estar en todo momento va a ser Unión Fenosa, porque xa comprou unha parte de pequenas fincas, as grandes, as que nos interesa conservar, porque é onde está o maior porcentaxe de castiñeiros e de carballos, está todo intacto. E iso é que nos corre prisa
porque tamén somos conscientes que, como decía meu compañeiro Nico, en cualquier momento, a empresa pode entrar a cortar esos árboles. Con o sin enil, pero o que sí é certo pode entrar a empresa, sabes? Que a urxencia está que si nos lo declaran de forma provisional hai unha moratoria de 2 anos. Claro que non quita os permisos ni nada, pero esa moratoria a empresa non vai a entrar en esos 2 anos que temos para facer, porque suele a Xunta paralizar. Eu creo que está bastante... Eu creo que está claro, no punto 2 estamos de acordo, e no punto 3 e 4 eu non lle vexo ningún... Se usted tampouco os lle ve... técnicos teñen un problema para facer, principalmente sí que me gustaría felicitala por ese cambio de... Non, eu felicito a vostedes polo cambio. Non sei o que vai a votar. No, eu pido o mismo que lle pedimos fai... No. É que mire, é que non temos acta, foi unha casualidade esta acta. Vamos a ver. Pero deixeme acabar, eu quero felicitar. Que quere decir foi unha casualidade, José Antonio? Queres decir algún sitio que nos... No, eu quero felicitarvos, porque fai... Pois dámonos por felicitados. 20 días votastes unha proposta nosa en contra, e agora non sei o que ides votar, pero parece que ides votar a favor. De todas formas... Fai 20 días... Mellor, fai 20... Espere. Fai 20 días había que deixar quedar de malo o Partido Popular por si acaso, e coller a bandeira do ecoloxismo a nivel político. Venga. Mire, xa está, Celia, xa está, remato eu, se non te importa. Non, pero deixeme rematar o debate. Isto último a min gustoume bastante, estivo ben, eso de coller nosa bandeira do ecoloxismo e meter o dedo no ollo, expresión que lle gusta a Xosé Crespo, en este tema. Mire, nós non nese sentido non temos nada que demostrar. Home, votastes en contra no ano 2014. Eu creo... Perdón. Perdón, respeten a miña palabra se son tan amables. Eu creo que algúns, incluso, por exemplo, os compañeros do Partido Socialista, da PAC do BNG, bastante máis que a min, levan tempo demostrando con este tema de que bando están. A vostedes, eu creo que lles molestaron algunhas cuestións entre a plataforma, a vostedes, o rebumbio social tal, pero non nos veñan a dar aquí leccións de nada deso, a nós. E sobre todo aos meus compañeiros, nin a máis mínima, Non, sí, pero os feitos, si sabe todo Lalín o que hai, Nós estivemos sempre no mesmo sitio. Nós estivemos sempre no mesmo sitio, ao lado da plataforma e ao lado da salvación das casas vellas, Non somos sospeitosos, vale. Quede ben claro. Procedemos á votación. Votos a favor da moción... Pero tal como está, literalmente tal como está. Dos puntos, pero imos por puntos, non? Claro, digo. Do punto primeiro, lea, se tan amable, señor secretario. Bueno, primeiro, entón, quitamos o primeiro punto, vale. Quitámoslo. A ver, o segundo. Estamos de acordo? Vale. Vale, entón votamos en bloque eso, se lles parece, vale? Dime. Hai que volver a recalcar que a conforme da señora interventora non pode ser hasta que a Xunta de Gal, sí. As fincas pode facer unha valoración, pero non se preocupe que si temos a luz esperamos. No, si a interventora dirá que está dicindo, igual. Claro, aproximado. Vale, con ese informe da interventora, de acordo? Sí. Entón votamos en bloque o resto de puntos, parecelles? Ou queredes ir un por un? Celia, estás de acordo como queres? Xa está, eso está... Pois por eso, votamos en... A ver, Celia. O ENIL, a memoria do ENIL, que vostedes votaron en contra a solicitude, podémola mandar a Xunta tal como está, si non lle veron, porque dixo usted moi claro en este pleno que estaba correcta. Entonces, se podes mandar, pero con unha reunión con ustedes, pero mire, se non a tuvemos, eu mandei casi un mes antes o documento. Señora concelleira, que non lle entra presa ahora porque o pudo facer fai 20 días e tela hoxe encima da mesa, por favor. Bueno, pero a memoria a tiñan vostedes moito tempo para estudiala e vela, pero bueno,
O que queremos é que canto antes o ENIL a solicitude este na Xunta. Eso sí que urxe. Veña, vamos entón a votar estes puntos en bloque, de acordo? Votos a favor, unanimidade. Seguinte moción, sea tan amable, señor secretario. Xa Punto pode número marchar. 11. Moción do Partido Popular para solicitar ao Concello de Lalín que negocie coa Deputación Provincial de Pontevedra e coa Xunta de Galicia a cesión do Centro Cinesético de Moriscade, Granxa das Perdices, ao Concello de Lalín, para a súa posterior cesión a la Sociedade de Caza e Pesca de Lalín. Ten a palabra quen corresponda no Partido Popular. Ben. O que ocorreu ca Granxa das Perdices de Moriscade é que no seu momento firmouse un convenio entre a Xunta de Galicia e a Diputación de Pontevedra, onde a Diputación de Pontevedra poñía os terreos da finca de Moriscade e a Xunta de Galicia construía unha granxa cinexética e a continuación pois explotaba a Xunta de Galicia. Ese convenio, se mal non recordo, tiña un vigor, unha vixencia de uns 20 anos. Creo recordar, non estou seguro, non o afirmo, senón que creo recordar que tiña aproximadamente uns 20 anos. O convenio a Granxa das Perdices produceu perdices para os distintos cotos de caza, independentemente da súa rentabilidade, lóxicamente, pero do punto de vista cinexético, para repobar era unha boa cousa. Hai un par de anos, creo, un par de anos ou algo máis de un par de anos, o convenio entre a Xunta de Galicia e a Diputación, según teño entendido, expirou, pero bueno, ese é un tema que deberán averiguar vostedes. Expirou ese convenio, co cal ese convenio decía que aos 20 anos, se mal non recordo, as instalacións que a Xunta de Galicia había feito aí, e máis a súa, digamos, explotación da explotación non fala, pasarían outra vez á Diputación. O convenio non se renovou entre a Xunta de Galicia e a Diputación, motivo polo que a Granxa das Perdices quedou ali no olvido e estáse deteriorando unha instalación que costou moitos cartos a pasos asigantados. Nós o que pretendemos é recuperar que esas instalacións que, inda que non estén no seu grado de utilización óptimo, si poidan estar utilizadas para fines que foron feitas, que son os fines cinexéticos. No seu día, fai agora incluso máis de un ano, probablemente, membros da Xunta Directiva da Sociedade de Caza viñeron falar comigo e me comentaron que eles estarían dispostos a explotala sempre e cando non lles custase nada. Unha vez que vemos ali Moriscade que a granxa está deteriorando e unha vez que a Sociedade de Caza e Pesca de Lalín dice que poden utilizar non para o que viña facendo a Xunta de Galicia, que era ter ali perdices para repobar, e máis para incubar ali os ovos e logo criálos, porque ese é un proceso moi custoso, senón para utilizalo para que o parque de vuelo que teñen se poidan ter ali as perdices que logo van a botar, inda que as merquen noutro sitio que probablemente lle salgan máis baratas, e tamén para meter incluso, porque non, cuellos, é polo que propoñemos que o Concello de Lalín faga xestións oportunas para que esa granxa que está morrendo de inanición e que se está pudrindo e que está nunhas condicións deplorables, que a Xunta de Galicia e máis a Diputación, ou se xa é da Diputación, só a Diputación, que eu creo, pero non podo afirmar que creo que xa só é da Diputación, porque prescribeu o convenio e non se renovou, que lla pase ao Concello de Lalín para que o Concello de Lalín, a súa vez, poida deixarlle a Sociedade de Caza. Por que digo que lla pasa ao Concello de Lalín e non a Sociedade de Caza directamente? Porque unha administración entre administracións é bastante doado facer un convenio por temas consabidos que podíamos enumeralos aquí, que son moitos, pero entre unha sociedade privada e máis un organismo como pode ser a Xunta ou a Diputación, lóxicamente, non é tan doado, porque, entre outras cousas, os avales que poden exixir e máis outro tipo de actuacións que poden exixir serían inviables para a explotación por parte da Sociedade de Caza de Lalín. Nós o que pretendemos con esta moción é que a Diputación
e a Xunta, ou, no seu caso, só a Diputación, firma un convenio co Concello de Lalín e lle deixe en explotación ao Concello de Lalín durante X anos, poden ser outros 20, pois mellor, ou se poden ser menos, pois tamén vale, que lle deixen ao Concello, logo que o Concello negocie ca Sociedade de Caza e Pesca e que lle deixe as instalacións para que polo menos se aproveitan elas. Non van ter un aproveitamento ao 100% como tiñan, non é posible. Non é posible porque, ademais, do punto de vista económico, é antieconómico. A Xunta pode facelo, unha sociedade de caza non. Pero, polo menos, utilizar os parques de voo. Eu non digo que vayan a utilizar as incubadoras, nin as xaulas de poñedoras, que as xaulas de poñedoras xa deben estar todas rotas ou prácticamente abandonadas, senón que, polo menos, o que son as instalacións, aquí ten electricidade, ten auga, ten luz, ten incluso calefacción pos pitiños, e ten parques de voo que as poden utilizar para, fundamentalmente, para perdices e tamén, se fora preciso, para cuellos. Eso significaría que unhas instalacións que están mortas poidan ser utilizadas por parte neste caso, dunha sociedade que ahora mesmo lle viría ben se non tiría que ampliar, polo que me informaron a min, as instalacións que teñen alá onde o campo de tiro vello xa non lles chegan. Ben, digo eu por complementar a moción, o mellor, o das porqueiras, por exemplo, do Porco Lalaíno, esas que costaron case 60.000 euros, querenas incluir e así, a mellor poden aproveitar os dous espacios, digo. Eu creo que pasarlle as instalacións do Porco Lalaíno a Sociedade de Caza e Pesca non ten moita traza, salvo que vayan criar jabalís. Salvo que vayan criar jabalís, algunha especie de jabalís. Pero ao que vou eu, quero dicir, están ali despois de 60.000 euros tiradas, a mellor as poden aproveitar para algo. Pois eu tamén lles pediría, se vostede quere que lles pidamos para o Concello tamén, se vostede Non, digo, porque como vostede falou con eles, pois sí, como gastamos 400.000 euros... Ningún problema, acepto lle a engádega que esas instalacións... As porquerías tamén. Que esas instalacións as pasen ao Concello de Lalín e xa lle direi eu para que se poden utilizar. Non se preocupe que lle faga unha proposta e ademais unha proposta que vai estar ben acertada, non teño dúbida. Digo porque estas cousas hai que nos poden tirar 60.000 euros de telas así como as temos, non? Eso está claro. Adiante, señor Teniente Alcalde. Pero aí vou máis alá, Despois, se quere, fago outra moción. Non, se ibas facer un plan de recuperación do porco que non o presentaste. É que ali, mire, é que ahora mesmo eu propoñolle, se quere, que nos sentemos para redactar unha moción conxunta, porque a Diputación nos contábamos facer no Laboratorio Vello, que agora quedou en desuso, e máis na casa, que é unha casa solariega, xunto ca Porqueira, contábamos facer unha actuación de carácter turístico, enoturístico, cultural, etc. Nas Porqueiras, actuación turística, bueno, está ben. Sí, é claro. Pode ser interesante. É que unha porqueira podese ter máis cousas que porcos, eu non sei. Vostede da agricultura, ao mellor non entende moito, pero... Podese ter máis cousas que porcos e incluso podese non ter nada, despois de gastar 60.000 euros. Hai moitas opcións. Claro, mire, bueno, podelle pasar a palabra ao técnico. As instalacións oficiais están cheas de actuacións que se fan para un fin determinado e logo hai que reconducilas. Mire, reconduceuse a UNED. O sea que, digo que... Ali fixos un centro de textil e despois foi UNED. Agora non sei a que teñen dedicado vostedes. Quero dicir que as instalacións que hai poden ser reconducir. A piscina vella, fixos unha piscina nova, a piscina vella pode ser reconducir. Mire, esas instalacións tamén, nós tiñamos pensado, que pasa que non gobernamos, tiñamos pensado co Laboratorio Vello, e máis que a casa de Mouriscade, xunto con todo o que hai ali de arredor, me refiro a finca de tal, facer unha actuación de carácter turístico-cultural. É o que tiñamos facer. Parecido, eu xa lle explico máis, parecido ao que ten a Ira da Xoana esa era a nosa idea e era a proposta que eu tiña encima da mesa na Diputación. A proposta incluímos as porqueiras esas ou non? Non, eu diríalle que mellor non a incluir e se quere sentámonos para coller... Para buscarlle algo para eso. Para propoñerlle a casa que está ali, desde que se foron os agullos, está morta de risa. A casa, que é unha casa boa. Eu estive moitas veces ali, sabe? A casa. O Laboratorio Vello que era a Palleira, máis as instalacións que hai colindantes, as fruteiras, etc., poder facer ali un proxecto e propoñerlle á Diputación. O mellor poderían non lo deixar ao Concello de Lalín. É outra opción. Ou que o fagan eles. Hai dúas opcións. Ou que a Diputación... O que pasa é que aquilo está en moi malas... está en condicións de non uso e agora hai que ayudar. O laboratorio agora non ten razón de ser. Eu que non entendo como deixaron morrer todo eso, de verdade. Pero o que xe lles pido que nos sentemos a falar algo para as porqueiras do Lalaíno, que eu creo que algo tenemos que facer con eso. Señor Teniente Alcalde, adiante. Mire, as porqueiras non están na moción, pero se quere, metemos unha moción para eso. Señor Teniente Alcalde. Creo que eu, a verdade, que non vou perder un minuto coas porqueiras do Lalaíno, xa perdimos moitos cartos como para perder minutos aínda. Eu, cando lle soio falar aí de gastar, reconducir, non sei que, falar nunha atracción turística, non sei canto, Ira da Xoana, eu creo que hai que ter un poquinho de medida, porque
Tuveron aí un albergue anos e anos e nin miraron por él. Entonces, bueno, pois creo que é o momento tamén de repensar. Non, eu digo que non miraron por él. Outra cosa que estea feito, é certo, está feito, pero non miraron por él. É dicir, non miraron. Por tanto, eso de recuperar a casa, a mí pareceme ben, recuperar a casa, pero hai que ter un proxecto e non cousar no aire. Aire do Asana, non sei que. Estou dicindo o que quería facer eu. Sí, o que quería facer vostede. Pero é que iso sacaron vostedes a colación por meter o tema das cochiquetas. Sí, home, que... Se non houbera nin falado deso. É que menudo investimento, non? É máis, eu digo que con vostedes ou sin vostedes eu vou facer unha moción. Vostedes votan a favor ou en contra. Perfecto. Para pedir á Diputación que as instalacións hai que poñelas en valor, punto. Bueno, poñelas en valor, sí. Ora, que faga o que vostede queira. Non. Sin criterio ningún, como xa se demostrou co Porcolalai, non? Que non, eu estou dicindo poñelas en valor. Eu vou facer unha proposta. Pareceme ben, está no seu dereito. Que queren que consensuar unha proposta. Se pode ser unha proposta que coste menos de 400.000 euros de fondos europeos, mellor, digo, polo tema do Porcolar. Se pode ser, se queren meter de 400.000, non? En canto a esta moción, vamos centrarnos no que hai. A min, isto, como vai de perdices, é un tar de piaches. Porque, realmente, isto, vostede mesmo di, caducou hai 2 anos, estaba nun estado deplorable, pero quen o tiña nun estado deplorable? E deixou caducar o convenio de 2 anos, que hai, calquera que mire os periódicos, vear fotos de hai máis dun ano, cando gobernaban vostedes, e nin miraron por isto. Vostedes non miraron por isto. Dicir, o convenio caducou, claro que caducou, e gobernaba o Partido Popular na Diputación de Pontevedra, o Partido Popular na Xunta e o Partido Popular en Lalín. E deixaron apodrecer eso, é dicir, está ben que soliciten, pero fagan memoria porque, evidentemente, pois, veulle o presidente da Sociedade de Pesca, ou de Caza e Pesca, pediulle unha cousa, bueno, está ben que a traia pleno, é a súa obriga, pero teña en conta... Voten en contra, se queren, Non, pero teña en conta todo o que acompaña, é dicir, que sin rubor veña vostede aquí a pedir eso, cando é, polo menos por omisión, un dos responsables, non por omisión, porque tamén era vicepresidente da Diputación e tiña o seu cargo como municipal, é dicir, por acción e tamén por omisión como alcalde de Lalín, que eso estea no estado no que está e que se deixara morrer a granxa, pois, home, creo que polo menos unha pequena reflexión na moción debería ter feito, é dicir, pois mira, eu non me preocupei por eso, nin sendo vicepresidente da Diputación, nin sendo alcalde de Lalín, a ver se agora vos preocupades vos. Era o que tiña que poñer, seguramente, na exposición de motivos esta moción, e desde logo non o ten, non hai, polo menos, nin o mínimo exame de conciencia. Pero tamén é certo que a min sorprende moito esta moción porque eu, buscando nas competencias, Lei de Base de Réxime Local, todas as competencias municipais, non atopo a cría de animais. A cría de animais para consumo humano, non o atopo, ou para caza, non o atopo, mire por onde o mire. Non o atopo. Poderíamos facer, pois, cría de outros animais, a cría do raposo, a cría tal, pero non o atopo. Que se pode pedir á Diputación que acceda ao Concello para que logo o Concello acceda tal? Pois mire, vamos a aceptar, podemos aceptar eso, esa negociación, porque de feito, na súa moción, instar ao alcalde a que abra esa negociación. Eu só lle faría unha engádega, para que logo ninguén se leve a enganos, para aprobar esta moción e apoiarla. E é, onde di, instar ao alcalde de Lalín a que negocie coa Deputación de Pontevedra e a Xunta de Galicia a cesión das instalacións sen custe algún para o Concello de Lalín. Porque moito me temo que logo nos cedan as instalacións por 20 anos, que alguén pois diga, bueno, pois isto non nos interesa, ou que para acoller esas instalacións o Concello de Lalín teña que poñelas en condicións adecuadas, porque a día de hoxe non está en condicións adecuadas. E o Concello de Lalín, como ben sabe, non ten competencias para investir en naves para a cría de animais. É dicir, non as temos. Por lo tanto, se non incongruencia, seguramente, pois, desde todos os estamentos desta casa, dos funcionarios, dirían que eso era imposible, que é inviable gastar cartos municipais na cría de perdices. Por tanto, nos aceptamos abrir esa negociación sen custe algún para o Concello de Lalín e estaremos a Diputación e a Consellería da Xunta, que foi realmente quen principalmente abandonou a cría das perdices, para que se faga, pero o estado deplorable, os danos medioambientais. Por certo, coa ordenanza medioambiental que temos agora no Concello de Lalín, seguramente a Xunta de Galicia sería sancionada pola deixación que fixeron, non? Porque había ali animais abandonados durante meses e meses. Ora podería ser sancionada. Antes vostedes nin ordenanza medioambiental tiñan, pero a día de hoxe sí sería sancionada. Por lo tanto, aceptamos
eu entendo que se aceptan esa emenda de sin coste algún para as arcas municipais, ou esa adenda, perdón, na súa moción, nós votaremos a favor. Sin custe algún para as arcas municipais. Eu creo que é unha cuestión lóxica, non temos competencias, pois sin custe aceptamos eso. Adiante, señor Crespo. Ben, mire, vostedes creo que non se deron conta de que cando un goberna e colle o barco ten que gobernar. E iso significa que unhas cousas gustanche máis que outras e outras menos. Pero hai unha cousa que significa, que é clara, perdón, e é que os que gobernan teñen que solucionar os problemas que hai nese momento. Non me pode dicir vostede é que vostedes que fixeron. Mire, nós estábamos co laboratorio de Moriscade facendo un laboratorio novo a proposta deste señor que hai aquí, donde financiou na Diputación o 50% e a 50% a Xunta. Estábase facendo o traslado fíxose despois das eleccións municipais e máis, obviamente, da Diputación. Polo tanto, nese momento, claro que había ideas para facer eso. E cando a Xunta de Galicia non se rubricou o convenio da Granxa das Perdices, que non estaba moi claro, por iso lle poñei o da Xunta de Galicia. Mire, eu xa había falado ca técnica, e pode falar con ela, que seguro que lle conta a verdad, que a responsable da finca de Moriscade, xefa de servicio, con María, pode falar con ela, para que xa estábamos perxeñando un trato para intentar que a granxa, reutilizar a Granxa das Perdices reconvertíndoa, e logo na presa que hai ali máis baixa, tamén que pertence casi a Granxa das Perdices, está xusto na facer ali tamén un criadeiro de alevíns, é dicir, pretendíase un proxecto, neso estaba traballando eu. Criadeiro de? Hai na parte de xusto debaixo do criadero hai unha presa, un alivadero que incluso viñeran ali un par de biólogos a traballar para facer ali un criadeiro de alevíns que parece que se dan unhas condicións excepcionais. Eso dito por técnicos, non por min. Entón María habíame comentado a min, eu dixenlle que había que poñer en valor esas instalacións unha vez que a Xunta pretendía deixalas quedar, e eu falei con ela para que se destinara non á cría de perdí directamente, podía ser ao mellor non incubar, non ter ali as nais, que iso é moi costoso, senón traballar do punto de vista para o tema cinexético, e tanto o que tiña que ver con pluma como tamén con pelo, e incluso mellorando a raza, etc., para iso é a labor, iso non ten que dar rentabilidade, iso é unha labor social que ten que facer calquera administración. E logo meter tamén un mini, digamos, criadeiro de alevíns, porque ali está todo feito, ou sea, aquilo xa incluso se semeara nunha vez. Por lo tanto, a presa que vai dar aos muiños, a presa que leva auga para os muiños, que vai por riba daquel prado, o prado non está cedido, pero a presa estaba xusto na fronteira. Falábase de fazer ali algo plural. É todo centralizado, obviamente, na casa de arriba. Ese é o proxecto que tiñamos. Obviamente, non podo decir que o tiñamos que facer porque estábamos traballando na idea. Pero é a idea, como agora non gobernamos, e vostedes sí, pollo encima da mesa para que se lles vale, aproveiten. E se non lles vale, pois fagan outra, pero ali hai unha granxa morta de risa, unha casa morta de risa e un laboratorio antigo morto de risa. E non podemos actuar antes porque había actividade no laboratorio e máis na casa dependendo do laboratorio. Pero, Crespo, perdona, eu falo de... É dicir, estábamos falando de se aceptades eso de sin custe algún para o Concello de Lalín. Simplemente, do convenio, sin custe algún, non estaba falando do outro. Se aceptades no acordo, sen custe algún para o Concello de Lalín. Instar... A ver, vostedes se teñen vontade política de facelo. Témolo, claro, pero vostedes o que teñen que negociar é un pouco menos que a Diputación como facía eu. Pero se non ímolo facer, hombre. É dicir, nós facemos, pero... Sabe que hai que facer? Mire, hai que facer unha cousa. Hai que coller un proxecto europeo como collín eu de Podeza, espetarlle a Diputación que manteña Moriscade, perdón, Liñares, espetarlle a Diputación que manteña Aula Castrexa. Iso é boa negociación dun político. Porque agora esa Aula Castrexa que ustedes teñen aí, que o día que se poña a funcionar, que por certo, a mellor a mitad das máquinas están escaralladas, levan e medio pechado. Estará a primeira semana de novembro. Perfecto, pero si funciona, sabe o que? Iso foi xestión. Ou pensa, a Diputación cedía yo ao Concello de Lalín encantado da vida. Bueno, Pepe. E sabe que lle dixen eu? Non, mire, cedo yo a vostede, non vostede a min. Estamos dicindo que con esta modificación que está haciendo o Tenente Alcalde que queremos aceptar. Que manteña que non temos problema, pero tamén a vostede se lle costa 5 pesos non pasa de cando en vez está un ben un poquinho de autocrítica, a ver, vamos a ver, é dicir que están as condicións que están
por quen o deixou estar na condición que está. E o señor delegado da Xunta na provincia de Pontevedra dixo claramente que o tiñan así porque non era rendible esa instalación. E sabeu que son declaracións de Torres Pero mire, pero de acordo, pero é que eu non lle critico eso. É que, vamos a ver... No, só faltaría que mo criticara a min. A culpa non é do Concello de Lalín. Vale, digo que só faltaría que mo criticara a min. A culpa é da Diputación e da Xunta. Do PP. Polo tanto... Das dúas do PP. Os tres do PP, porque vostede era vicepresidente da Diputación. Pero quen era vicepresidente da Diputación e delegado da finca de Mouriscal? Acabábamos de inaugurar o laboratorio e fixos o traslado primeiro, quedou aquilo libre. Pero quen era? Quen era? Vamos a ver. Ano e medio fun eu ali precisamente tal. Ainda lle parece pouco que fixemos pouco o Mouriscal? Non lle dixen eso. Non está dicindo eso. Pero que lle vou dicir o seguinte. É dicir, vostede imagínase, asinamos un convenio... Fagan o que queira, mire, negocio no ca Diputación que paga... Mire, sabe como negociaría ese convenio? Señora Diputación, eso ten o morto de risa. Señora Diputación. Sí, señora da Diputación. Vostede ten ali unha instalación ali morta de risa. Cédanola a nós. E pague vostede o que lle está costando ahora mesmo o mantemento. Punto. Eso, como lle vai costar igual, posiblemente este costando nada. Pero vostede pon aquí que se lle ceda a Sociedade de Caza e Pesca, non? Imagínese vos... Un convenio. Sí, o convenio que a Diputación e nós cederlle a Sociedade de Caza e Pesca. Porque o queren, porque eles queren. Sí, e vostede imagina que asinamos por 20 anos. E dentro de 6 anos... Pero vamos a ver, quen é o que fai o convenio? Vos a la Diputación. Hai unha cousa que se chama negociación. Pois, entón que imos pillalo por 1 ano, 2 anos, 3 anos? Non. Ben, o que quero decir é que logo ven outra xente a Sociedade de Caza e Pesca ou ven que non é rendible, deixan esa instalación, quen se fai cargo dela? O Concello de Lalín pagando. Aí está a túa habilidade para negociar no convenio. Sí, claro. Mira, pois digo é tan sinxelo como no convenio que poña. O Concello de Lalín pretende cederlle a Sociedade de Caza e Pesca. No momento en que esta non lle interesa a explotación, volve a moi fácil. Entón é moi fácil aceptar que sea sin custe aquí na moción. Por que non queredes que poña sin custe? A ver, pero vamos a ver, Nicolás, mire, se o queredes aprobar, non lle dedes máis voltas. Ala vos. Como sin custe? Claro, que non teña custe para o Concello de Lalín. Pero custe, se vos sodes hábiles, pago a toda a Diputación. Quen paga o vivero de empresas de Lalín? Toda a Diputación. Por que? Por xestión. Se non o Concello tiría que estar pagando a mitad. E pasa igual con Liñares, e pasa igual que a Locastrexa. Espabilade, Concho, que iso hai que lle meter a Diputación. Ten que pagar o custo da Diputación. Pero a Diputación xa paga o custo da finca, ou non paga o custo da finca. Que paga o custo da Diputación, negocio no vostedes. É deles. A mí non me diga que, mire, eso costa 3 pesetas ao ano. Non me diga... A ver, Nicolás, vostede é do mesmo partido que a presidenta da Diputación. Señor Crespo, non pode negociar con ela... Vamos a proceder a votar, se lle vamos a votar a favor. Claro que podemos negociar, pero non podemos... É que aceptar a cría das perdices como competencia... Pero non, home, non, pero non me entendiche, a moción non pon criar perdices. Ali pódense ter cuellos ou perdices. Bueno, vale, cuellos. El alainos, e sabarís, podemos ter os nitorrincos que no río seguro que se dan ben, e koalas que hai eucaliptos ala arriba. Non dirvirto la cousa que non vou por aí, mira. Eso non é competencia vosa. Sábesa. Aí hai un parque de vuelo que a Sociedade de Caza compra as perdices, non as cría ali, que se as cría ali salen moito máis caras. Compra as perdices e ten ali o parque de vuelo gratis. Vamos a rematar esta moción de cría de... Con luz, con auga. Perdón, señor Crespo. Esta moción de cría de perdices... Aceptámola, pero... Ornitorrincos... Non é unha moción de cría de perdices, alcalde. Bueno, se ha entendido, de cesión, de tal, ímolo negociar, estamos de acordo, hombre, veña, vamos a darlle a favor. Votos a favor desta moción de petición á Diputación, Grupo de Goberno, unanimidade, perdón. Paco e eu somos unha unidade de destino universal, o sea que non hai problema. Mire que iso pode lle costar en acte. Xa, non pasa nada, somos amigos tamén con Lara. Fastidia que nos levemos todos ben. Bueno, xa sei, pero levámonos ben. A unidade de destino universal está vostede dicindo que vostede, como o seu grupo, por foi ao carallo, pois agora que vai entrar no bloque, non? Digo eu. Eu lendo en plan parvo, non listo. Quere que lle enseñe algunha mensaxe aquí de algún do seu grupo? Non de Santiago, o sea, de Santiago, quere que lle enseñe? No, eu, por min, como queira. Eu se mo quero enseñar, non hai ningún problema. No, a vostede xa o dixen. Digo, se quere que lle enseñe no pleno. No, pero, que quere dicir que son unha unidade de destino universal? Explíquemo. Porque somos amigos, hombre. Esa é unha unidade de destino universal? Sí. Mire, eso non pasa... Heteros, os dous. Veña, adiante, seguinte punto, por favor. Que de verdade, Bueno... Que cando queira enseño as mensaxes, para que me diga de que partidos me reclaman. Vale, digo. En plural, adiante, veña. Oye, sí, quero velas. Queres velas? Despois, sí, acabar, sí. No, eu digo un público. Chámame un día. Eu digo un público.
Xa cho contei, ademais. A ver, En público. Sí. Confidencias en privado, por favor. Adiante, veña. No, a min váleme en público tamén. Non, non che vale. Non Que che me vale. Non che vale. Rafa, estou che dicindo que sí. Bueno, veña, va. O Concello non ha escrito que dá para o Que non che vale a próximo ti. pleno ou como? Quedará para o próximo pleno, digo eu, non? Sí. Porque creo hai que dar. Por iso digo. Non pero igual digo que non hai imos debate. Claro, igual que nos... Hombre, pero Unha cuestión de orden. a podíades defender vos, Alcalde, digo. mirade, unha cuestión de orden. Así como creo, é dicir, o pleno dirixo vostede. Eu en 25 anos creo que nunca expulsei a ninguén, pero bueno, eu podo entender que vostede chamara a atención a última vez, que o primeiro aparecimiento. Os outros dous non nos dou entendido, porque usted interrumpiu, ele interrumpiu. Usted tamén non estaba Bueno, interrumpindo. está ben que intente xustificar o injustificable. No, eu digo pero que, por exemplo, vostede o procedimento que lle fixo cando interveu na última vez, pode ter razón. Pero mira unha cousa, os outros dous apercebimentos que lle fixo, o que pasa é que vostede quería votalo, porque así agora non defenda a moción, el non hai que non defenda. Mire, unha cousa, vou dicir unha cousa. No pleno pasado vostede sabe que tiven argumentos máis que sobre para votar. E esta vez, despois de decirlo dúas veces, insistiñe moitas veces que non me iba a cortar en expulsalo, sí ou non? E cando tocou o seu turno de preguntas dixo o que dixo. Advertinllo reiteradamente. E pareceme ben que o defenda. Pero as primeiras, no, pero non é defendelo. Pero que non é, a cuestión non, vamos a ver, señor Crespo. Ahora non podemos debatir isto. Señor Crespo, a cuestión non é esa, a cuestión é que se ten dúas chamadas, orden. Eu insístolle. A primeira e a segunda son dúas chamadas que non debía ter. A última. Eso é a súa valoración. A nosa é outra. A primeira tarxeta... Pero creo que estame recoñecido. Faltoulle o respeto na primeira. Faltoulle o respeto na primeira e na segunda. Eu creo que non, No, respeto non, pero hai máis. Pero non é o único que está no reglamento, respeto. Claro. Pero, a ver, por favor. A ver, voulle dicir unha cousa. Vostede mesmo... A ver, por favor, señor Crespo, por favor. Vostede mesmo está recoñecendo que na terceira había elementos máis que de sobra para chamar a orden. Estaba advertido dúas veces, reiteradamente, lle dixen, como siga con esa actitude dicindo tal, vou nos expulsar. E esta vez expulso. Estaba máis que advertido. Alcalde, faga como vostede, dirixe vostede os plenos, dirixos como vostede mellor queira. Seguinte punto, por favor. Seguinte punto, veña. Mire que non estaba advertido, é que de verdade. Como rogas e preguntas? Non sei. Non hai mocións aí. Nós temos mocións de urxencia, xo anunciamos. Perdóname, esta moción, estamos na mesma problema. Mire, é que estamos no mesmo problema. Se o secretario quere facer así, pois... A ver, entendo unha cousa. Quedamos que cando os plenos ordinarios, por motivos... Unha cousa, déixame dicir unha cousa, verás como solventamos. Creo que estamos todos de acordo, o secretario non va a poder decir nada, nos parecenos ben. Vale. Home, porque senón, cada vez que compremos un pleno... A ver, cantas veces temos falado máis cando estamos de acordo non discutamos. Estamos de acordo, por eso. Por eso. Entón, vamos a falar as súas mocións, adiante. Fora do orden do día, hai unha do concelleiro nun escrito. Ustedes tiñan unha, non? Non. Vou presentar unha en voce a recomendación do secretario da interventora, vou presentar, pero facede vos a vos. Moi ben. Perfecto. Poñas a venda antes da ferida. Señor Crespo, adiante, por favor. Vos pensades que sodes máis listos cos máis. Eso genera vos problemas. Xa vos lo digo. Vale a entender, No, pensades que... Home, non sei. Veña, proceda, por favor. Ben, primeira. O voceiro do Partido Popular, que son eu, moción por urxencia para executar a colocación dunha valla de protección na Rúa dos Lirios Villaflores, así como unha capa de aglomerado na mesma rúa e na da Xesteira. No pleno de hoxe, punto 3, traíase para a súa aprobación o expediente de modificación de créditos número 9P 2016, crédito extraordinario, onde viñan recollidas unha serie de obras que suman un total de 68.433,72 euros. Este paquete de obras xa veu no último pleno e foi rexeitado polo noso grupo porque, como se pode comprobar na grabación do mesmo, dixemos textualmente que aprobábamos unha serie de obras, fundamentalmente camiños, pero que o resto, entre as que están a Rúa dos Lirios, un parque infantil, as bases dos composteiros e equipamentos culturais, deberíamos negocialas porque o goberno municipal non nos estaba dando os datos reais dos remanentes que quedaban, porque ainda hoxe eu non nos sei, e pedinos hai 2 plenos. Textualmente dixenlle ao señor alcalde, agora que o seu goberno quedou en minoría e para sacar adiante os distintos proxectos, necesita ou do voto do concelleiro nun escrito ou do noso. Se queren negociar con nós,
Pola nosa parte, non imos ser como Pedro Sánchez, estamos abertos. Para elo, pídolle que nos diga exactamente canto queda de remanentes para gastar, máis o que queda dependente do pleno de hoxe, e sumando todo, convoque unha reunión onde estén representados os portavoces políticos e tentamos chegar a un acordo para leválo ao seguinte pleno, a este me refiro. Recordo que o señor alcalde pareceulle xusto. Pois ben, como ven sendo habitual, convoca as comisións informativas e despois o pleno sen chamarnos para nada, e lóxicamente sin pactar nada, e para colmo volve traernos o mesmo, cousa que nos parece surrealista porque ou ben non queren sacar as obras para adiante, vendéndolle aos veciños que a culpa é do PP, ou nos toman por parvos. Se quedamos nunha cousa, debemos ser serios e cumplir a palabra, aínda que polo que vexo, para vostedes vale pouco. Non contentos coa actuación, para botarlle máis leño ao lume, convocan aos veciños para que veñan ao pleno, no que pretenden escenificar que as súas obras non se aproban por culpa nosa, cando en realidade é pola súa incompetencia para negociar connosco por falta e pola falta da súa palabra. A nosa intención non é só que se faga, neste caso, o elemento de protección entre o nivel de plataformas Rúa dos Lirios e Villaflores, senón tamén dotar de aglomerado en quente a citada rúa, así como a Rúa Xesteira, que había quedado pendente de facer, que iso é certo, a Rúa Xesteira quedou pendente de facer, cando se aglomerou toda a cidade de Xardín, quedou pendente de facer ese trozo. Había quedado pendente de facer cando se aglomerou cidade de Xardín. Os custos non son moi elevados, porque se trata de rúas pequenas e teñen o firme bastante deteriorado, aínda que só é a capa de rodadura. Os custos que non están evaluados é doado facelos, toda vez, a min aí que me fixa a evaluación foi Antonio Rodríguez, toda vez que a Rúa dos Lirios ten unha longitude que a medimos ali de 350 metros de ancho por 4 de ancho de media, que dá unha cantidad de 1.400 metros cuadrados, a Rúa Xesteira ten 150 metros por 8 de ancho, que dá unha cantidad de 1.200 metros cuadrados, e en total sumados as dúas rúas son 2.600 metros cuadrados, a 7 euros metro cuadrado, ascende a 18.200 euros. Para amosarlles que están vostedes errados e que o seu comportamento non é correcto, é polo que o Grupo Municipal do Partido Popular propón os seguintes acordos. Que se dote de crédito con cargo a remanente líquido de tesorería procedente do peche do exercicio 2015 a actuación, acceso a núcleos de poboación, colocación, elemento de protección, Rúa Lirio e Villaflores, e que tal e como reza a memoria da Alcaldía do punto 3 deste pleno, onde xustifica a urxencia e de acordo coa memoria valorada por importe de 10.401,84 euros se execute canto antes. Segundo, que se amplíe a referida memoria valorada ou se faga unha nova con cargo aos citados remanentes e polo mesmo procedimento co anterior se habilite unha partida de 18.200 euros para dotar de aglomerado en quente a referida Rúas dos Lirios e a Rúa Xesteira, xa co estado actual é deficiente e atopan ambas as dúas condicións. Nos traemos isto por urxencia. Moitas gracias, señor Crespo. Vostedes... Señor Vilariño. Utilizo o micro, será agora. Non? Hai problemas en intervención por como plantexan isto. Digo, se non sigo a miña... Claro. Hola, eu non lle vexo ningún, que conste. Xa sei que non lle ves ningún. O expediente que veu de modificación de crédito foi rexeitado por este pleno, co cual o que se está facendo nesta moción é instar o señor alcalde a incoar un novo expediente de modificación de crédito que virá para o próximo pleno, con se dote esos 10.000 euros de crédito máis o crédito necesario para o aglomerado. Eso é que se este unha moción. É simplemente cambiar o punto primeiro, e o primeiro xa está metido, ese xa está dotado, o primeiro está dotado. Eso xa se rexeitou. Eso xa se rexeitou. Eu coincido co que está dicindo o portavoz do Partido Popular. Rexeitouse, hai que ter un novo expediente. Cos 10.000 euros máis... Eu que digo é que entón, que se habilite eso e que se aprobe para o próximo pleno do aglomerado. Ahora mismo está a memoria misma, está feita a memoria e xustificada. O expediente votouse en contra. O punto 3 votouse en contra. Collese ese mismo expediente, retómase eso, apróbase eso, e no próximo pleno traese... No, eu non... Como que irades, a mí eso dame igual. No, a mí non me dá igual. A mí eso como que irades vos. Vamos a ver, nós temos unha situación dun remanente. Non, escoita un segundo, por favor, señor secretario. Temos unha situación dun remanente. E nós, vía moción, podemos acordar onde vai ser remanente, independentemente do expediente. Vos podes acordar, pero o expediente hai que traelo. Pero se Vos acordades incoar un expediente.
incoar un expediente. E podemos un expediente, ca súa memoria, co seu informe, Pero si todo eso está feito. Ven como complican a vida, de verdade. É que se estivese aprobado xa antes, é que de verdade, Todo ganas eso está feito. de complicar a vida, pois xa pode estar isto aprobado, e agora por facelo non vai dar tempo a facelo. Correcto, alcalde, ganas de complicar a vida. Si nos sentarades con nosco non tiñades ningún problema, en concreto nesta Sí, obra. marcharon os veciños contentos, sí. E ti sábelo. Non hai tempo. Es menor. É obra menor, hombre, non te enteras nin deso, hombre, que de verdade. Pincho, é que de verdade, joder. Pídense 3 ofertas e Claro, xa está. si se houvese votado no punto 3 unha emenda, era outra cousa. Vestidio como que irades, eu. Va, vestido como que irades. A ver, vamos Claro, a ver. é que de verdade. A ver, vamos vestido a ver. como que irades. Bueno, Aí vai. hai... Adiante, veña. É dicir, eu Que levas, perdona, fuches 25 anos alcalde, sabes mellor que a min os procedimentos administrativos. A veces hai que vestido como que irades. No, pero, a ver, vamos a ver. Aquí... Non ten a palabra, señor, claro, é que de verdade, señor Vilariño, veña. A ver, Somos. A ver, nos podemos presentar, e creo que está quedando claro neste pleno, unha moción onde axuntemos a proposta que se fai, a documentación que temos, para ese expediente e aprobalo neste pleno, porque non está carente de ningún tipo de informe, porque non variamos partidas. Eu estou de acordo. Non variamos partidas. Neste caso, sí. Ah, no, pero, perdón. E despois... E despois podemos meter o que nos dé a gaña. Como que non? Hombre, se abres esas Adaptándose pintas... o expediente. Adaptándose ao expediente que hai. Perdón, unha cousa. Perdón, señora interventora. Paco, unha cousa, por favor. Non, ten razón Marta, si é o que estou entendendo agora. O dar faltado non. Ou por onde vas? No, solo... Pero a ver, entón abrimos, se aplicamos... Sí, xa sei, pero digo que se abrimos esta regla de 3, podemos meter agora tamén o parque infantil, claro. Claro, se abrimos esa regla de 3, É que vamos a ver, é o que estou chegando a esa conclusión, que hoxe podemos volver meter, o dar faltado, faltaría máis, porque máis non é nin necesario, eu, por eso teño unha moción en boche que anuncio, que é meter unha moción en boche cos puntos que non se aprobaron anteriormente, ou sexa, e que están documentados. Hombre, e se adapta perfecta... No, mira, eu propoño do parque, o do parque, o dos colectores de composteiros, o do auditorio e o do turismo. Exactamente co mesmo razonamento que todos estamos de acordo. E que ten Se queredes leválo por esa vía, levadio, porque nós o primeiro que facemos salir daqui é pedir un pleno extraordinario urxentes con ese punto no orden do día para rexeitalo. E non vos dá tempo nin polo camiño. Pero entón, vamos a ver, Paco, se xogamos, temos que xogar todos cara mismas cartas. No, claro, pois entón non presentes a moción. Claro, coas mesmas cartas presentamos. A moción expliquei por que presentamos. 5 minutos. Está explicada, porque non se negociou con nosco nada. Un minuto. Encima se combinou aos veciños a vir aquí facernos un circo para que normal que non lle saleu ben. Déixame falar 2 minutos, por favor. Rafa. A ver, quero falar 2 minutos. Mira, primeiro punto. A ver, perdón, vamos a poñer un pouco de orden. Non digo por central. Perdón, señor Vilariño, veña, adiante. Mira, primeiro tema, é unha auténtica falsedade. Mire, vostedes voten en contra do que queiran, pero que lle votamos os veciños encima e fomos ali a facer eso é falso. Se falan cos veciños, porque a máis un dos que foi, fun eu, os veciños apareceron aquí, no meu despacho, cabreadísimos porque non lle facíamos o tema. Eu dixen, pero joder, vostedes non viron a prensa? E efectivamente non a viran, non sabían que se levaba 2 meses recitando eso por parte deste pleno. Fomos ali a explicarlo. Mira, ti atende que de verdad que vas a entender. Entón, fomos ali, hasta lle dimos recortes de prensa e lle dimos proxecto a memoria do que se iba a facer. Un segundo. Os veciños, claro, en ningún momento pediron isto da capa esta de Enquente, que, por certo, denlle os parabéns a que fixo este cálculo tan aproximado.
E depois non vai a... tamén hai unha cuestión, non? Hai unha Antonio cuestión... Rodríguez e máis eu que fomos ali físicamente. No, pero, pois entón Antonio Rodríguez e a vostede polo cálculo tan aproximado, de medición e de todo. Mire, Pero que lle dou os parabéns, que sei que son expertos en medir, que de verdad que sí. Estuve onte a Entón, noite na rúa... pero deixeme rematar, que non lle fastidie tanto. E depois hai unha cuestión, é que a propia moción, claro, os custos non son moi elevados, dimos tes, porque se trata de dúas rúas pequenas que teñen un filme bastante deteriorado, ainda que só a capa de rodadura, bueno, eso sería o que vostedes lle deixaron, en todo caso, ali, non? E os veciños en ningún momento pediron, non houve un só veciño que ali pedira, nos quedamos en bachear, que hai ali algún bache. Pero en ningún momento me dieron ninguna capa de rodadura, ningún. Vostedes son tan campeóns e tan irresponsables, que quero poñer con isto? Que son tan irresponsables nesta moción. Que non sin faltar daquela... Paco, que estás equivocado. Como que non? Pero como que estou equivocado? Non hai un só veciño que pedira. Punto e punto. Cando se meteu o alcantarillado. A ver, eu non interrumpín a vostede en ningún punto deste pleno. E o punto primeiro, home, mire, fan un pleno extraordinario, pero non pensarán que nós somos parvos. Claro, porque aquí parece que competimos a ver quen pensa que é máis parvo. A ver, pero hai unha cousa... O que non pode ser é que o que vostedes votan en contra agora o volvan traer e que nós non podamos ter esa posibilidade, exactamente igual que a de vostedes. Exactamente igual. A normativa. A min o que máis gracia me fai de todo isto é que din como... iba a decir como pavos reais, bueno, non quero utilizar esta expresión, chegan aquí e dice, porque convocamos un pleno extraordinario, o sea... Pedímolo, non o convocamos, pedímolo. Digo que parten da base de que estamos en coalición e polo tanto que imos poder facer, claro. O subconsciente traiciona moito. Mire, vou a explicar, mire, o pleno pódese pedir, chega o Partido Popular para pedir un pleno extraordinario. Falle falta un tercio dos votos, vostede o que está aí moi indocumentado. Falle falta un tercio dos votos. O Partido Popular ten capacidade suficiente para pedir un pleno extraordinario el solo. Nós non necesitamos o voto de ninguén, A nós chegan os nosos 10 concelleiros para pedir un pleno extraordinario. Pero para anular os acordos non. Home, claro. Para os acordos non. Para os acordos non, claro que non. Pero para pedir un pleno, sí. Vostedes non pretenden algo que votou en contra, volva, e nós non. Vostedes tuveron a culpa de non negociar connosco, porque eu segurolles que... Pero vamos a ver. Pero é que é certo. Veña, vamos... No pleno anterior o dixille que negociábamos. Perdón, non ten a palabra neste momento. Por favor, digo por poñer orden. A ver, al final que vai en esta moción? Veña. Si presentan a moción, nos aprobamos encantados o da Rúa dos Lirios, é un proxecto noso e a maiores imos meter o resto de proxectos, faltaría máis. Pero pódese cambiar a moción, deixar o primeiro punto e o segundo punto, en vez de decir que se amplíe, é que a moción está presentando agora. Perdón, vostede que estivo ali cos veciños, supostamente, que creo que sí, que piden os veciños con respecto a eso do chan? Que pide? Sabe que pide? Pediron o bacheo, e nós imos de facer o bacheo, que pediron. Non, mire, sí. Voulle explicar. Sabe que piden os veciños? Unir aquele ao SUE 4, que levan un ano e medio gobernando. Das súas chapuzas do SUE 4. Levan un ano e medio gobernando. Claro. As súas chapuzas do SUE 4. O SUE 4. Levan un ano e medio para facer unha modificación puntual. O SUE 4 non necesita modificación puntual. Pero que está ahora mismo en trámite a modificación puntual. O SUE 4 ten agora mismo, por si non o sabe, como concelleiro de urbanismo manda narices, O SUE 4 agora mismo estáse tramitando unha modificación puntual polo que o SUE 4 o edificio da mina. O SUE 4 ten un problema que é derivado da súa xestión, nin máis nin menos. Aquí non trate de botar mortos, que xa bastantes mortos deixaron o urbanismo. SUE 4, R7, R16, cantas letras e números deixaron vostedes. Perdón, ahora non é o xeto do debate. O que ti digas, quero xo de obras. No, pero eu aí vamos pedir un informe da secretaria de intervención. Home, non, porque o que estás pedindo é ilegal. No. É ilegal o que estamos pedindo. Pero acabas de decir que se pode pedir por ausencia que se meta esa memoria. Un expediente novo dos 10.401,84, que si o que se presenta é un expediente por parte do Grupo de Goberno cos 10.401,84. Bueno, pero presentamos ese expediente. Paco que ten completo, pero Paco quere volver a meter todo o punto 3. Exactamente. Pero se o rexeitou o pleno. Igual que este. Claro, pero igual que outro, claro. O un foi rexeitado, Marta. No, foi rexeitado, Marta. No, foi rexeitado o expediente número 3 que ten todos esos elementos.
podes ter un novo expediente solo cos 10.401,84. Entón fago 5 mocións igualmente distintas que vaya o de cultura, que vaya... Non son mocións. Eu digo que se é unha moción, estás instando o señor alcalde para que incoe un expediente de modificación de crédito donde deriva para o próximo pleno os 10.401,84. Si queredes aprobar este pleno, ten que ser un expediente. Claro. Outra vez, joder, non é tan difícil, Pero, Paco, xa che votaron en contra no punto 3 e no punto 4. Entón, porque pode vir un punto desos que se votou en contra e non o resto. Porque é un expediente distinto. Paco, se utilizades ese sistema é vos peor, de verdad que vos é peor, faime caso. Queredes facer o da Rúa dos Liros e ou non? Pois deixade o ir así. A ver, Paco. Pero vamos a ver, Paco. Paco, perdón. Queredes negociar Perdón, mira, connosco? perdón. Tedes que negociar ou connosco ou con eles. Deixeme a mí, na miña opinión. É dicir, mire, nós ao contrario que outros, o que queremos é solucionar os problemas aos veciños. Se estás de acordo, xa sei, pero se estás de acordo, mira, eu que quero que teñen a varanda os veciños e dame igual o que queiran facer estes señores, que ahora sí, que ahora non, o que quero é solucionar o problema aos veciños. Entón pido que votemos a favor eso, e despois que fagan o seu rollo trileiro, que queiran máis, que tamén dá igual, e que estea a varanda da Rúa dos... Perdón, estou falando, e que estea a varanda e solucionado o problema aos veciños, é o único que quero. Vale? Pero é que unha... A ver... Hai máis veciños. Pero ninguén se ruboriza neste pleno... Ninguén se ruboriza neste pleno porque... Non, sí, alguén, como Partido Popular e o Tránsfuga, votaran en contra do rollo dos lirios, e que depois tengan unha moción e din que están a favor de votala. Pero vostedes por que non votaron no primeiro punto que trouxeron? Porque xa expliquei, porque nos traicionaron vostedes, traicionáronnos. Dalle, macho. Pero vamos a ver, pero entón, Crespo, partindo deso, pero partindo desa premisa... Quedamos de negociar o paquete de remanentes inteiro, entre vos e nós. Partindo desa premisa, que alguén me explique, partindo desa premisa política, cuidado, o de vostede é un argumento político que a mí me vale 100% para debatir. Vale, perfecto, aquí facemos política. Pero, se nos vamos ao técnico, que parece que é o impedimento, non? Que me digan porque vostedes poden presentar algo que ademais vostedes votaron en contra, ainda por encima, non nós, co que, claro, porque eso efectivamente, votas en contra e depois podes volver a presentar o mesmo, bueno, que de coña. O desta casa é de coña. E despois, o resto dos puntos, que son exactamente iguais, non. Hombre, vostede dígame, Perdón, señor Vilarín, ten a palabra a señor interventor un minuto, nada máis. Paco, eu non dixen que eles podían presentar, dixenlle que o que presenta o Grupo Popular é unha moción no que insta o alcalde a incoar un expediente de modificación de crédito. Eso é o que está aquí. Non, é o que... se dote de crédito con cargo remanente líquido de tesorería pendente de fecha do exercicio 2015. A ver, home... Déxame falar, Paco. Pero é que instar ao alcalde, claro que instar ao alcalde. Isto é instar o señor alcalde, que é o único competente, a incoar un expediente de modificación de crédito no que se dote de crédito 10.401,84 para a Rúa dos Lirios. E ti dixestes que querías aprobar isto. Eso pode facerse se ti metes por urxencia un expediente de modificación de crédito que xa incoa urgentemente o señor alcalde, que non é o mismo que fai o PP, telo que presentar o grupo de goberno, non eles. Pois agora metemos. No, eles non, pode facer o alcalde, non eles, o alcalde. A ver, perdón, son as 13:41, quedan vostedes convocados, facemos un receso, quedan convocados ás 14 horas. No, espera un momento. Pero por que non negociades isto? Vale. No, hombre, precisamente.
Estamos on the record, digo. Eu que quero vos decir xa dende este momento o ofrecemento do goberno de Lalín a sentarnos, non sei como te esa semana que ven. Digo, ben, continuamos co pleno entón. Quen quere ter a palabra? Paco. Ten que vir Marta. Bueno. Falta Tere tamén, perdón.
Entón, como queda? Sí. Nada, traemos aquí unha proposta consensuada que aporta o seguinte para aprobar, que sería a colocación dos elementos de protección da Rúa dos Lirios, máis a reparación no auditorio municipal por unha banda, e por outro lado, e isto, onde está aquí? Bueno, e por outra banda, o que sería o tema da campaña de promoción de turismo, quería, cambiado a metade por un importe quitando aí bastantes cousas, un importe de 14.900 euros. Bueno, iso que teremos agora aquí, falado, eu en todo caso, eso, creo que o que fai isto, entendíamos que isto era bo, un acto de responsabilidade, sacar estas cuestións que son importantes para os nosos veciños e que, e por iso veñen aquí esta proposta. Queren decir algo? Procedemos á votación por non montar máis circo de todo isto. Estamos de acordo? Queda... Claro, podemos votar a moción e isto tamén é o mesmo, como prefirades. Digo, a vosa... A ver, vamos a ver. Temos un acordo para facelo? Votemos o acordo este da... Digo, o tema dos lirios parte... Vamos a ver, claro, a ver se me expliquei mal. Isto é unha cuestión que falamos con vos, claro, unha cuestión conxunta. Claro. Vale, é o que baixo. A ver, pero estás escoitando a Paco Vilariño cando fala ou non? Digo, porque repetimos o mesmo 500 veces. O turismo, si me fixeches un... Non seas desconfiado. Vai o que falamos, de verdade. Hai que votar as dúas por separado, non? Os dous. Son dous expedientes os que temos que votar. Sí, pero que che din eu ao principio. Explícalle aí. Que pasou? Votamos os dous expedientes, veña. Votos a favor do primeiro expediente. Votos a favor do primeiro expediente. Vamos a ver por expedientes, veña. Veña, votamos a moción do Partido Popular. Votos a favor, unanimidade. Votamos os expedientes. Primeiro expediente, votos a favor, unanimidade. Segundo expediente, votos a favor, unanimidade. Veña. Sí, con ausencia, demora e todo. Veña. Seguinte moción... Hai unha do Partido Popular. Sí, a da quitarnos as competencias.
quere deixala para o próximo pleno, porque esta ídolo perder, e así directamente xa non la quitades, adiamos adiante. Estou facendo unha proposta, nada máis. Se me dá a palabra. Ben, como este pleno foi anormal en moitos anos, pois tiñamos aquí varios concelleiros un montón de rogos e preguntas que falamos ali antes fora de que xa non nos facer, porque, verades, nós o que vos pedimos ao goberno é seriedade. Tedes un problema, e non é que nos solidarice con vos. A ver. Non me empeces por aí. Non, pero vamos a ver. Vamos a ceñirnos ao tema. Queredes presentar esa moción, sí ou non? Acabamos ou non acabamos? Se me deixas falar, sí. Non, deixote se corresponde ao que temos que falar. Claro, pero é que ti non podes dicir o que corresponde ou non. Decido eu o que digo eu. Ti queresme controlar. Non presido eu o pleno. O sea, non, pero presidir é unha cousa. Bueno, pero podo decir que te ciñas... A ver, pero vamos a ver, Rafa, pero cando eu estaba falando da moción de Mouriscade, sacache o tema das cochiqueras, eu dixen chala. Adiante. O sea, ti podes dicilo e ou non. Era unha proposta de engadir o tema. Pero por que non aplica o mismo reglamento para un capou? Veña, di o que queiras. No, simplemente digo que eu que vos pido é respeto. Tedes un problema. En vez de intentar deixar que vos botemos unha mão, aínda o que facedes é como di un refrán galego, que non o vou dicir porque é moi guarro, vale? Vale? Non vas por aí. Non vas por aí. Eu simplemente digo que se forades medianamente sensatos e xenerosos, podían ir todo o que ten que ver con obras como unha balsa de aceite. Porque isto que eu negociei ahora con Paco Vilariño ali fora e máis con Teresa, houvémolo negociado sin problema ningún. Hai 15 días ou 20 e viña totalmente ordenado ao pleno e non hai que fazer estes paripés tan raros nin tan extremos. Vale? Por lo tanto, eu pido por seriedade. Nos retiramos a moción esa, non se preocupe, retiramos a moción e retiramos os rogos e retiramos as preguntas. Xa os faremos cando proceda. E agora... Pero, Pepe, eu digo que... Si nos tratades... No, pero digo outra cousa. Seguro que hai preguntas ou rogos que igual nos interesa escoitar para facelos adiante. Porque o rogo normalmente dis, pois hai unha cousa que está mal consigo. Nico, sabes que os vasos teñen... Veña, rematamos... O meu vaso encheu. Perdón, rematamos o pleno. Moitas gracias. Ai, perdón. Ai, sí, perdón. Sí. Pero eu entendi ao secretario que era rogos e preguntas. No, perdón. Sotoboche. Unha moción por urgencia que me recomendaron sempre a interventora que presentar. E con respecto ao DUSI. Hai que facer aceptación. E temos 10 días para facer aceptación. Entonces, o que digo que se aprobe en pleno é garantir a declaración de existencia de crédito suficiente, compromiso de habilitar crédito suficiente para financiar las operaciones que se seleccionen dentro del plan de implementación de la estrategia DUSI. Eso es lo que se pide en esa moción. É dicir, para non perder 5 millóns de euros, vamos. No, bueno. Es garantir que vamos a aprobar eso. Pois votos a... Bueno, queredes decir algo? Que debatan. Bueno, sí. Queredes decir algo deste tema? Doucha oportunidade de ahora meterme dedo no ollo, se queres. Pero non, Nico, que eu non traballo así. En fin. Cando nos contratamos eso, no 5 de febreiro, ou por aí, que fixemos público, Nordeste Escaña, especialmente ti está no carné de entidade. Dicir que meter 17.000 euros... Eu cero, No, eu digo especialmente el. No, pero ti dixeches que o goberno tal, e o alcalde non dixo absolutamente nada deso. Eu non sei o que dixo o Bloque, non teño que miralo. Pero sabes que eu non, verdad? Pero sabes que eu non, verdad? Ti dicías. Mira, é que... Espero que estés equivocado. Creo que podes reconocer que estabas equivocado. Non llevamos a dar máis voltas. Mira, recoñecimos na rolda de prensa, porque sei que estes días parecíades doídos con este tema, eu creo que é bo para todos, para quen siga gobernando despois. Ao que vou. Perdón, pido un pouco de silencio aí, por favor. Ao que vou. Dixemos na rolda de prensa que o acordo de Pricewaterhouse co Concello foi feito baixo o vosso goberno. E o desenvolvemento de todo o proxecto foi feito baixo o noso goberno. E isto é así, pero xa dixemos na rolda de prensa. Pero non é así. Tedes a vosa parte de mérito e non só do traballo. Non demos máis voltas. Mira, a min unha cousa das que me fastidia de ti é que debes pensar que somos menos listos que a ti. Non podes ir aquí con esa chulería. Mira... Oye, no, por favor. Pero vamos a ver, Rafa. Por favor. Vamos a ver, non é certo que reconocerades nada. Simplemente atribuíste o bolo vos. E a min pareceme moi ben. É ter o mérito que tedes. Pero que dixemos... Vamos a ver. Onte salía na Voz de Galicia, como dixeron os membros do goberno, recoñecendo que nós, na primeira rolda de prensa, cando sacamos os 4 portavoces, dixemos que o contrato con Price fora cousa do goberno. Dixo Nico concretamente. Por favor, de verdad. Pepe, non me doen prendas en recoñecer o meu erro previo. Se non me doen prendas que o día que entre aquí ninguén me dixo que existese contrato e nada, pero o meu
Pero ao final ti coincidirás conmigo en que os proxectos europeos, salvo dúas empresas en España, se queres ter fondos europeos, dúas, bueno, mete aí don tamén. A mí o que me gustaría saber é que se non conseguimos este proxecto, o que dixen que non o reflexou a prensa hoxe, seguramente tiña que estar... Darías de nos calle por haber gastado 11.000 euros. Perdón, tiña que estar correndo eu hasta Benavente, vamos. Hombre, vexo o que estades facendo na Coruña, vexo o que estades facendo en Ferrol. Eu non sei o que fan na Coruña. Eu se este proxecto, por exemplo, sale malo... Se cae que? Escoite, este proxecto se 5 millóns de euros. Sabes que ocurriría? Poñedesme a parir a min, a ninguén máis, a min. Mire, sabe que penso eu? Este proxecto, se cae, como que eu da Coruña, por incompetencia das autoridades, Ferrol, por incompetencia das autoridades, onde Ourense... Sabe que houbera pasado? Houbera desdito. Ourense foi por incompetencia tamén, ou solo Coruña e Ferrol? Non sei, é que eu non conozco os casos de Ourense, nin conozco... O sea, solo coñeces os de Coruña e Ferrol, o de Ourense non o coñeces. Eu non coñezo o caso de Ourense, nin coñezo o de Coruña, nin o Ferrol. Entón, por que dis que de incompetencia? O que vin na prensa. Incompetencia selectiva, sí. Veredes, se ocurrira que caíra o noso proxecto, sabedes que ibades decir? Sabedes que queres que vos diga o que penso? Pero se Dúas cousas. fixemos nós. Dúas cousas. O PP de Madrid sectario, que nos machaca, co cal, bueno, se non vos lo deran, o PP de Madrid sectario, e a empresa, e a empresa, e a empresa que se gastou 17.000 euros unha incompetencia. Pois mira, vamos para rematar este debate, vamos a decir que eu sí recoñecería que diría que o PP de Madrid tal, digo, eu, e punto segundo digo que se non se aproba que vos iba a ter que salir correndo hasta Benavente, tamén o creo, as dúas cousas. Ahora, eu creo, hai unha segunda ronda de Benavente, por decir algún sitio. Porque hai unha segunda ronda, sempre podes ir a unha represa. Sí. Eu o que quero dicir é, se aprobamos agora en pleno... Aquí de que se trata? Eso... É un trámite para aceptar o fondo. Pero terá que ter un informe ou algo. Ou facedes como o Enil, que nos traides aquí o Enil sin un puñetero informe de Secretaría de Intervención. A ver, estamos falando... Eu se é legal non hai problema. Estamos falando de aceptar os 5 millóns de euros, hombre, non é máis que eso. Que sí, que nós en eso estamos de acordo, faltaría máis, pero... A ver, o compromiso, perdón, o compromiso. Pero é que eu non sei que estamos aprobando, non sei, eu que quero saber é eso, na máis. O compromiso de que o Concello... Esa é a parte. Neso estamos de acordo. Claro. E hai un informe da interventora... Para o millón que temos que poñer nós, non? Non tens que informar nada. A ver, señora interventora, perdón. Que sí, que son varios anos. A ver, pídolle a todo o mundo... Perdón. Claro. Pídolle a todo o mundo, como son proxectos finalistas, de que se declare que hai solvencia no Concello para poder facer frente á parte que nos corresponde, entendo, non? Eso. Bueno, pero para eso hai que ter solvencia, claro, lóxicamente. Bueno, sí, as dúas cousas. Veña. Pero en varios anos, home, en 5 anos. Un máximo de 5, un máximo de 5. Pero non hai problema. Vale. Votos a favor, unanimidade. Moi ben. Queda rematado o pleno. Ausencia da proposta. Rematado o pleno, moitas gracias.